Ben, bos días a todas e a todos. Damos comenzo ca orden do día para a sesión ordinaria do Pleno do Concello do día 2 de setembro do ano 16 ás 9h30. En primeiro lugar, posta en coñecemento das resolucións ditadas dende a data de celebración do último pleno en especial dos seguintes decretos. O número 5.426 de 3 de 8 de 2016, o número 5.651 de 16 de 8 de 2016, o número 5.717 de 19 de 8 de 2016, o número 5.747 de 22 de 8 de 2016 e o número 5.778 de 23 de 8 de 2016. O seguinte punto da orden do día é posta en coñecemento do informe de Tesourería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de xullo, onde pasa do 34,67 no mes de xuño aos 42 días no mes de xullo. Pasamos ao punto 3, a parte resolutiva 3.1, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para a inclusión de cláusulas estratégicas nos plegos de contratación pública do Concello de Ourense. Vai a ter a palabra... Espera, un segundiño, perdón. A señora Piñeiro. Perfecto, ten vostede a palabra. Moitas gracias, alcalde. Moi bons días, compañeiras e compañeiros de corporación. Ben, esta moción vai na liña de outras presentadas por nós sobre contratación. É algo que xa tocamos en algún momento, que explicamos, que é a introducción de criterios estratégicos dentro das cláusulas de contratación. Para nós entendemos que a cooperación municipal con a empresa privada pasa porque estas asuman compromisos vencellados, as boas prácticas empresariais e a realización de accións que redunden no beneficio da comunidade. A contratación pública, ademais de asegurar un medio para a provisión de bens e servizos, debe constituir un instrumento de intervención e regulación das relacións económicas que permitan artellar as bases do modelo de sociedade e do modelo de mercado que queremos, coa manifesta finalidade de servir os intereses xerais da cidadanía en defensa dos intereses e necesidades dos colectivos máis desfavorecidos. Por todo o anterior, a finalidade da contratación pública non pode estar dirixida exclusivamente a conseguir a realización de obras, prestación de servicios ou a obtención dun suministro a prezo económico, senón que tamén a asegurar que esta se dirixe á consecución de políticas de igualdade de xénero, de inserción de colectivos obxeto de discriminación, condicións laborais axeitadas para os seus traballadores e outras cláusulas sociais e ambientais, tales como a compra pública responsable. A toda agora, só a ponderación económica tense en conta no momento de adxudicar contratos e, por tanto, unha vez se garante efectivamente a solvencia económica das empresas que se presentan, sae a adxudicación en favor da oferta máis ventaxosa. É fundamental conseguir que a prestación de servicios e compras públicas sexan de calidade, estratégicas, sustentables e socialmente responsables e que deixe de ter efecto de obrigatoriedade que o prezo máis baixo sexa o que determine a elección da empresa que prestará os servicios públicos. Deste xeito poderá evitarse que a contratación pública incida de forma negativa no ámbito laboral. Así é que naqueles contratos nos que o compoñente económico fundamental ven condicionado polo concepto prezo, entre os tidos en conta, a súa adxudicación pode incidir negativamente no mercado laboral e ser utilizado de forma impropia para xustificar numerosas actuacións que acaben destruindo o emprego ou empeorando as condicións laborais dos traballadores. E dicimos na moción que podería incidir, pero a realidade é que incide no empeoramento das condicións laborais de traballadores e traballadoras. Esa realidade existe ademais neste Concello, temos o exemplo das traballadoras de axuda no fogar e atención á dependencia, que advirten que a oferta económica no seu novo concurso é baixa e que non vai chegar para pagar salarios e que moi probablemente as protestas que estamos a ver todos estes días na porta do Concello as volveramos a ver o ano que ven se é certo que estas ofertas non chegan para pagar os salarios. Xustamente cando o criterio da adxudicación é económico é aí
onde está o xogo das empresas cunha oferta baixa que o que pon en perigo son os salarios das traballadoras cando consiguen a adxudicación. Ese perigo é unha ameaza constante para o Concello, pero fundamentalmente para as traballadoras que viven baixo a ameaza de non cobrar, non? Outras veces a experiencia mostra como directamente, cando as empresas teñen algún problema, quen o paga non é nin sequera o propio Concello, volven ser outra vez as traballadoras. E aquí temos, moi recente, o caso de Linorsa, onde traballadoras da limpeza dos colexios pasaron 5 meses sen cobrar, co que supuxo para as súas vidas e para as súas familias. Sen embargo, demostraron un sentido da responsabilidade digno de admirar porque continuaron no seu posto de traballo a pesar de estar durante 5 meses sen cobrar. Por eso, as consecuencias negativas non afectaron directamente o Concello porque as traballadoras salvaron coa súa responsabilidade, salvaron esa situación para o Concello, pero sufriron elas a consecuencia de estar 5 meses sen cobrar. Neste tema, ademais, atopámonos con situacións tremendas, non só de indefensión das traballadoras, senón tamén de coaccións e extorsión das empresas ao propio Concello. E, é sabido por todas nós que o día 20 de xuño, creo que foi ao redor do 20 de xuño, Seralia, que é a empresa que leva axuda no fogar, mandou unha carta ás traballadoras dicindo que o Concello lle debía unha serie de cuartos cercanos a 1 millón de euros e que, eso podería poñer en perigo o salario das traballadoras. Esta carta de coacción da que levamos tempo pendentes, a que fixemos preguntas á concelleira, que a concelleira efectivamente nos dixo que esos pagos estabanse por facer, pero que se iban a facer, que non se facían porque a empresa non estaba xustificando ben a súa labor. Pois no día de onte, aquí hai unha nova carta de coacción, outra vez ás traballadoras, pero lateralmente ao Concello, onde din outra vez que é moi probable que non cobren en agosto porque hai impagos do Concello. Entón, outra vez, nos somos testemunhas de como as empresas coaccionan, extorsionan a este Concello por medio dos impagos dos salarios ás traballadoras, que o Concello como institución é extorsionada, pero as traballadoras sufren na súa pele, nas súas carnes. E esta moción vai nese sentido, de que se valoren outras cuestións, aparte do prezo económico, que se poden valorar, e damos a clave ao final da moción, non de que maneira, e ademais hai unha serie de marcos xurídicos. Moitísimas grazas. Terá vostede tempo na segunda parte de seguir ca explicación, señora Lei. Perfecto. Señora Rodríguez Acosta, está vostede na súa. Gracias, bos días a todos e todas. Ben, o Grupo Municipal Socialista concorda ca filosofía desta moción sobre a inclusión de cláusulas estratégicas nos pregos de contratación pública. Concordamos ca filosofía porque esta licitación non só se trata dunha realización dunha obra ou servicio determinado, sino que debe ser asegurar unhas concesións con condicións laborais dignas para os traballadores, falando de salarios dignos, por suposto, e falando de estabilidade no emprego. Obviamente tamén políticas de igualdade de xénero e cláusulas sociais e ambientais. Certo é que a adxudicación á oferta económica máis agresiva casi sempre acaba redundando en perxuízo dos traballadores. Temos que buscar que se primen criterios de adxudicación á calidad na prestación dos servicios, puntuando, por exemplo, que os traballadores podan ter unha experiencia determinada, unha cualificación determinada, que favorezca a estabilidade no emprego e tamén a calidade no servicio que tamén, por suposto, importa a este Concello. Temos exemplo noutras comunidades, por exemplo, en Euskadi, que xa se introducen cláusulas sociais. Por exemplo, na lei de Euskadi dice que os pliegos de cláusulas administrativas podrán incluir requerimentos pormenorizados de carácter social sobre o modo de executar o contrato que sean adecuados ás súas características, como a obligación de dar traballo a persoas desempregadas de larga duración, organización a cargo do contratista de actividades de formación para persoas jóvenes e desempregadas, etc. Tamén o artigo 5 recolle cláusulas sociales referentes a condicións laborais mínimas das empresas contratistas, que non vou a ler,
en toda a súa extensión, porque é longo, e o artigo 6, cláusulas sociales referentes á subrogación, que tamén, como sabedes, en casos como limpiezas de edificios ou en axuda no fogar, acontece normalmente de subrogación de empresas. Entón, sería unha fórmula primando a calidad no servicio, non só o precio, como decía Ledicia, sería, lóxicamente, protexer o traballador, como aconteceu agora con Linorsa, que nos solidarizamos con esa situación, e como pode acontecer se seguimos traballando neste senso. Entonces, decir que onte finalizou, creo que finalizou o contrato con Linorsa, Belén, e creo que non hai feito hasta este momento nada para solucionar o problema desta concesión. Entón, non entendemos moi ben esta negligencia ou esta falta de previsión neste contrato que xa finalizou. Entón, por a nosa parte, nada máis que apoiar a moción por todo o exposto, evitar que siga acontecendo e introducir cláusulas sociales que en Galicia, na lei galega, sí que é certo que hai unha permisividade, pero non tanta como, por exemplo, comentaba na lei de Euskadi. Entón, sí que é certo que o marco legal, tanto en Galicia como en España, eu creo que temos que mudalo e que temos que transformalo para que se pode ampliar e que a contratación poda suxetarse ás bases que eu estou aquí indicando, tanto a calidad de servicio, que se pode facer agora, como outras cláusulas sociais que teñen que primar sobre tamén o precio. Moitas gracias. Moitísimas grazas por Democracia Ourensana, señor Pérez Jácome. Ten vostede a palabra. Hola. Bueno, desde aquí también mandar un saludo casi en despedida a la concejala que acaba de hablar, que es la concejala del PSOE, porque va de número 3 en la lista del PSOE y presumiblemente se va a marchar a Santiago, demostrando ahí una gran amor por Ourense, aunque eso también deberías decirlo en época electoral, ¿no? Es decir, me presento al Concello de Ourense, pero si no conseguimos la alcaldía, pues me piraré a otro sitio, me importa un bledo de Ourense. También hay que decirlo en época electoral. Por cierto, con el tema hablas mucho de cláusulas sociales, en las primarias del PSOE también podíais meter cláusulas sociales, porque no te eligieron los representantes y, sin embargo, por la fuerza del partido vas de número 3. O sea, que a ver si metéis también cláusulas sociales en las primarias del PSOE. Respecto antes, tengo que decir que pido disculpas porque no sabía que estaba con cierto impedimento para hablar el señor Doval y espero que le salga bien el tema bucal, que salga todo correcto, pero le pido disculpas, pero tenéis también que entender que hay precedentes. Es decir, oye, había sido elegido en Ourense en Común en las primarias un candidato y, como no era de el que os gustaba, lo echasteis. El Doval iba de número 1 y lo quitasteis de portavoz. Entonces tenéis que entender que, oye, ya sabéis el dicho aquel, cando ven o lobo, se está dando falsa alarma, cando ven o lobo, pois a xente non o cree. Entonces, un pouco por eso. Antes me hacía gracia porque despreciabas lo que es tener una idea y decías que un plan estratégico, eso sí tenía valor, el que había hecho el bloque, donde se indica cómo ver todo, por una idea que tuve yo. Deberías saber que los grandes negocios partieron de una idea, que surgieron en un segundo. O sea, todos los negocios del mundo empiezan, se conciben con una idea que surge, un momento ahí eureka, y tú diciendo, tuve una idea, y contra esa idea yo tengo aquí este plan que es no sé qué. Bueno, en fin. Esta moción de Ourense en Común es más de lo mismo, es un rollo. Me hace gracia porque es el mismo rollo de todo que traen, ahí en este caso le hace el juego el PSOE, viene del rollo podemita, de donde viene este partido, que ahora van a las elecciones autonómicas con Podemos, y básicamente es solo una sarta de mentiras, porque si bien es cierto que el precio no es lo único que debemos mirar cuando se compra un producto, de hecho ya la Administración dice que efectivamente hay ciertos temas técnicos, no solo se valora el tema del precio, ya lo dicen, pero en cualquier caso se podría ampliar esto. Es decir, todos nosotros cuando compramos un producto no se compra solamente por el precio. Ahora bien, lo que tú no puedes hacer es meterle, como que pretendía aquí la concejala de Ourense en Común, Podemos, es meterle sesgos ideológicos. No, mira, perdona, tendrán que ser algo que sea de interés de toda la ciudadanía, no de sesgos que tenéis ideológicos. Además de esto, demuestra no tener ni idea y hacerlo con malicia, es decir, vamos a quedar bien. Entonces hablan de que habría que incluir más cláusulas de inclusión social, pero lo que no dice es que la ley prohíbe de facto meter esas cláusulas. ¿Por qué? Porque si bien la ley lo permite
porque si bien la ley permite totalmente incluir cláusulas sociales, si bien es cierto que la ley lo permite, de facto lo impide. ¿Cómo? Que solamente se tendrán valor, solamente se podrán ponderar las cláusulas sociales si la cuantía económica coincide exactamente. Y como resulta al céntimo es prácticamente imposible, porque en todas las ofertas es casi imposible que coincidan las cuantías económicas, las ofertas al céntimo, entonces es una forma de la hipocresía de la administración que permite las cláusulas sociales, pero en el fondo no las permite. Con lo cual eso deberíais decirlo. Esto me recuerda, por ejemplo, a la cobardía de los gobiernos. No quieren que vote la gente del extranjero, porque creen que la gente está en el extranjero, sobre todo los que no han ni nacido aquí, que llevan allí toda la vida, en Argentina o donde sea, creen que no deberían votar. Pero como les da miedo, no sea que sea políticamente incorrecto, cambiaron la ley hace unos años y meten el voto rogado, con lo cual es muy difícil votar en el extranjero. Es decir, lo sigo permitiendo para que no se me echen tal, pero lo pongo muy difícil. Esto igual. Las cláusulas sociales, el gobierno las permite para que nadie se le eche encima, para que no tengan protestas, pero luego realmente las hago casi no funcionales porque tienen que ser una cuantía. Eso hay que decirlo. Nosotros creemos que efectivamente sí que se deben incluir más cláusulas de las estrictamente el precio, pero desde luego no las que dice aquí Ourense en Común, que dice que, por ejemplo, que hay que ponderar el comercio justo. ¿Ustedes saben lo que es el comercio justo? Es fascinante el comercio justo porque hubo una moción de esto el año pasado y fue fascinante. Y la trajo el PP, que van de liberales y no se enteraban ni lo que es el comercio justo. Se trata del comercio justo básicamente de... es parte de organizaciones no gubernamentales. Eso ya cuando es una ONG, a estos de izquierda ya le viene un orgasmo. En el momento que viene la palabra ONG ya se ponen locos. El comercio justo básicamente lo que es por un lado, darle una preponderancia, un trato de favor y un sesgo a productos normalmente de agricultura del tercer mundo, o sea, que vaya forma de luchar por el tema local. Vaya a tomar por el tema local. Y luego el comercio justo es que se trata de que las administraciones y que intenten comprar a aquellos que hacen un comercio justo, pero el que digan ellos. Por ejemplo, el que no tenga beneficios. Una empresa que no tenga muchos beneficios. Pero ¿desde cuándo una empresa que no tenga muchos beneficios es mejor que una tenga que muchos? Porque a lo mejor es porque es inoperante, o a lo mejor es porque los sueldos son enormes, entonces la empresa no tiene beneficios y dice, joder, qué riquiños estos tíos, qué poco le ganan a la mercancía. Claro, le ganan poco a la mercancía porque lo meten todo en sueldos, o porque son unos inútiles gestionando. Es más, a nosotros nos interesa que las empresas ganen beneficio para que paguen impuestos. Lo que tú, desde luego, tienes la potestad es de comprarlo o no comprarle. ¿Desde cuándo hay que comprar un tomate al agricultor que tenga menos beneficios? Habrá que ver por qué son menos beneficios. Lo que hay que hacer es comprar el tomate que mejor sea relación calidad-precio. ¿Qué es lo que haces tú cuando vas a comprar? No seas hipócrita. Tú cuando vas a un chino, si te interesa el precio de un chino de quien sea, lo compras. Relación calidad-precio, no andas con el rollo de donde hay comercio justo detrás. Entonces no quieras para los demás lo que no haces para ti. Moitísimas grazas. Ten a palabra agora a señora Moure. Ahí está, usted en a súa palabra. Gracias. La inclusión de cláusulas sociales en los pliegos administrativos no es un tema nuevo que se traiga a este pleno. Ya se desarrolló aquí en un pleno ordinario el 6 de marzo del 2015 esta misma materia a través de una moción que trajo este pleno el bloque nacionalista gallego. Decimos que no es algo nuevo, pero lo que sí es cierto es que la sentencia de noviembre del año 2015 ha traído una importante novedad a esta materia. Existe una importante experiencia, tanto en nuestra comunidad autónoma como en otras y en diversos concellos, respecto a la inclusión de esas cláusulas sociales en las contrataciones públicas. Nos estamos refiriendo, por ejemplo, a las obligaciones añadidas a los contratos administrativos, consistentes en dar trabajo a desempleados de larga duración, en favorecer el empleo de jóvenes sin formación, en mejorar la calidad en el empleo o en promover la igualdad entre hombres y mujeres a través de medidas de conciliación de la vida familiar y laboral o combatiendo el acoso sexual en el trabajo. Pero lo cierto es que, a pesar de que las instituciones europeas permitían de forma legal y a través de la legislación y de distintas directivas del año 98, del año 2004 y la última del año 2014, a pesar de que se permitían la incorporación de estas cláusulas sociales, lo cierto es que detrás de distintas resoluciones judiciales siempre había limitaciones restrictivas a esta
a esta inclusión de las cláusulas sociales. Como no puede ser de otro modo, nosotros también concordamos con el fondo de esta moción. Simplemente nos quisiéramos añadir que entendemos que no es un tema nuevo, es un tema muy debatido, ya ha sido debatido aquí y ya en muchos otros foros. Simplemente añadir que esta nueva interpretación que se hace de la directiva a través de esta última sentencia de noviembre del 2015 sí que permite un desarrollo legislativo de la última directiva del año 2014 y entendemos que debe llevarse a cabo una amplia regulación de esta inclusión de las condiciones sociales. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Ten novamente xa por un espazo de 3 minutos o tempo a señora Piñeiro. Señora Piñeiro, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, entendo que hai un consenso máis ou menos amplio nesta corporación, o cal agradezco. O único que, bueno, parece non entender a importancia e a trascendencia dunha moción como esta de introducir cláusulas sociais nos contratos parece ser Democracia Ourensana, porque para o señor Pérez Jácome é un rollo esta moción, porque para ti é un rollo que as traballadoras non cobren ou vivan coa ameaza de non cobrar. Está claro a túa posición neste sentido, porque ademais xa o deixaches ben claro, hai 2 plenos cando mostrabas a túa disconformidade porque traballadoras se manifestasen aí na porta do Concello mentres nos estábamos aquí dentro. Unha práctica de manifestación totalmente legal e na que están totalmente legitimadas, ademais cando hai unha situación de ameaza sobre os seus salarios. Pero como a ti che parece un rollo que a xente non cobre, dache totalmente igual, non? E para ti esta moción ten sesgos ideolóxicos cando estamos falando de que a xente está sen cobrar ou coa ameaza de non cobrar. Pero eso para ti é unha cuestión menor. A lei o proíbe? Non, a lei non o proíbe. E ademais teño aquí 3 resolucións do Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuales, onde varias empresas, entre elas, mira, Fomento, Construcciones y Contratas, Asociación Española de Empresas Parques y Jardines, poñen diferentes recursos a pregos administrativos do Concello de Xátiva, da Xunta de Galicia e do Concello de Nigrán, protestando polas cláusulas sociais e como son desestimados todos estes recursos. Non hai amparo legal, hai claro amparo legal, o Concello e a Corporación Municipal e o Goberno parece que ten a intención de leválo a cabo e eu congratúlome e supoño que as traballadoras que están nos servicios municipais tamén se congratulan porque hai diferentes formas e tú seguramente non lees a moción, antes lle decías a Ana Morenza que che pasara a folla porque a podías ler, pero está claro que esta moción non a liches, non? Ao final de todo se explica de que maneira se poden materializar estas cláusulas, ben como un requisito previo, como un elemento de puntuación ou como unha obriga inherente ao propio contrato. Hai diferentes formas, non? Xa nin que decir ten que para ti estaría ben que se engadiran certas cláusulas, pero non estas, non? Ben, pois, xa que non lees, efectivamente tampouco vas a escribir, non? Si te gustaría que foran outras cláusulas, ben podías ter enmendado a moción, pero eso non é o que che vai, o de escribir e aportar e sumar para construir, non, eres máis de destruir e de entorpecer, non? Ese é máis a liña de Democracia Ourensana. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra a señora Rodríguez Acosta. Gracias, alcalde, moi brevemente, porque xa foron expostas as liñas que defende o Grupo Municipal Socialista e que concordaba ca exposición da moción e a protección, sobre todo, dos traballadores e de las cláusulas sociais que protexan os salarios e estabilidade no emprego. Entón, tamén nos congratulamos de que o Partido Popular se decida a incluir estas directivas novas nos pliegos de contratación e así o pedimos para o caso de limpieza de edificios, Belén, para o caso Linorsa. En todo caso, Jácome, non te iba a contestar, pero unha cousa sí que che quero decir. Non esperaba menos de ti neste pleno, está claro, pero, bueno, non sou a única concelleira que vai nunhas listas ao Parlamento de Galicia. Tamén felicito a Laura Polero, vai nas listas, entón non sei por que a diferencia de criterios cando vai unha do PSOE e vai unha de Democracia Ourensana. En canto aos temas internos, desde logo, non os vou a compartir contigo, pero mira as actas da Asamblea da cidade de Ourense, nada máis. Moitas grazas, señora da Cuña. Ten agora a palabra, por espacio de 3 minutos, o señor Pérez Jácome.
Acuña, perdón. Da Costa. Lo siento. Señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Gracias. Carmen, hay una gran diferencia. Laura no ha renunciado a querer gobernar esta ciudad. Fue en unas listas para gobernar esta ciudad y cambiar las cosas. Tú renunciaste a gobernar para que no gobierne yo. Renunciaste a llevar a cabo tu plan electoral. Te importa un bledo los ciudadanos que te votaron. Renuncia. Con tal de que Democracia Sana no esté en la alcaldía, que gobierne antes el Partido Popular. Esa es la gran diferencia entre Laura y tú, que Laura sí quería gobernar esta ciudad, para eso se presentó. Punto número 2. Tú vas en puestos de salida. De número 3, amarrando. A quien dejáis en el riesgo es a la quinta, de 5 al 4. Pero tú vas en puestos de salida, de número 3. Laura no va en puestos de salida. Yo espero que se consigan 1, 2 o 3, pero es que a lo mejor no conseguimos ninguno, porque estadísticamente vosotros ya tenéis precedentes, nosotros todavía no, arriesgamos. Entonces, Laura no va en puestos de salida, no se sabe. Tú sí, tú ya amarraste ir en puestos de salida. Hay una gran diferencia, así que no me vengas con ese tema. Respecto a la señorita Piñeiro, nosotros no estamos en contra de que la gente obviamente reivindique su salario. Lo que estamos en contra es de que se lleve a cabo de una forma en la que se hace ruido y no se deja llevar a cabo el pleno, que no tiene nada que ver, y estamos en contra obviamente de que no se puede hacer eso. Si todo el mundo que tuviera un impago empezara a producir ruido y no dejara trabajar a los demás trabajadores de Ourense, eso no estaría bien. Pero en cualquier caso voy a decir una cosa clara. ¿No ves? Acabo de decir el ruido y mira, ahí que lo tenemos otra vez. Abstéñense, por favor. Acabo de decir el ruido y ahí lo tienen ustedes, ¿no? Pero bueno, por favor, señor Pérez Jácome, sígame vostede. Pero mira, en cualquier caso tiene razón. Mira, vamos a ver, los buenos de la película sois vosotros. Los demócratas sois vosotros. Los que realmente os leéis todas las mociones sois vosotros. Los que trabajáis en casa hasta altas horas de las madrugadas y no sois vagos sois vosotros. Los que realmente generáis empleo sois vosotros. Los que de hecho representáis al pueblo, realmente al pueblo, es Ourense en Común. ¿Qué haríamos sin ellos, por Dios? Yo quiero hoy preguntárselo a todo el mundo. ¿Qué haríamos sin esas 3 personas de ahí? Son realmente los buenos, los que dicen los que trabajamos y no, los que ponen las notas, los que generan empleo. Y los demás somos unos monstruos que lo único que queremos hacer es que los ricos sean cada vez más ricos y que los pobres se jodan. Eso es para Ourense en Común lo que somos los demás, que se jodan todos los pobres. Porque los únicos que luchan por la raza humana de verdad, los únicos que luchan es esa gentiña de ahí. Y si las cláusulas sociales dicen que solo son operativas cuando el importe es exactamente exacto, me da igual, voy a manipular y decir, hay que meter cláusulas sociales, aunque sabes que de facto no se puede. Porque solamente son operativas cuando el importe de la oferta es exactamente la misma, al céntimo. Y como eso nunca ocurre, mira, si nosotros realmente fuéramos tan malos con la clase trabajadora, como dices tú, para empezar, yo soy de la clase trabajadora más desfavorecida, que soy autónomo. Si fuéramos tan malos, todos los empleados que trabajaron en nuestras empresas, todos los empleados que trabajaron en nuestras empresas, no vendrían a hacer una visita una vez al mes por Holper. Todos los antiguos empleados. O sea que, tú imagínate lo malos que somos. Tú imagínate qué malos somos con los empleados cuando nos seguimos llevando de maravilla con todos y vienen todos de visita. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra para rematar este turno a señora Moure. Señora Moure, está no seu turno. Gracias, señor alcalde. Bueno, simplemente después de haber dejado clara nuestra opción y nuestra posición respecto a la moción que presenta Ourense en Común, comentarle al señor Jácome que, bueno, de una simple lectura y de una simple navegación por Internet pudiera encontrar que lo que hasta ahora eran unas interpretaciones restrictivas de aquellas cláusulas sociales que se podrían incluir en la contratación social. A partir de finales del año 2015, el Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Económica Europea amplía el campo de esa inclusión de condiciones sociales. Condiciones sociales relacionadas con la calidad del empleo desde muy diversas perspectivas, subrogación de plantillas, garantía de aplicación del convenio colectivo, criterios de estabilidad laboral, remuneraciones, etc. Entendemos que se ha abierto una importante puerta al mundo de la inclusión de esas cláusulas sociales. Entendemos que todos los concellos y todas las instituciones deben hacerse eco de esa nueva interpretación y nosotros también, en este caso, estamos de acuerdo con que se incluyan y se estudie la posibilidad de esa inclusión en nuestras contrataciones. Simplemente añadir por la manifestación que ha hecho doña Carmen da Costa, que respecto al procedimiento que ha mencionado anteriormente, comentarle que ya se ha iniciado un procedimiento negociado y, por lo tanto, no estamos hablando de ninguna improvisación. Muchísimas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos á votación. Non se presentou ningunha emenda, polo tanto, vótase tal cual foi plantexada polo Grupo Municipal de Ourense en Común. Votos a favor?
Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada por 18 votos a favor e 8 abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal PSG-PSOE para instar ao Goberno da Xunta de Galicia a ampliación dos servicios de atención primaria na cidade de Ourense coa construción de 2 novos centros de saúde nos barrios de 21 e Mariña Mansa. Ten a palabra a señora Rodríguez Acosta. Un segundiño. Ten a palabras. Gracias de novo. Como di a exposición de motivos da moción, o anterior Goberno municipal, dende o 2007 ao 2015, fixo como unha prioridade impulsar diante da Xunta de Galicia un plan xeral para reordenar, modernizar e mellorar a rede de centros de saúde de atención primaria de Ourense, a fin de que este servicio básico dependente da Administración Autonómica, repito, da Xunta de Galicia, fora o máis axeitado ás necesidades actuais, recollendo as demandas dos veciños desta cidade. A xestión urbanística dos socialistas no Concello de Ourense, con Aurea Soto ao fronte, e o traballo dos funcionarios desta casa para formalizar a cesión de 2 parcelas de titularidade pública municipal, nos barrios do Couto e do 21 para a construción de centros de saúde. Tamén, no ano 2010, se facilitou á Xunta de Galicia 6 posibles ubicacións para a construción dun novo centro de saúde no barrio de Mariña Mansa e o seu contorno. Demanda recollida por 18 asociacións veciñais nas que expoñían desta maneira: o edificio actual do Centro de Saúde de Mariña Mansa, co paso do tempo, quedou pequeno e non pode albergar novas infraestructuras para facer cirurxía menor, espazos para a educación maternal e de fomento do aleitamento natural, entre outras. Sabemos que a Constitución española, no seu artigo 43, recoñece o dereito á protección da saúde e encomenda aos poderes públicos a súa organización e tutela mediante as medidas preventivas e as prestacións de servicios necesarios. Así mesmo, a Lei Xeral de Sanidade dispón a participación das entidades locais na organización destes servicios. Sin embargo, a atención primaria en Ourense ven realizándose cunha distribución territorial discriminatoria nos barrios do Couto, do 21 e de Mariña Mansa respecto ao obrigado achegamento dos servicios de saúde aos veciños da zona. Son barrios con un crecemento que coñecemos moi importante en poboación e non está equiparado aos servicios asistenciais aos que teñen dereito. Se a situación sanitaria en Ourense, que xa debatimos neste pleno, unha moción presentada polo Partido Socialista, ten moitos déficits, alcalde, polas actuacións da Xunta de Galicia e polos recortes que emprega na sanidade pública, teñen a obriga, señores do Partido Popular, de acercar esta atención primaria aos cidadáns. Pasadas xa máis de 2 legislaturas dende o inicio dos trámites por parte do Concello, que realizou, como sinalei antes, un enorme esforzo económico e de xestión, que cedeu a Xunta as parcelas citadas no 21 e no Couto, esta última, no 21, cun esforzo adicional de explanación e urbanización para adaptala ás demandas que facía a propia Xunta de Galicia. Concretamente, cando chegou Aurea ao Concello, non estaban máis que 600 metros cedidos no 21 e, segundo as necesidades reais para acadar un centro de saúde, ampliouse a 1.300 metros cuadrados. Modificouse o plan xeral, efectuouse a ocupación directa dos terreos co proceso de notificacións, de redacción de documentos, firma de actas, ocupación, explanación de terreos, proceso de rexistro no rexistro da propiedade, etc. No Couto, plan especial, aprobación inicial, información pública, responder a alegacións, redacción de documento e aprobación definitiva. Fíxose un estudo de detalle, a segregación, modificación de plan xeral, etc. etc. Bueno, pois a día de hoxe, despois de todo este esforzo dos traballadores tamén, como decía antes, desta casa, só se acadou
só se acadou, señor alcalde, a construción do Centro de Saúde do Couto, pola que parece que agora están enfrentados a Xunta de Galicia e este Concello, porque o Concelleiro de Urbanismo e o señor alcalde non priorizaron os intereses dos cidadáns, porque non priorizaron a apertura do Centro de Saúde do Couto, porque xa quedaba, cando o Partido Socialista deixou de gobernar esta cidade, feito o proxecto de urbanización. En ano e medio non foron capaces de executalo. Entón, entendemos que a sanidade pública, como sempre defendimos no goberno e cando sempre defendimos agora na oposición, é unha prioridade, ou debe ser unha prioridade para os cidadáns de Ourense, para defender os cidadáns de Ourense. Pedimos o apoio a esta moción, instando a Xunta que se comprometa a fixar de inmediato un calendario para o inicio, execución e remate das obras dos centros de saúde do 21, alcalde de Mariña Mansa, así como asignar as partidas orzamentarias correspondientes para poder ser levadas a cabo durante a vindeira legislatura. Tamén instar ao Goberno municipal a que se comprometa a agilización e formalización de toda a tramitación urbanística precisa para a posta a disposición e cesión definitiva de terreos, xestión de licencias, modificacións precisas, etc., para acadar que os 2 novos centros de saúde de 21 e de Mariña Mansa estén rematados antes do ano 2020. Gracias. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Ten vostede a palabra. Grazas. Bueno, antes que nada, vamos a manifestar a nosa posición de voto a propósito da moción do Partido Socialista. Por suposto, votaremos a favor porque os acordos casan perfectamente coa filosofía e a proposta en materia de xestión do social e de saúde pública do Grupo Municipal Ourense en Común, pero queríamos centrar a reflexión desta moción un pouco no contexto electoral no que estamos. A orde do día do pleno de hoxe, a verdade é que desprende este clima preelectoral e eu creo que chega ao punto álxido coa moción de Democracia Ourensana para reprobar ao presidente da Xunta de Galicia, algo moi de interese municipal. Pero eu quero facer esta reflexión un pouco seguindo fío coa inicial, coa que fixen na anterior, e é que podemos instrumentalizar as institucións dende a oposición presentando mocións como esta de reprobar ao presidente da Xunta de Galicia, algo que ten un impacto gran relativo na veciñanza, ou podemos instrumentalizar as institucións dende o goberno, como fai o Partido Popular, que é algo que lle é moi propio. Dende a chegada do actual alcalde, o Concello vive unha actualidade frenética de sinatura de convenios, de reivindicacións históricas que agora son atendidas, de outras institucións que agora chegan a acordos co Concello de Ourense, como a Diputación, non? E claro, dis, bueno, en realidade que pasa? Que para que as cousas funcionen teñen que haber afinidade de cor política en diferentes institucións, non? Ou é que hai algo máis? E eu vou utilizar como paradigma desta exposición o Centro de Saúde do Couto. O Centro de Saúde do Couto que agora está confrontando ao equipo de goberno do Partido Popular no Concello de Ourense con, digamos, o Partido Popular a outra escala, non? Na acta da Xunta de Área de Urbanismo do 10 de maio de 2016, a expoñente do Partido Socialista, a señora Rodríguez da Costa, preguntaba pola previsión da apertura do Centro de Saúde do Couto. E o presidente, don Jesús Cudeiro, indicaba que a apertura necesita que a urbanización este rematada. Pero claro, a labor de oposición é seguir, non? Seguir aí. E o 24 de maio de 2016, neste caso o seu compañero de grupo, o señor Rei, pregunta de novo que cale a previsión, que cale o cronograma, e o señor presidente informa que o proxecto de urbanización xa está aprobado e pendente de dotalo de financiación. Polo tanto, que se aprobará unha modificación orzamentaria. E indica, lóxicamente, o centro non pode obter licencia de primeira ocupación ou uso ata que as obras de urbanización non estén recibidas polo Concello para evitar problemas. Son palabras literais do propio presidente desta Xunta de Área, do señor Cudeiro, para evitar problemas como os da residencia universitaria ou a Praza de Abastos da Ponte, polo que probablemente ata 2017 non entre en servizo.
pero continuamos, porque a labor da oposición hai que seguir aí, non? E o 7 de xuño de 2016, neste caso, o señor Pro Sobrado, un dos poucos concelleiros do Grupo de Democracia Orensana que teñen o meu respeto persoal, quere saber se a partida orzamentaria sobre o proxecto de urbanización do Centro de Saúde do Couto está no novo orzamento. E o señor presidente indica que, aínda que é un asunto doutra área, sí, vai haber unha modificación orzamentaria para esta urbanización. No pleno ordinario do 5 de agosto de 2016, a concelleira de Facenda do Partido Popular afirma que a urbanización do contorno do Centro de Saúde do Couto é imprescindible para poder abrir. Reitera, ata en 2 ocasións naquel pleno, que a licencia de apertura e ocupación dependen da urbanización. Todo depende desta corporación para aprobar un crédito extraordinario de 735.000 euros para poder abrir o Centro de Saúde do Couto. E o alcalde afirma: yo en la oposición votaría que sí. Ben, pero que acontece? Tachán, chegan as eleccións, non? E o Servas non ve motivo para esperar e quere abrir o Centro de Saúde do Couto este luns. E eu pregunto, porque eu non son moito de ideas, senón de preguntas. Eu pregunto, fíxose un análisis de riscos da contorna do acceso ao Centro de Saúde do Couto? Fíxose un análisis de accesibilidade? Unha persoa con mobilidade reducida poderá acceder a un centro de saúde? Non, porque non sei se viron como está a contorna. Hai prevención para usuarios e traballadores deste centro? Non, non o hai, porque non se está facendo como se ten que facer. O seu amigo, e o amigo dos narcotraficantes, o señor presidente da Xunta de Galicia, está facendo campaña... Señor Vázquez Mato, retire e espero que retire esas palabras, se non terá unha chamada a orde. Pois deme a chamada a orde, pero hai unha fotografía moi clara. Pois queda claro que ten unha chamada a orde, porque creo que é unha falta de respeto e que non se debe consentir a ningún grupo. Bueno, hai unha fotografía que queda bastante claro. Exactamente. Eu non o digo. Non sei que clase de relación ten o presidente da Xunta de Galicia co señor Marcial Delgado. Non o sei. Pero é evidente que hai unha fotografía na que ambos están nunha postura como moi amigable, ademais. Non o digo eu. Hai unha fotografía. Pero o señor presidente da Xunta de Galicia está facendo campaña co Centro de Saúde do Couto. Quere facer campaña co Centro de Saúde do Couto. Por que? Bueno, porque a mesma persoa, o responsable do austericidio que someteu os servicios públicos e sociais deste país, necesita algo ao que amarrarse. Por que? Pois por algo moi evidente, e é que sabe que o seu tempo en Montepío está a piques de rematar. Entón, o goberno municipal, o goberno do Partido Popular, cumpran o que levan dicíndonos a nós un ano, cumplan coa legalidade e defendan a sanidade pública como teñen que facelo, garantindo as condicións dignas do Centro de Saúde do Couto. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra... Perdón, o señor Ojea. Denlle voz ao señor Ojea Bouzo, ten vostede a palabra. Hola, bons días a todos. Vamos a votar a favor desta moción do PSOE. Está un pouco no espírito do noso partido que todo o que sexan inversións para Ourense da Xunta de Galicia en xeral son ben acollidas. Podemos agora detallar máis polo miúdo o asunto relacionado coa moción. Desde logo, hai que lle agradecer ao PSOE todo o traballo feito hasta toda agora que figura na moción, as trabas burocráticas que hubo no caso do solar do Couto, o traballo feito nos outros solares. Esperamos que futuras inversións podan facer unha realidade os centros que faltan de Mariña Mansa e do 21. No que ten que ver ca polémica da apertura do centro do Couto, coincido basicamente co que se leva dito, coincidimos co que se leva dito. Estaba claro desde o principio que era unha prioridade, estaba claro prácticamente desde o principio que o centro só se podería abrir caso de que estuvera urbanizado o entorno, así o di a lei, que esa é sencillamente a lei. Os agravios comparativos que puxo nas xuntas de área que lembrou o portavoz do Ourense en Común, os agravios comparativos que poderían ter lugar ca residencia universitaria con outros, non son máis que meros exemplos. Os agravios comparativos poderíanse multiplicar hasta o infinito, que dicir, mesmo incluso no caso das iniciativas privadas. O sea, se a lei pide que hai que urbanizar para abrir, para dar unha licencia de apertura dun establecimento, a lei está para cumprila, non?
O que non pode ser é que logo, por un motivo electoralista, claro, pois agora se este deprisa e correndo, saltándose a legalidade ou intentando saltar a legalidade por parte da Xunta, abrir un centro de saúde, mesmo levando profesionais de outros sitios, porque non se aportan novos postos de traballo ou novos profesionais, senón que se están, polo visto, levando de outros centros de saúde, limitando os servicios dos outros centros de saúde para abrilo con presa. Desde logo, se se abre, como decía o señor Martiño, quen é o responsable de se hai algún accidente, se alguén cae, se alguén se manca no entorno, pero ese é precisamente polo que a lei non permite abrir o centro de saúde hasta que non este urbanizado. Polo visto, o Concello teno claro, polo visto, é a Xunta de Galicia que ten presa por abrir agora ese centro de saúde e ademais somete ao resto dos partidos políticos a chantaxe emocional de decir que é unha necesidade. Claro que é unha necesidade. Na única ocasión que tuvemos os grupos de oposición que foi de decidir que foi na aprobación da modificación de crédito, nadie puxo problemas. O sea, absolutamente estuvemos todos de acordo en que esa partida de diñeiro había que liberala xa para urbanizar o entorno. Por que non a trouxeron antes? Porque se sabía que eso facía falta, eso sí que era unha prioridade. Pois agora, cumplan a lei e sinxelamente non queiran colgarse unha medalla. Sabemos que o centro de saúde é necesario, sabemos que está demandado polos veciños, eso é algo lóxico e de sentido común, pero teñen que cumplir a lei, porque os veciños non só reclaman o centro de saúde, tamén reclaman un entorno urbanizado, e tamén reclaman poder acceder a ese centro de saúde nas condicións dignas, que haxa aparcamentos, etc. Pero que é o que está pedindo a lei? Non sei por que se está poñendo en duda a lei. A lei di que hasta que non este urbanizado non se lle pode dar licencia de apertura. Pois xa está, pois iso é o que hai que facer. Que nos perxudica electoralmente, pois habrase que fastidiar. Moito me temo que o único que pretenden, esta é unha opinión persoal, non estou dicindo que sexa intención, pero o mellor o único que pretenden é facer unha foto de un día ou de dous para salir na foto e o terceiro día volvelo a cerrar, como ten que estar cerrado, claro, hasta que este urbanizado en torno. A ver se o único que pretenden é unha fotografía dun día. Entonces, bueno, esa é a nosa opinión sobre o asunto. No que respecta á moción, pois, como decía, votaremos a favor, porque nos parece totalmente necesario. Este caso do Centro de Saúde do Couto parecenos un exemplo da non necesariamente boa, porque non me gusta emplear termos negativos, da non boa xestión do Partido Popular neste mandato. O sea, como decíamos, ese centro de saúde sabíase que iba a estar a piques de funcionar canto antes, púdose haber asumido ese reto de urbanizar o entorno con moita maior premura. Os grupos da oposición non lle puxeron absolutamente, nese caso concreto, nunca ningún problema. Cando se levou a pleno a modificación de crédito aprobouse sin ningún problema. Entón, onde está a culpa de que eso este sin urbanizar? A única culpa é do grupo de goberno. Nada máis. Moitísimas gracias. Señor Cudeiro, un segundiño. Ten vostede a palabra para explicar. Muchas gracias, alcalde. Buenos días a todos y a todas. Estoy afónico. Yo, con independencia, señora da Costa, con independencia de las elecciones y de su resultado, yo le doy la enhorabuena para que usted vaya a la lista al Parlamento de Galicia. Yo pensé que iba a contestar a una moción concreta sobre instar a la Xunta de Galicia pues para que hubiese más centros de salud, como todos queremos en este ayuntamiento, que se abra el del Couto, que se inicie el del 21, el de Mariña Mansa, etc. Nosotros estamos totalmente de acuerdo en que esto sea así y por ese motivo ya adelanto que vamos a votar a favor de la moción de ustedes. Lo que sí no estoy de acuerdo, ni voy a manifestar y a votar a favor, ni por supuesto a alabar, es la gestión que ustedes han realizado durante este tiempo de estas dos cuestiones. Y se lo digo porque me voy a limitar, para no entrar en muchos pronunciamientos, porque luego quiero contestar a lo del Couto, que es
una moción distinta, porque realmente habría que presentar otra moción para hablar del tema del Couto, pero me voy a limitar a que la magnífica gestión que ustedes han hecho de estos terrenos no es tal. Y me voy a limitar a los hechos. Le voy a referenciar los hechos para que vean que todo esto deriva de una mala gestión del gobierno anterior y no se ha podido hacer en concreto el centro de salud del 21. Sí, se lo voy a leer. Yo además lo voy a leer para no equivocarme. Hecho primero, el Plan General del 2003, tan denotado por ustedes, preveía en el 21 dos áreas de reparto, la 6A y la 6B, donde se podría hacer un equipamiento público. Hecho segundo, el Sergas, en el año 2006, solicita al Ayuntamiento de Orense una parcela de 1.500 metros cuadrados para la construcción en el 21 de un centro de salud. Solicitud que, como luego no le llegaba la superficie, amplía y pide el doble. Siguiente hecho, el gobierno de ustedes, para ceder esa superficie al Sergas, decide realizar dos ocupaciones directas, sin hacer la correspondiente equidistribución de beneficios y cargas con los propietarios. Por lo tanto, se realizan esas dos ocupaciones directas en el año 2008. Siguiente hecho, con cargo al Plan E, se ejecutan unas obras de urbanización parciales, no de la totalidad del polígono, como exige la ley, sin el proyecto de urbanización correspondiente. Y, por lo tanto, se concede por la Junta de Gobierno de ustedes, el 2 de marzo del 2011, licencia para construir el centro de salud. Hecho siguiente, esta licencia, como es lógico, fue recurrida y fue definitivamente anulada por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia el 26 de febrero del 2013. Fíjese que ya estamos en el 2013. Posteriormente, la ordenación provisional, dado que el Plan General del 86 ya no habilitaba la posibilidad de realizar ese equipamiento, lógicamente, porque se cayó el plan del 2003, pero ustedes plantean una ordenación provisional que, hete aquí, tampoco se puede llevar adelante porque el Ministerio de Fomento plantea una ordenación de un túnel en esa zona que hay que variar la ordenación provisional. Por lo tanto, como ustedes se dan cuenta, en el Plan General que llevan adelante y aprueban inicialmente, plantean ustedes una nueva ordenación distinta de la ordenación provisional. Sí, el Plan General es de ustedes, no es mío. El Plan General es de ustedes. En el Plan General aprobado inicialmente por esta corporación se plantea una nueva ordenación corrigiendo ese ámbito porque habría que darle cobertura al túnel del Ministerio de Fomento. Por lo tanto, para impedir un nuevo proceso como el que ocurrió en la residencia universitaria por el cual está imputada la señora Aurea Soto y algún funcionario de este concello, no se puede llevar adelante la construcción del centro del 21. Y ello a pesar de que la Xunta de Galicia en varias veces, inclusive con nuestro gobierno, ha intentado que se pongan a disposición los terrenos para ejecutar ese centro de salud. Nos lo ha instado, tiene el dinero y nosotros nos vemos imposibilitados de poner ese terreno a disposición porque no está ni la urbanización hecha ni aprobado el proyecto de distribución, que les recuerdo es un ámbito de ejecución por compensación y los propietarios son los que tienen que aprobar el proyecto de compensación o cambiar el sistema de cooperación, que es lo que ahora va a hacer el Plan General nuevo. Pero mientras no se apruebe el Plan General nuevo, no tenemos posibilidad de poner esos terrenos a disposición de la Xunta de Galicia. Y como se me está acabando el tiempo, lo hablaré del Couto. Moitísimas grazas. Ten novamente a palabra por un espazo de 3 minutos agora, señora Rodríguez Acosta. Gracias, señor Cudeiro, por a súa felicitación, pero teño que decir que non estou de acordo en nada co que di. Eu creo que quere derivar a responsabilidade que ten deste ano e medio de goberno lendo un documento que eu quero explicar, porque non é nin parecido. Se desarrolla a ocupación e información pública, alegacións, falo do 21, aprobación definitiva, proxectos de urbanización, licitación, etc. E si, posteriormente, o PESOM do 2003 cae, pero cae porque hai 9 sentencias que dicen que
é nulo de pleno dereito e sabe vostede por qué. Ademais, vostede creo que era director xeral de urbanismo nese momento na Xunta de Galicia. Bueno, despois me dirá, entón, cando foi a súa responsabilidade. Eu creo que estaba nese momento ou tuvo responsabilidade nese. E cae o plan xeral. Cae o plan xeral. E dice unha palabra, dice, se recurrió como é lóxico. Non, como é lóxico foi, usted o sabe, o señor Feijóo e o señor Bautista recurren e porque cae o plan xeral. Porque cae o plan xeral é porque se anula a licencia, non por outra cousa. Esta xestión socialista, a xestión do Partido Popular foi esa anulación do PSOE. E despois hai unha ordenanza provisional aprobada pola Xunta de Galicia. Pero que é aprobada pola Xunta de Galicia, entón tamén ten responsabilidade. E esa ordenanza provisional permite a opción da construción. E volvo a decir, ano e medio, igual que decía no Couto, ano e medio que se podería haber contemplado esta opción, se quisera, señor Cudeiro, pero non se quiso, e tampouco se quiso no Couto. E non vou a reiterar as xuntas de área que xa leu o señor Martiño de Ourense en Común. Non vou a reiterar a explicación que nos daba, que había que cumplir unha serie de normativa legal e o que iban a facer. E agora, tamén despois de ano e medio sin facelo, porque unha execución dun proxecto que xa deixamos os socialistas feitos con Aurea Soto, xa deixou feito, podía durar 3 meses máis ou menos, leva ano e medio. E esa é a realidade. Encontrase nesta situación no Couto, no Centro de Saúde no Couto, por non haber previsto esta situación, por non prevela. E a oposición ten que vir a unha modificación de crédito e aprobala fai uns días, como quen di. Fai uns días, como quen di. Entón, dende logo, defendo totalmente a xestión urbanística do Partido Socialista, totalmente, está nos papeles, está todo as trancas que tuvo que acontecer e todo o que tuveron que facer, e usted además o sabe perfectamente porque tuvo responsabilidades na Xunta de Galicia, reitero, e agora neste Concello. Entón, ten que quedar medianamente claro... Moitísimas grazas, señora Rodríguez Acosta. Solo unha matización, 1 ano, 2 meses e 17 días. Estamos máis preto do aniño todavía que do ano e medio, non? Máis que nada por non poñer de mal humor o mellor a parte que ten enfrente, non? Pero 1 ano, 2 meses e 17 días. Ten agora a palabra o señor Vázquez Mato. 1 ano e 2 meses nos que se podería haber traído unha modificación de crédito exclusiva para a organización do Centro de Saúde do Couto, como ben apuntou o concelleiro do Grupo de Democracia Ourensana, porque era posible e porque existe un acordo plenario. Entón, non habería esta necesidade, non habería estes problemas, eu non teria unha chamada a orde, que creo que é a primeira, e non me gusta, porque non me gusta esa forma, pero sería posible de haber desbloqueado esta situación antes e non habería este xogo ahora en campaña electoral. Eu, apuntando o que comentaba Armando, que buscaban esa foto, pero creo que a foto xa tiñan, porque a foto xa foi, é dicir, a posibilidade xa tiñan, isto é un paso máis, é dicir, o tanto foi anotado a escala local, o que pasa que agora quérese outra escala que a que interesa. E eu acabo de quedar abrallado, pero abrallado, estábamos comentando aquí, as leccións de urbanismo que se acaban de dar ao Partido Socialista, dos responsables do tumbado pola xustiza do Plan Xeral de Ordenación Municipal do ano 2003. E teño aquí, ademais, eu son moito desto, de ter anotado todo, na Xunta de Área de Urbanismo do 26 de agosto de 2016, onde se lle pregunta polo Centro de Saúde do 21, e o propio señor Cudeiro responde que, debido á anulación xudicial, debido á anulación xudicial, só existen as seguintes opcións. E son as que acaba de comentar, claro. Pero, claro, a responsabilidade traspasarlla a eles, cando eu non estaba no 2003 aquí, e non estiven a posteriori, pero é evidente que eu non creo que Carmen teña responsabilidade de tombado do Plan Xeral de Ordenación Municipal, e que este detrás do freno do Centro de Saúde do 21. Eu simplemente deixo esta reflexión, deixen a campaña electoral, a campaña faise noutros ámbitos, adíquense a xestionar a realidade local, defendan a sanidade pública, cumpran o que se solicita na moción, alégrame que así o acorden, e traballen por unha rede de centros públicos
dignos para Ourense. O propio concelleiro do Partido Popular afirma que existen esas dúas opcións, decántense por unha e forcen ou ben a Xunta de Galicia para que se faga ca titularidade deses terreos ou avancen na aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal e que, por favor, non se envolva a tumbar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vázquez Mato. Ten agora a palabra o señor Ojea. Señor Ojea Bouzón, ten a palabra. Sí, gracias de novo. Bueno, solamente para ir rematando, lembrar o que di a moción na parte dos acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia que se comprometa a fixar de inmediato un calendario para o inicio, a execución e remate das obras do novo Centro de Saúde do 21 e de Mariña Mansa, así como asignar as partidas orzamentarias correspondentes para poder ser levados a cabo durante a vindeira legislatura 2016-2020. Nós, dentro do escepticismo que solemos ter hacia todo isto que é instar, comparámoslo moitas veces con rogativas ao santo patrón, non? Pero, bueno, dentro dese escepticismo, pois, se é todo o que se pode facer, pois todo o que podía vir para aquí, xa saben que estimamos que hai unha deuda histórica por parte dos sucesivos gobernos da autonomía cara á provincia de Ourense. Esas partidas orzamentarias son necesarias. O traballo feito hasta agora, pois na adquisición deses terreos e en todo o que xa se falou, pois necesita canto antes dun remate para que os ciudadanos teñan ese servicio. Non podemos estar máis de acordo pois, en que, xa que non podemos facer máis que instar, de momento, a ver se nestas inmediatas eleccións autonómicas podemos facer ali algo máis que instar, non? Para poder levar a cabo isto. Despois, no punto 2, dice, instar ao Goberno Municipal a que se comprometa a axilización e a formalización de toda a tramitación urbanística precisa para a posta a disposición, etc., pois tamén non podemos estar máis de acordo. É normal que lle podamos pedir ao Goberno Municipal dilixencia para que non pase o que está pasando, para que non nos pille o toro, como está pasando, que estamos pillando o toro no tema do centro do Couto. Entón, bueno, que fagan o que teñan que facer, pero no ano 2020 isto debería estar rematado. Isto é o que os matemáticos chaman unha condición de frontera ou condición de contorno. No ano 2020 isto ten que estar. Ahora, polo medio, resolvan a ecuación como podían, pero para que se cumpla esta condición de contorno. Antes do 2020 ten que estar eses dous centros de saúde do 21 e de Mariña Mansa funcionando. Gracias. Moitas grazas. Ten a último turno de palabra o señor Cudeiro Mazaira. Gracias, alcalde. Voy a ver si soy breve. O pretendo. Vamos a ver. Efectivamente, la señora da Costa no estaba cuando se aprobó el plan del 2003. Yo tampoco. Yo no era director general cuando se aprobó. Yo no, perdone. Pero el plan del 2003 era un buen plan. Si la señora Aurea Soto hubiera hecho lo que se le recomendó, inclusive por el director general de urbanismo en aquel entonces del PSOE, probablemente tendríamos plan. ¿Qué es lo mismo que quiere hacer el señor alcalde de Vigo ahora? El mismo plan, retomarlo y corregirlo. Pero ella optó por la ordenación provisional, porque la ordenación provisional, la presentó el ayuntamiento. Cierto que la aprobó la Xunta de Galicia con otras correcciones, pero usted sí estaba para gestionar la ordenación provisional. Y durante el tiempo que está vigente la ordenación provisional, ustedes no han hecho nada. Efectivamente, señor Martiño, las soluciones son las que yo he planteado varias veces, las mantengo y hay que hacerlas, pero la Junta de Compensación es privada y no se aprueba, y si los propietarios no se ponen de acuerdo, tenemos que ir a la solución que plantea el plan general nuevo, y para eso tenemos que aprobarlo. Y termino. Año 2007, conselleira María José Rubio promete que en el año 2008 estará el centro del 21 en funcionamiento. Conselleira de ustedes, 2007-2008. Con esto concluyo la buena gestión del PSOE. En cuanto al tema del Couto, yo mantengo lo que he dicho en las juntas de área. No, mantengo, por supuesto. ¿Qué va a hacer la Xunta? Yo no lo sé lo que va a hacer la Xunta. La Xunta sí ha presentado una petición de licencia de ocupación. Lo están analizando los técnicos. Los criterios de los técnicos de la Xunta son discrepantes de los que tiene el Concello. Bueno, ya resolverán los técnicos y ya se decidirá desde el punto del Ayuntamiento lo que legalmente proceda. Pero no me digan a ustedes que esto es una mala gestión del Ayuntamiento, de este Gobierno, que llevamos un año y pico. El proyecto de urbanización quedó hecho,
pero no quedó informado por los organismos sectoriales. El informe de la Confederación Hidrográfica en principio era negativo, porque era zona inundable. Mire usted por dónde. Resulta que hubo que estar negociando con la Confederación Hidrográfica para resolver el problema. Cuando se resuelve el problema, automáticamente este gobierno aprueba el proyecto de urbanización. ¿Y qué pasa? Que en ese momento no había partida presupuestaria. Tratamos por todos los medios, una vez que conseguimos los informes sectoriales favorables, de llevar a cabo el tema de la modificación presupuestaria, que fue eso lo que se hizo, y ahora está en fase de contratación. Pero la gestión del proyecto de urbanización fue nefasta, porque estuvo ahí paralizado en la Confederación y otros organismos sectoriales sin los informes favorables. Nada más. Moitísimas grazas. Pasamos a votación. Nos termos que se plantexou, por favor, non hai ningunha emenda, polo tanto, moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para instar ao Goberno da Xunta de Galicia a ampliación dos servizos de atención primaria na cidade de Ourense coa construción de 2 novos centros de saúde nos barrios do 21 e Mariña Mansa. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda aprobada con 26 votos a favor. Pasamos ao punto 3, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á reducción do imposto de circulación do Concello de Ourense. Moción a que se presentou unha emenda do Partido Socialista. Denlle voz, que vai a ser o señor Vázquez Mato quen a defenda. Non, perdón. Democracia Ourensana, perdón. Señor Ojea. Denlle voz ao señor Ojea Bouzo, por favor. Agora sí tens a palabra. Bueno, nesta moción plantexamos unha reducción do imposto dos vehículos de tracción mecánica. Iba xa no noso programa electoral. Estimamos, por un lado, tal como figura na moción que teñen todos vostedes, por un lado, saben que estamos en contra do que estimamos moitas veces como despilfarro do diñeiro público. Hai diferentes cuestións suficientemente coñecidas nas que pensamos que non deberían gastarse os cartos públicos ou polo menos non tantos cartos públicos. Esa é unha faciana da moeda, non? E por outro lado, pensamos que hai algúns impostos, algunha carga fiscal que se podería baixar, que se podería aliviar o contribuinte. Este é un deles, o dos impostos de circulación de vehículos. Por que razón? Pois, primeiro, porque é un imposto que tal como figura na moción, nos termos en que está funcionando hoxe en día, perxudica a clase media ou a clase baixa, non tanto os propietarios de automóviles de luxo ou de alto caballaje, en que é unha cuestión menor. A cuestión fundamental é que moitísima xente que vive na cidade, moitísima xente que vive na nosa cidade, cénsase en concellos limítrofes ou en concellos do resto da provincia coa única finalidade de evitar o pago desta taxa de vehículos ao Concello de Ourense, porque estima que é demasiado caro e noutros concellos poden pagar este imposto máis barato. Iso ten unha serie de problemas. Por un lado, hai uns cartos que deixan de ingresarse, iso xa por un lado. Pero por outro lado, moi importante, é que baixa o censo registrado da poboación da cidade, e iso ten varias consecuencias. A primeira consecuencia é que o Estado non libera os cartos que se liberan desde os presupuestos xerais con arreglo á poboación real da cidade. E, por outro lado, porque temos unha imaxe distorsionada da poboación real da cidade. O sea, cando diseñamos os servicios, cando diseñamos as infraestructuras, por exemplo, os centros de saúde dos que acabamos de falar, ou outros calquera, partimos dunha imaxe da cidade na que contamos cunha cantidade de xente que é a que figura no censo. Pero, claro, esos datos
Si non son reais, o sea, si na cidade, na área metropolitana, vive moita máis xente da que figura nos papéis, estamos tendo unha imaxe falsa da poboación, dos seus segmentos sociolóxicos, etc. Entonces non podemos diseñar os servicios de xeito axeitado. Entonces, esa falsa información acerca de cual é o verdadeiro censo da cidade e cal é a verdadeira distribución dos seus estratos sociais, de cual é a verdadeira pirámide de poboación, etc., ten un coste. Ten un coste que podía incluso valorarse en termos económicos, pero ten un coste porque todo o que sea que falte información ten un coste. Non poden diseñarse os servicios de xeito axeitado, non se pode facer programación de xeito axeitado se non sabemos a xente que temos e que tipo de xente temos. Entonces, esa información deixámola de ter polo feito tan sencillo de que estamos perdendo de que xente se cense en Ourense por pagar o imposto do vehículo noutro concello. Entonces, nós estimamos que baixando este impuesto de tracción mecánica aos cidadáns de Ourense, por un lado, recuperaremos unha cantidad de cartos que se están indo a outros concellos, por outro lado, recuperaremos cartos do Estado que están deixando de vir porque o Estado envía uns cartos en función dunha poboación menor da que realmente temos, e, por outro lado, importantísimo, estaríamos tendo a información real da poboación real da cidade, porque o censo sería real e non virtual como é agora, o cual permitiría diseñar os servicios públicos de unha maneira moito máis eficaz e moito máis real. Temos os números do que se recauda, teños por aí, pois, bueno, xa sabemos, temos aquí importe total do padrón 5.246.432,75 euros, cobrado en período voluntario 4.150.000, etc., cobrado en período ejecutivo 497.147, etc. Pero, bueno, dentro, unha vez que temos os datos, o que estimamos máis importante é a valoración cualitativa que fixen antes, non? Non nos importa tanto os números, o aspecto cuantitativo do asunto, aínda que estamos seguros de que saldríamos ganando, mesmo no aspecto cuantitativo do asunto, estamos seguros de que a cidade ganaría cartos, primeiro pola recuperación, como decía, deses contribuintes que están pagando noutros concellos, e segundo, polos cartos que verían do Estado para a cidade, por ter un censo máis elevado, e terceiro, polo que decía, polos cartos que de alguma maneira se están perdendo pola mala xestión, consecuencia de non ter unha imaxe real da poboación da cidade. Moitísimas grazas. Terá vostede un segundo turno. Agora, señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Sí, agora sí, grazas. Eu vou a citar un parágrafo da moción de Democracia Ourensana que cita: en nuestro programa electoral, llámenle manía, tenemos por costumbre luchar por aquello que prometemos en campaña. Ofrecimos, entre otras medidas, una rebaja del 20% del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica. Ben, pois nós, dende Ourense en Común, faremos o mesmo. É un pouco máis complicado porque nós presentamos 300 iniciativas, vos presentastes só 25, pero as encontramos. Nós decíamos, o debate do financiamento municipal nunca deixa de ser protagonista. Só acadando a suficiencia e a estabilidade financeiras pode un concello actuar como servizo público, asegurando de forma rápida e directa a vida digna das persoas que nel residen. En Ourense en Común rebelámonos contra o sometemento da facenda local ao negocio bancario. Un concello debe atender a cidadanía, non financiar débedas alleas. Faise necesario, xa que logo, unha reforma estructural que garanta a autonomía económica e camiñe cara a un financiamento máis ético e sustentable, reclamando mecanismos de crédito xustos e desenvolvendo unha política fiscal progresiva e equitativa que acheguen máis os que máis teñen, que se prime o social fronte ao suntuario. A redistribución efectiva da riqueza é o primeiro chanzo para o cambio dun modelo cara a un modelo económico máis xusto e solidario. E a propósito do imposto que se comenta aquí, falábamos de que nos propuñamos na nosa medida 21 neste apartado reforma da fiscalidade municipal, adecuación dos impostos, tasas e prezos municipais aos principios de universalidade, xustiza, igualdade, progresividade e suficiencia, operando baixo o principio de que
achegue máis que máis ten, implementando excepcións, minoracións ou bonificacións no pago de impostos, taxas e prezos públicos a aquelas persoas e familias en situacións críticas, e entendendo que o sistema tributario debe xestionar uns ingresos suficientes para garantir o cumprimento dos dereitos cidadáns e a cobertura das súas necesidades. Ben, pois como comprenderán, a pregunta que lle facemos dende Ourense en Común para apoiar ou non esta moción é sinxela. É a vosa proposta de rebaixa dun 20% no imposto lineal. Propoñedes rebaixarlle na vosa moción por igual a porcentaxe de vehículos a vehículos de alta gama que aos vehículos máis modestos. E, de feito, entrades nunha contradición interna dentro da propia moción, porque comentades: na vosa moción citades, cabe destacar que el tramo que se escapa a esta norma es el de los turismos de alta gama, con más de 20 caballos fiscales, lo que hace más injusto socialmente el actual impuesto, pues grava más a las clases medias y populares, cuyos vehículos más modestos tienen menor caballaje. Pero, pola contra, no argumento final, na proposta, solicitades que se proceda a la rebaja del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica y se equipare al mínimo establecido en la Ley Reguladora de Haciendas Locales. A todos por igual. A todos por igual. Unha rebaixa xeralizada dende o vehículo de máis cabalos, máis contaminante, ao 95% que son os vehículos das veciñas e os veciños de Ourense. Polo tanto, obviamente non concordamos. Nós témolo claro, nós presentamos unha moción aquí, presentou unha Miguel, que hoxe non está falando, pero que aquel día falou, e falou moi ben, de cal era a nosa proposta de progresividade fiscal en materia do IBI? Porque vos propoñeades un 20%, pero por qué? Por que non un 19, un 18, un 21, para todos igual? Gonzalo, que estás agora falando, concordarás en que non será o mesmo que te apliquen a ti, tú terás un poder adquisitivo, como demostra o feito de que agoches o teu patrimonio incumplindo a lei de transparencia e que ese non aparece recollido na web municipal, que te apliquen a ti o mesmo imposto que lle apliquen a unha persoa que este en desemprego ou que teña problema para chegar a fin de mes, pois non é o mesmo. Entón, é abusivo o imposto sobre vehículos de tracción mecánica do Concello de Ourense? Pois probablemente sí, para a maioría dos veciños e das veciñas de Ourense sí. É a solución a que propoñedes vos? Non, porque equipara ao vehículo máis modesto, a persoa con menor poder adquisitivo, co vehículo de alta gama máis contaminante, con maior poder adquisitivo. Queren analizar unha proposta seria de reforma fiscal que defenda os intereses da maioría? Ben, pois non está moi lonxe. O Concello da Coruña, o Partido Socialista e a Marea Atlántica fixeron unha reforma fiscal, en concreto con este imposto, que diminuía o imposto de vehículo de tracciones mecánicas para coches de gama baixa, é dicir, para a maioría das veciñas. E mantiña, e en certos puntos incluso os aumentaba, aquelas persoas que poden pagar ou porque están contaminando, porque eses coches están contaminando. Polo tanto, e remato, compartimos a diagnose. É probable que este imposto sexa abusivo, probablemente sexa abusivo para a maioría ou para a maior parte dos veciños e veciñas de Ourense, pero non compartimos a solución, porque na vosa solución non aparece o concepto de equitativo, non? E, polo tanto, parecenos moi coherente e moi lóxico a proposta de emenda que presenta o Partido Socialista, que é a de, bueno, non vamos a afrontar as cousas así, estas boutades que tes, Gonzalo, chegar aquí e lanzar así unha proposta, senón, bueno, que haya un informe, que os técnicos se pronuncien, que debatamos, que fagamos o traballo que temos que facer fora daqui, porque, insisto, a imaxe que se transmite fora é que isto é o que estamos facendo, e isto non é o que traballamos, isto non é nin unha cuarta parte do que debería ser, e despois, bueno, pois veñamos aquí e o aprobemos, pero o procedimento lóxico é o que se presenta na emenda e non o que se presenta na moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra agora o señor Vázquez Barquero. Temos a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. Moitas gracias, señor alcalde. Eu pretendo ser moi breve, pero gustaríame iniciar a miña intervención facendo dúas referencias. A primeira, señor alcalde, amosar a miña solidaridade con dona Isabel Castelo. E digo isto polo que está a acontecer neste salón de plenos. Algo moi estrano. Porque é moi estrano que un membro do goberno dimita como concelleiro sin ser sustituído por ninguén. Sin ser sustituído por ninguén. Eu xa sei que vostede aludiu a motivos persoais,
pero eu vexo moi tranquilamente, moi relaxadamente pasear a dona Isabel por Ourense e a sensación que teño é que hai moito máis que motivos persoais. Isto por unha banda. Por outra banda, bueno, pois antes falamos de moitas cousas, o señor Cudeiro lle respostarei noutro punto que vai ser bastante máis candente que este. Pero mire, señor alcalde, estamos a vivir unha situación tamén moi estrana no caso da apertura do Centro de Saúde do Couto. E a min e a toda a cidade gustaríanos saber se vostede vai a conceder a licencia de ocupación antes do luns. Pode respostar cando queira. Ben, cinguíndome xa o que a moción e a nosa emenda, como xa dixemos en anteriores plenos, e penso que sin ir máis lonxe no derradeiro pleno, e tendo en conta a evolución da débeda financeira, do endebedamento financeiro do Concello, e concretamente dunha rebaixa no mesmo que debe xa rondar, deixar a débeda, supoño que sobre 20 millóns de euros aproximadamente, nos entendemos que a día de hoxe o que procede é un cambio de orientación significativo na política fiscal desta institución, pero en termos globais. Nos últimos anos xa se produxo unha congelación de precios e taxas municipais e agora o que procede, entendemos nós, é unha rebaixa. Pero claro, non pode ser unha rebaixa parcial, terá que ser unha rebaixa global. Nos entendemos que hai que analizar globalmente esta política fiscal que se leva desenvolvendo tempo. Por lo tanto, para poder afrontar esa nova política fiscal e aprobala, evidentemente, hai que dar unha serie de pasos. E o primeiro paso é que, por suposto, os técnicos municipais informen das posibilidades reais de abordar esa nova política, de abordar unha rebaixa global nos prezos e nas taxas públicas. E que informen urxentemente, non como outras veces que nesta casa que se plantexan cuestións e deixanse ir e non acontecen nunca. En segundo lugar, unha vez que teñamos esa información dos técnicos municipais, pois evidentemente achegarnos os grupos, analizar o informe pertinente e negociar ou acadar un acordo. Non necesariamente ten por que ser unha negociación, pero sí, polo menos, saber que é o que estamos dispostos a apoiar cada un de nós. E o terceiro paso, o paso tamén cabal, que traer aquí unha proposta de nova política fiscal nunha data. A data é orientativa, o 15 de outubro, pero non é unha data posta aí porque onte, o día que fose, eu me levantei e dixe o 15 de outubro, non. Nós sabemos que isto hai que aprobalo e ten que entrar ou estar en disposición de entrar en vigor o 1 de xaneiro, porque hai impostos, hai tasas que son de devengo anual, polo tanto, antes de esa data ten que estar aprobado, ten que estar en disponibilidade de ser levado adiante. Entón, nos entendemos que a data orientativa é o 15 de outubro, pero danos igual se o 16, se o 17, sempre e cando esta nova política fiscal poda estar operativa o 1 de xaneiro. E polo que din os técnicos municipais, compre o tempo. Polo tanto, non se trata, don Gonzalo, de botar abaixo, o señor Ojea, de botar abaixo a súa política, a súa proposta, senón de ampliala, mellorala, e, por suposto, que o que se faga xa. Moitas gracias pola súa atención e esperamos os ourensáns que, antes de rematado este pleno, o alcalde dé resposta á pregunta que lle plantexei. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Dúas cuestións. É lógico que vostedes vexan fantasmas na súa casa porque os teñen grandes. Non busquen a nosa casa, evidentemente, problemas. Non lle vou enseñar precisamente os comentarios neste momento. Estaba mantendo conversacións ca exconcelleira Isabel, ca que temos evidentemente unha boa relación, e está aquí evidentemente susto. Fai 5, 6, 7 minutos estábamos mandando uns WhatsApp
por outras cuestións de índole privado. É normal, onte ainda estivo aquí con todos nós, e onte ainda estivo aquí con todos nós, polo tanto é normal que vostede a vexa na rúa. A cuestión de índole persoal non quere decir que vostede non ande pola rúa, polo tanto non traslade os fantasmas que se poidan dar no voso partido a outros partidos, porque lle aseguro que non vai por aí a cuestión. Non vai por aí a cuestión. Pola outra parte, como ben vostede sabe que persona adopta na materia, sabe que é a Xunta Electoral Central que ten que agora designar o novo concelleiro e, por tanto, hasta ese momento non se pode asignar. Polo tanto, non é unha decisión de dedo de decir esta persoa marcha, esta persoa xa entra. Agora, eso se lle mandou a documentación no día de onte a Xunta Electoral Central e a Xunta Electoral Central quen vai a proclamar o novo concelleiro, que é Carlos Campos, e no día de onte xa expliquei o que era a nova reestruturación con funcións, como sucedeu cando outra persoa se marchou de outro grupo e entrou a seguinte concelleira, non foi no mesmo día, hubo que esperar. Por lo tanto, a veces confundir a sociedade mala. Con respecto á licencia de ocupación, a licencia vostede sabe que quen determina e quen dictamina son os técnicos, e debería de sabelo, a non ser que queira incurrir en problemas como incurriu algunha das súas compañeiras, non? E, por tanto, hai que seguir a legalidade, vale? E a legalidade se cumplirá neste Concello, a estricta legalidade. Se emitirán os informes correspondentes e esos informes correspondentes de asesoría, etcétera, etcétera, son os que darán o visto bo ou non a o que é esa licencia de ocupación que solicitou en este caso. Antes do luns. Quero dicir, antes do luns, evidentemente, estou no pleno, polo tanto, non podo dar licencia antes do luns. Quero dicir, nin hai xunta de goberno convocada para hoxe para dar unha licencia. O luns non hai licencia de ocupación. Eu non teño, evidentemente, claro, non teño, eso xa yo podo afirmar. Os xornais poden recoller que o luns o Sergas non terá licencia de ocupación do Centro de Saúde do Couto. Pero, señor Vázquez Barquero, se vostede quere decir claramente que non quere que se abra o Centro de Saúde do Couto, que é o que está intentando decir, enfrentando a dúas administracións, o pode decir claramente. O señor do Partido Socialista non quere que se abra o Centro de Saúde do Couto, que é o que está nesta cuestión. Vostedes abriron centros sin licencia previa de ocupación. É curioso que vostede mesmo diga agora estas cuestións, cando probablemente nos centros que vostedes abriron podríamos facer, e probablemente se deba de facer, toda unha cuestión, vale, para analizar esa situación. Xa lle manifesto que non hai convocada xunta de goberno para levar ese expediente, polo tanto, e máis, eu o luns pola mañán teño a presidencia dunha das comisións da FEN e estarei en Madrid o luns pola mañán, o aclaro, porque teño a presidencia dunha das comisións da FEM que está programada desde fai 6 meses, porque se preprograman todas esas cuestións. E aí a cuestión, non hai outra cousa. Creo que respondín esa situación, non? Unha vez dito isto, creo que agora lle tocaba, si, a voz, perdón, a Fernández Morenza, un segundiño. Ana, por favor. Buenos días de nuevo. Voy a volver a intentar centrar un poco el tema. Para empezar, vamos a decir directamente que se acepta en su integridad la enmienda de sustitución presentada por el Partido Socialista y voy a hacer un breve resumen de por qué. En primer lugar, el Estado establece una serie de tarifas para aplicar al impuesto de vehículos a tracción mecánica. A esas tarifas, el Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales, permite a los ayuntamientos incrementar esas cuotas fijadas mediante la aplicación sobre ellas de un coeficiente, que no podrá nunca ser superior a los 2 puntos. En el Concello de Ourense se ha aplicado esta posibilidad establecida en la ley y a fecha de hoy el incremento en general es de 1,70, que no equivale nada más y nada menos que al incremento del IPC que se ha producido a lo largo de estos años. El Concello de Ourense, a fecha 30 de agosto de 2006, ha recaudado, como bien dijo don Armando Ojea, un importe de 4.150.618 euros con 47 céntimos en periodo voluntario y 497.147 euros con 82 céntimos en periodo ejecutivo.
Aplicando la tarifa vigente, el Concello recaude un importe total de 5.132.635 euros con 57 céntimos. Si tal como ustedes establecen en su moción, es decir, aplicar la tarifa básica establecida por el Estado, el Concello recaudaría un importe de 2.913.709 euros con 8 céntimos, es decir, 2.218.926 euros con 49 céntimos menos. Esta reducción de ingresos había que complementarla de alguna manera que en ningún caso ustedes establecen. Hablan de una supuesta fuga de empadronados a otros domicilios, a otros concellos, pero tampoco explican cómo ni cuándo. Yo doy por hecho que ustedes están censados aquí, que sus vehículos los pagan aquí. Este Gobierno quiere reducir la carga impositiva a los ciudadanos de Ourense lo máximo posible. Ya ha iniciado los estudios económicos para reducir tanto el IBI como la tasa de recogida de basuras, pero esa reducción en ningún caso puede suponer un perjuicio de difícil reparación para las arcas del Concello, porque gracias a esas arcas el Concello asume la gestión íntegra de todos los ciudadanos de Ourense. En ningún caso, repito, en ningún caso nos negamos a la bajada del tipo impositivo en este impuesto, simplemente decimos que antes de determinar la bajada que se puede realizar, como en el resto de los impuestos, es necesario proceder a recabar una serie de información y una serie de informes técnicos. Queda muy bonito decir voy a rebajar los impuestos, sobre todo de cara a la campaña electoral, pero antes debería ser uno consciente de si existe viabilidad o no de esa reducción. Por parte de este Gobierno tampoco ponemos ningún impedimento a la comisión solicitada por el Partido Socialista. Es más, como experta en comisiones, me parece un método de trabajo estupendo. Es por ello que, tal como manifesté al principio, se va a votar a favor de la enmienda presentada por el Grupo Socialista. Le agradezco a su portavoz esa flexibilidad en cuanto a la fecha establecida y lo que sí me comprometo es que en cuanto estén esos informes técnicos se proceda a convocar un pleno tanto ordinario como extraordinario para traer la propuesta global de reducción de los diferentes precios públicos y tasas. Moitísimas grazas. Comenzamos o segunda quenda. Señor Ojea Bouzo, ten vostede o segundo turno de palabra, 3 minutos, recorde. Tenlle voz. Agora sí. Bueno, vamos a ver, aquí hai varias cousas que se poden decir. Por un lado, a nosa sensibilidade cara ao tema de que quen ten máis pague máis ou que ten menos pague menos xa está refletida na moción. Na moción xa falamos desa posibilidade de que haxa unha injusticia no tema. O sea que non se nos pode acusar de non ter sensibilidade no asunto. Segundo, os vehículos de maior caballaje xa pagan máis. E xa pagan máis. Xa están pagando máis. Hai un montón de tasas municipales, empezando polo propio billete de autobús. O billete de autobús paga o mismo, o que gana 1.000 euros ou que gana 30.000. O sea, as tasas municipales, a grande parte das tasas municipales non son progresivas, todo o mundo paga as mismas tasas, con independencia do que gane. Entonces, aí tamén poderíamos decidir. Nos propoñemos unha baixada do 20%, porque tratamos de ser pragmáticos. Aquí temos varias cuestións. Os señores de Ourense en Común dicen que non van baixar, que non están de acordo con baixar un 20% a todos, incluídos quen ganan menos, porque baixan na mesma proporción que os que teñen máis. O sea, o que ten menos vai seguir, que tería a posibilidade de pagar menos se se aceptase a moción, non vai seguir pagando máis do que podería pagar se se aceptase a moción, pero porque é que aquí que gana máis vai seguir na mesma proporción que a min. Eso lembrame aquel famoso relato da Edad Media no que lle preguntaron a un que che dou a ti, yo dou yo outro e a ti o doble, non? Entonces, a ver, dice, non, pois a min sácame un ollo, non? Para que o outro lle sacaran dous. O sea, para que os que ganan máis non lle saquen na mesma proporción, a mí non me sacas nada. O sea, hai unha posibilidade de que a xente que gana menos se lle baixen o imposto nun 20% e non se acepta porque é que, claro, é que se lle baixa na mesma proporción aos ricos e había que baixarlle máis. Bueno, que curioso. Bueno, conste que, como dixen ao principio, como somos pragmáticos, tratamos de facer cousas que se podían facer pois pronto. Non quita que no futuro se lle podría dar outra volta a esa progresividade, non quita que no futuro se podía facer o mismo co resto das tasas municipales como propón o PSOE. Xa dixen que a finalidade non é somente
pagar menos. A finalidade é recuperar eses outros contribuintes que están pagando o seu vehículo en outros concellos. Dicía a señora Morenza que non temos datos técnicos. Sí, pero as decisións políticas basanse en intuicións ou en datos cualitativos. A nós constanos que hai moitísima xente que está pagando eso. E que o diñeiro que viría do Estado recuperíase. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Vázquez Mato. Grazas. Bueno, eu, antes de nada, quero reprobar ao alcalde por estar whatsappeando cando está presidindo un pleno municipal. Eso xa me parece o primeiro. E despois tamén deixar unha pequena pincelada a propósito do que comenta de que nos outros grupos hai fantasmas. Nos outros grupos moitas veces hai o que hai as portas abertas e non hai outros grupos que as portas están pechadas a cal e canto, que é o que acontece neste caso. Despois, comentaba a concelleira do Partido Popular, Ana Morenza, que dá por feito que os vehículos dos concelleiros de Democracia Ourensana están empadronados en Ourense e tal. Eu non o sei, é que a súa declaración de bens non está colgada na página web do Concello de Ourense incumplindo a lei de transparencia. E no referido ao argumento ahora que desgranado por Armando, é mentira. O transporte público non o paga todo o mundo por igual. Hai parados, hai xubilados, hai estudiantes, e teñen diferentes tasas e diferentes bonos. Eso é progresividade, eso é algo equitativo. E iso é o que estamos propoñendo. Porque vostedes o que están propoñendo é rebaixa para o mesmo que ten un vehículo de, bueno, non sei cantos cabalos son, eu de mecánica non coñezo moito, pero un vehículo con altos cabalos que contamina moito, dunha persoa con moito poder adquisitivo que pois é unha persoa que non ten o mesmo poder adquisitivo ou que ten problemas directamente para chegar a fin de mes e o seu vehículo non contamina nin unha cuarta parte. Eso é o que están propoñendo. Nos o que estamos dicindo, e por eso apoiamos a emenda do Grupo Socialista, é que se estude, que se presente un informe, bueno, no que se analicen en base a que criterios e en base a que colectivos. Cando nos presentamos a moción do IBI, nos solicitábamos introducir bonificacións complementarias e facíamos algunhas referencias. O servizo de recadación fraccionado por trimestres, cuadrimestres ou semestres como complemento á bonificación de reducción de 1% por domiciliación dos recibos. Falábamos de segmentar o imposto dependendo do grupo impositivo. Por exemplo, familias que teñan a todos os seus membros en situación de desemprego ou familias con ingresos pero inferiores a media ou con ingresos únicos derivados da propia prestación por desemprego. É dicir, isto é traballar. Isto é presentar unha iniciativa segmentada, unha iniciativa que é xusta, solidaria e equitativa para o colectivo. Non é dicir, rebaixa de impostos, estamos en clima preelectoral, rebaixa de impostos. Democracia Ourensana presenta rebaixa de impostos. Bravo, bravo, e encantaos dicindo, pois mira, este señor que ten un poder adquisitivo X anual, que te dobla 3 ou 4 veces o teu salario, estás baixando exactamente o mesmo que a este. Pois eso non é o que apoiamos nós, e por eso a moción, a emenda do Partido Socialista é moi acertada. E, para rematar, cando nos presentamos a moción do IBI, cando nos presentamos aquela moción, o acordo non era definitivo, permitía ser inclusivo, porque non metíamos estas bonificacións. Decíamos que o goberno municipal inicie o procedimento para a reducción do tipo impositivo e que nos próximos exercicios proceda a introducir novas bonificacións. Moitísimas grazas, señor Vázquez Barquero. Está vostede no seu turno. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Ojea, bueno, entendemos que, posto que a nosa emenda vai a sair adiante, según anunciaron o seu apoio o resto de grupos, nós non imos entrar, non consideramos que sexa oportuno entrar hoxe no fondo da cuestión. Ese é un tema que teremos que levar adiante no debate que se produzca a partires dos informes dos técnicos municipais. Por lo tanto, hoxe non é o día de falar do carácter progresivo da fiscalidade municipal, nin, polo tanto, do imposto do que estamos a falar. O que si lle pido é que, bueno, visto que hai esta predisposición por parte do resto de grupos, perdón, que vostedes se sumen tamén a nosa emenda e que entre todos fagamos unha reflexión colectiva de como abordar unha rebaixa fiscal nesta institución en termos globales. Señor alcalde, non esperaba menos de vostede. Polo tanto, estaba convencido dende o principio de que a súa intención, a súa vontade
era que se cumprira a lei. A lei, no caso do Centro de Saúde do Couto, e tamén no resto de situacións ou no resto de expedientes que se leven adiante nesta casa. O que si lle pediría é que non fose torticeiro. Isto non é un insulto, señor alcalde, non empece a derivar. Que non sexa torticeiro e que non terxiverse as nosas verbas, as miñas verbas. Nós, en todo momento, o que dixemos neste caso, neste asunto, neste afer, se prefire, é que se cumpla a lei. O dixemos sempre. O dixemos cando dimos unha rolda de prensa, cando interviñen en diferentes medios de comunicación, cando fun entrevistado, dixen sempre o mesmo, que se cumpla a lei. E para que se cumpla a lei, o primeiro é estar ao que digan os informes dos técnicos municipais. E tamén lle avisamos de que, de que existe, entre comillas, unha xurisprudencia administrativa cando un tribunal contencioso administrativo se pronunciou xa con respecto a outros procedementos onde se deu unha licencia de ocupación sin estar feita a urbanización. E falamos concretamente do caso da residencia de estudiantes do campus que aínda hoxe está pechada. Polo tanto, nos temos boa vontade e esperamos que vostede tamén, señor alcalde. Non o dubide, señor Vázquez Barquero, pero quero recordarlle que tiveron casi 8 anos para arranxar os problemas previos dese terreo e vostedes coñecían perfectamente en suño do ano pasado que esos terreos estaban en zona inundables e que o informe non era válido. Tiveron tempo para facer incluso a urbanización en 8 anos previos, porque lle recordo que no ano 2005 é o bipartito quen anula o proxecto do novo a Santos a cambio dos outros 2 centros de saúde. Marcháronse uns, marcháronse outros e tivo que vir o goberno do Partido Popular precisamente a facer ese centro de saúde que é un investimento moi grande financiado con fondos europeos. Temos, por suposto, que cumprir a legalidade todos, ten que quedar claro, todos, pero tamén temos, evidentemente, que ser positivos e traballar en positivo, polo ben desta cidade. Ten agora o turno de palabra a señora Morenza, un segundiño, porque non me permite... Aí, empezamos así e así acabamos. Aí está. Bueno, retomo nuevamente. Don Armando, me gustaría que me explicara por qué un 20 y no un 30 o un 40. Hacen ese tipo de bajadas sin ampararse, reitero, en ningún documento técnico ni en ningún dato objetivo y real. Siguen la máxima de su partido y la máxima de su partido es porque yo lo digo y punto. Y esto no funciona así. Todo tiene un procedimiento y ese procedimiento hay que seguirlo y ver cómo se puede seguir ese procedimiento. No porque yo digo un 20% se rebaja un 20% y listo. Nada más. Moitísimas grazas. Pasamos, polo tanto, a... Perdón? Pero, bueno, un segundo porque tiveron tempo de pronunciarse. Ben... Mire, además, antes de nada quisiera defenderlo a usted sin que sirva de precedente. Quiero defenderlo a usted. Ya lo defendimos por el tema del sueldo. Usted es un alto dirigente, usted no puede cobrar 2.000 euros como quería cobrar Ourense Común, tiene que cobrar el sueldo que tiene. Espera un segundo, coño. Mire, Martiño, yo no sé, escúchame, tengo que defender a... No. Vostede é o único que pode decir en este momento si acepta enmenda ou non, por favor. Después lo defiendo por el tema... Vale, después lo defiendo. Ya veo que el único que puede aquí saltarse el plan, como hizo usted antes 5 minutos, es usted, que de democracia entiende poco. Mire, la enmienda esta que presenta el PSOE y a la que usted, que el Partido Popular acaba de decir que se suma, obviamente es un cachondeo porque dice que vamos a hacer un informe técnico donde nos habla de las posibilidades reales. Esto es una decisión política. A mí un técnico no me tiene que decir cuánto le tengo que bajar a la población los impuestos. A mí un técnico me lo tiene que decir porque esto, una cosa es que no hubiera dinero, pero habiendo remanente de tesorería es un tema totalmente político. Con lo cual, teniendo en cuenta que ustedes han hecho una enmienda totalmente sin base alguna, electoralista y genérica, y que el PP se suma, nos van a pisar, obviamente, la moción, que lo que nosotros queremos es hacer la bajada, no andar con rollos de trapalladas. Entonces, antes de que ustedes enarbolen ahí la flor de que se lleven esta victoria cuando realmente no van a ayudar nada a los impuestos, no podemos permitir que se vote esta moción, con lo cual retiramos la moción. Perfecto.
Creo que o resto dos grupos tamén agradecemos neste caso esa se plantexarán noutros termos por parte dos grupos que estaban de acordo en ese seguimento. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á provisión. Non ten a súa capacidade para poder retirar a propoñente, poder retirar a súa moción precisamente antes da votación. Moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á provisión do aparcadoiro público de baixo custe nas inmediacións do complexo hospitalario, había unha errata, universitario de Ourense. Presentouse tamén neste caso unha emenda por parte do Partido Popular e agradecería que tamén se dese informe si teñen a ben ou non. Toma a palabra para o señor Ojea. Denlle voz, por favor, o señor Ojea Bouzo. Ten vostede a palabra, señor Ojea. Sí, hola de novo. Bueno, por contextualizar o asunto, empezaremos falando do que é o parking da Diputación, o parking da Diputación, o que está ao lado dos hospitais, funcionando desde xa fai uns anos, é que é Vox Populi, que é, pois, por chamarlo así, por emplear un término coloquial, unha estafa para a poboación. Un parking carísimo nun lugar donde as necesidades da xente son perentorias, ao lado dun hospital. E non hai que olvidar que quen fai uso dese parking atópase el e a súa familia nunhas situacións moitas veces dramáticas, non? Hai persoas que veñen moitas do rural, xente moi maior, normalmente unha gran proporción das persoas ingresadas son xente moi maior que ven do rural, con escasos recursos, con pensións moi baixas, como corresponde normalmente ao rural, que se teñen que desplazar, non é como a quen vive na cidade, que pode ir a pé os familiares ou eles mesmos, ou mellor poden ir a pé ou coller un autobús urbano para ir ao hospital, á residencia. O sea, xente que ten que desplazarse moitos kilómetros, incurrir en gastos, alterar as súas xornadas laborais. Non hai que olvidar que quen está ingresado, tanto el como a súa familia están perdendo de traballar, ou mellor son empleados, ou mellor son autónomos, ou mellor hai persoas da súa familia que teñen que quedarse ali a atendelos e prescindir de traballar, etc., ver afectado o seu posto de traballo. Bueno, todos coñecemos as condicións en que se altera a vida cotidiana das persoas que están ingresadas e das súas familias. E despois, nesas condicións, vense obligados a pagar unhas tasas, eu diría de usura, abusivas, para poder facer o uso dese parking da Diputación. Un abuso é algo que non se debería tolerar, tal como xa o meu compañeiro tamén mesmo na Diputación temos xa denunciado ese asunto. Cal é a única maneira de solucionar eso, tal como figura da nosa moción? Que o Concello promova un parking municipal no entorno cunhas tasas totalmente asequibles para as persoas e para as familias. A única maneira de facerlle a competencia a ese parking abusivo da Diputación. Entonces, propoñemos eso, tal como xa figura na moción, e como se fixeron os ecos medios de comunicación, é unha demanda popular nun lugar onde hai moitísima demanda de aparcamiento. A prova está en que funcionaron hasta fai un tempo as famosas leiras parking, que se cerraron porque eran ilegais. Eu estou seguro de que moito do tráfico, cos correspondentes problemas que ten a zona, é un tráfico ficticio en buscando aparcamento, pois tamén para evitar un pouco o pago desas tasas abusivas por parte de moita xente. Entonces, o que propoñemos é a creación dun parking municipal que lle faga a competencia, primeiro, que dé un servicio, porque hai demanda de aparcamientos na zona, e segundo, que faga a competencia a esa situación de usura e de abuso do parking da Diputación. Non aceptamos a emenda do Partido Popular porque pretende botar valores fora e cargar unha responsabilidade na Xunta de Galicia. Nós asumimos as nosas responsabilidades. O Concello ten unha responsabilidade, ten a capacidade real
de enfrentarse a ese abuso da Diputación e non vamos a deixar as cousas nas mans da Xunta. Xa sabemos que a Xunta vai facer aí outro aparcamento para dar servicio ao novo centro hospitalario, parecenos moi ben que este aí é un servicio máis, pero no único que ten a sartén polo man o Concello é na posibilidade, e non a Xunta, é a posibilidade de facer un novo parking con precios asequibles que non supoñan un abuso e que ao mesmo tempo polas leyes do mercado lle obriguen a baixar o precio a esa outra empresa que colleu nunhas condicións leoninas pois esa concesión. Esa é a nosa proposta. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Grazas. Eu quería... Sí, tranquiliño. Eu quería simplemente un segundo pedirlle ao Partido Popular, ao equipo de goberno do Partido Popular, que, inda que fora retirada da orde do día, por favor, se retome esa iniciativa de motu propio e por iniciativa propia, pois, traballemos na reforma fiscal deste Concello. Vale, e cambiando ahora o chip, metémonos nesta moción, que eu teño que recoñecer, de verdade, que cando alín por vez primeira, que foi o martes, que é cando se nos facilita a orde do día, non a entendía, digamos, porque, non comprendía como diagnose o aparcadoiro da residencia do complexo hospitalario de Ourense ten unhas tarifas elevadas. Sí, rotundo. Podemos empregar outros termos que a mí non me gustan moito, pero é un verdadeiro atraco, a man armada, e non é nada sensible coa realidade das persoas que acuden a ese centro. Claro, pero cando compartindo a diagnose, cando líamos a solución, a proposta de Democracia Ourensana era construir un aparcamento, un novo aparcamento público, pero neste caso municipal. Eu inicialmente entendín que había un erro na moción e que se estaba facendo referencia ao aparcamento da ampliación do complexo hospitalario que está agora xestionado pola Xunta de Galicia e que está en proceso de rematar. Pensei que se referían a eso, entón estaba orientando un pouco a construción do argumento a eso, pero claro, cando vimos a emenda do Partido Popular comprendimos que non, que o que de verdade propón Democracia Ourensana é construir un terceiro aparcamento. É dicir, se pretende que arredor do complexo hospitalario de Ourense exista un aparcamento público xestionado por unha concesionaria, pero un aparcamento da Diputación, un aparcamento da Xunta de Galicia e agora un aparcamento construído polo Concello de Ourense. E a min isto de verdade é a moción de todo o pleno que me parece o maior despropósito, porque a solución que se propón de Democracia Ourensana a unha xestión pública nefasta, pero nefasta, que é a xestión do aparcamento do complexo hospitalario de Ourense, a solución, eu non sei, a solución é propia de Jesús Gil ou do aeroporto sin avións, é dicir, construir un novo aparcamento, un terceiro aparcamento, para que compitan entre eles. Vaya por diante que eso compite, o sea, que eso destrue por completo a lógica do libre mercado que defende o seu portavoz, no que, digamos, a iniciativa privada e demais, porque xa non falemos que o que prevé, que supoño que será por onde tirará o concelleiro do Partido Popular, que o que prevé o Plan Xeral de Ordenación Municipal para que la contorna e as necesidades ou posibilidades que existirían. Entón, nos o que lle pedimos, dende Ourense en Común, esta sí que tería lógica que fora retirada do orde do día e que ni sequera se debatira, e que traballen no foro onde teñen que traballar, que é a Diputación. E o que teñen que conseguir é mellorar a xestión do aparcamento que xa está construído, que costou uns cartiños, e melloren que aquelo, de verdade, teña un prezos xustos, un prezos equitativos, uns prezos razonables para as necesidades que ten o espazo. Pero non esta voutade de, como este non funciona, vamos a construir outro. E quen o vai a xestionar despois? Como van a competir entre eles? De verdade, a solución para mellorar unha xestión pública nefasta é, outra xestión pública todavía máis nefasta. E a emenda do Partido Popular, que inicialmente pode ser creíble, o que acontece é que esa reflexión só la fan para a Xunta de Galicia, é dicir,
piden que as tarifas do novo aparcamento sexan acordes coa realidade económica ourensá e sensibles ás circunstancias que xeralmente levan os cidadáns a acudir a un hospital. E eu pregúntolles se lles parecen acordes e sensibles as tarifas do aparcamento da concesión realizada pola Diputación de Ourense. Porque teñen aquí os seus compañeros do Partido Popular na Diputación de Ourense, bueno, hai xente dentro do equipo de goberno que os medios de comunicación din que é a liñadura da Diputación aquí dentro, que poderían traballar para mellorar. É así, o digo os medios de comunicación, non o digo eu. Poderían traballar para mellorar a tarifa dese aparcamento e que se xa xestionado, pois eso, pois dunha forma máis coherente. Nós facemos unha reflexión, un aparcamento público construído con cartos públicos para prestar un servizo público, acarendo un centro público, pero volvemos á lógica de sempre. As concesións, esas concesións ad eternum, nos que hai problemas de intervención. Bueno, claro, pois entonces este é o problema. O problema ven de raíz. E a solución non é construir un novo aparcamento, sino mellorar o xa existente. A moción de Democracia Ourensana é un absurdo, con todo o respeto do mundo, pero a moción é un absurdo e a emenda do Partido Popular, eu o sinto, pero non ten coherencia. Non ten coherencia porque non se introduce a petición para a Deputación de Ourense, que a día de hoxe é a que está xestionando o aparcamento naquela zona. Grazas. Moitas grazas. Sí, señor Rei. Ten vostede a palabra. Bos días a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. Ainda que non son partidario sempre de contar experiencias personales, porque ao final o que estás facendo é, a mellor, devaluando o que é o debate, si é certo. Non pasou nada, por favor, sencillamente unha lámpara. Vale, non, tranquilos arriba, non pasou nada. Alguén fíxose daño? Non, Eloi, fixo algún daño persoal? Non. Por favor, retirade a lámpara. En serio. Perdón. Sí. Fue cuando estaba yo ahí. Sí, teñan cuidado, por favor, cos cristais. Espero que veñan agora a recollelos mentras xa continuamos. Pregunto novamente se alguén se mancou ou pasou algo, non? Continuamos entonces. Señor Rei, vamos a volver a reinicializar esta tanda porque pasaron uns segundos. Sexa máis breve posible dentro do que a tandada xa que lle dou de novo 6 minutos, vale? Está usted na palabra. Sí, iba a decir que iba a contar unha pequena experiencia personal que cando fai aproximadamente 15 anos se inaugurou este parking da Diputación no complexo do actual Chú, eu lembro que eu padecía unha enfermedade moi grave, non? E me acordo que esa enfermedade moi grave levábame a ter que ir por uns fármacos a complexo hospitalario. E acordo como unha persona da seguridade privada presionoume cando tiña que estacionar o coche para que saía aí canto antes. É a cuestión de 20 segundos de coller esa medicación. Claro, a min, a verdad que aquella historia doeume, non? Porque decía, ou sale dai ou meto o coche no parking. Eu decía, pero bueno, isto non pode ser verdad. É dicir, que eu teña que meter un coche no parking, pagar unhas tasas abusivas por recoller unha medicación. Claro, non houve tempo para máis, a cousa non chegou a maiores. Pero sí fai que, evidentemente, durante estes 15 anos dos que estamos a falar, a desesperación de moitos ourensáns que non conseguiron reparar esta situación pasaría exactamente o mismo que me pasou a mí naquela ocasión. É dicir, son moitos anos, moitos abusos, unhas circunstancias realmente injustas. E o peor de todo é que esta concesión, se non me equivoco, dura 50 anos, co cual levamos 16, pero todavía quedan 34. Evidentemente, se non hai unha solución, é normal que a xente de Ourense se desespere porque da súa necesidade, dos seus problemas sanitarios, unha serie de persoas enriquecense de forma completamente injusta e ilexítima. Evidentemente, os costes dun parking destas características deberían ser casi simbólicos, máis alá do que sería o cubrir os costes básicos. Evidentemente, un imposto encuberto, un imposto regresivo, porque paga igual a persona que ten moitos cartos que a persona que non nos ten. É dicir, de alguna forma, non sendo un imposto, cometes unha injusticia similar ao que sería un imposto regresivo. É dicir, podes estar pasando mal, non ter cartos, e, sin embargo, tens que pagar unhas tarifas completamente abusivas. Cando falamos deste entorno, facemos unha
cronoloxía do que xa todos conocemos, é dicir, non estou descubrindo nada novo con que estou explicando agora. O que quero chegar basicamente a pouca credibilidade que ten o Partido Popular na emenda que presente. Despois de 16 anos é bastante complicado venir explicar aos orensanos que o alcalde de Ourense vai a impoñerse no seu criterio ante a Xunta de Galicia, ante os Sergas, ante o goberno que neste momento o goberno do señor Feijóo ou ante quen sea para conseguir que estes costes deste parking reduzanse de forma significativa. Evidentemente, entrando xa o que é na materia propiamente da moción, como decía, a primeira opción razonable parecería exigir aos Sergas un parking público e gratuito ou polo menos cun precio simbólico prácticamente a efectos de control. Eso sería a solución ideal para solucionar este problema, que ademais iría acorde co que, en teoría, na exposición de motivos plantexa a democracia orensana. Nos entendemos que isto debe entenderse, como é lógico, como parte dun servicio público e gratuito que debe ofrecer un complexo asistencial que ademais é central na provincia de Ourense, que alberga prácticamente a maior parte dos enfermos que danos a provincia. E ademais debería ir acompañado, porque non, e máis en esta época de que dentro de pouco a concesión do servizo bus vais a producir novamente, de un estudio das líneas de transporte que cubren esta línea para poder reforzar e que de alguna forma se reduza o tráfico que hasta ali vai. O que decía Martiño ten certa lógica. Ahora mismo temos 700 plazas, creo 900 plazas no actual aparcamento da Diputación, que debería ser, de alguma maneira, cambiando as tarifas que non se conseguiu durante todos estes anos. Están previstas 700 plazas máis no aparcamento do Sergas, se non me equivoco, aproximadamente. Si vamos máis alá, o día que se desenvolva o complexo de Mariña Mansa, teremos un gran centro comercial que é o do Corte Inglés, que tamén terá moi próximamente un aparcamento moi importante. O propio desenvolvemento urbanístico xerará viales, que os viales tamén xerarán zonas de aparcamento, polo que, en principio, a priori, non debería facer falta un aparcamento de carácter municipal, a priori. Evidentemente, sempre cando os Sergas, cando poña en funcionamento o seu parking, teña unhas tarifas axitadas o que ten que ser, un centro destas características, co cual, en principio, o que é a emenda do Partido Popular, se realmente se chegara a facer, podería solucionar ese problema. De seguir existindo problemas de aparcamento nese entorno, por que non? O mellor si se podía construir ese aparcamento municipal, por que non? Pero o principio, cando ademais vamos a ver a solución dentro de moi poucos meses, sería que os Sergas aplicase tarifas de control moi reducidas e que se solucionase o problema que existe de aparcamento no entorno. Eso sería a solución. Repito que, para min, a emenda do Partido Popular sería aceptable sempre cando fora creíble, pero non, sinceramente, non me resulta creíble no actual contexto. O tema do parque municipal ten algúns problemas tamén co suelo. É dicir, eu, claro, estes días, para preparar a moción, tiven que falar con xente de urbanismo, con técnicos, con personas especializadas. En principio, non hai suelo municipal nese entorno. Non temos suelo municipal, polo menos hasta onde eu cheguei a investigar. Está na área de desenrolo 39E, é un ámbito moi consolidado e con un desarrollo urbanístico bastante complexo, co cual non sería fácil encontrar suelo neste entorno. A única opción que podría ser factir, polo menos según me explican del urbanismo, sería, ao mellor, ao outro lado da Barbaña, o cual xa quedaría un poquinho leixos na zona da Avenida de Zamora, no que sería no actual centro interxeracional, o cual non é unha solución sencilla. Tamén é verdad que hai un 10% derivado de desenrolo propio do ámbito urbanístico, ese 10% si se pode aproveitar para aparcamento, ainda que sea bastante pouco, polo que existirían problemas técnicos. Existe unha única solución, que ao mellor si se pode abordar, chegado o caso, si é necesario que haya aparcamento municipal, que sería no subsuelo das zonas verdes que se irían a construir no entorno da finca de Mariña Mansa, no desenrolo urbanístico. Nese subsuelo de zonas verdes que están previstas 60.000 metros cuadrados, si se podría, a mellor, facer algún tipo de aparcamento, según me contan, desde urbanismo a xente que máis ou menos leva este tipo de temas. De todas as formas, a cronoloxía para facer as cousas ben sería intentar que o aparcamento dos Sergas sexa a solución. Ten vostede esa oportunidade uníndose á proposta, porque o que me extraña é que vostede diga que non é creíble a proposta sin darnos sencillamente a posibilidade, e incluso invito tamén a outro grupo que nós non temos problemas en instar evidentemente o resto das cuestións dentro das competencias propias para que esta situación se trate de dar noutros aparcadoiros da zona. Ten agora a palabra, o señor Cudeiro. Gracias de nuevo, alcalde. Vamos a ver, yo en principio cuando leí esta moción, yo encontraba que la única fundamentación que había para la petición que al final se hace en la misma era
el problema del aparcamiento del hospital vigente, que es de la Diputación en concesión, como todos sabemos. Bueno, los planteamientos que se hacen sobre ese aparcamiento, podremos estar probablemente muchos de acuerdo en que las tarifas pues, probablemente sean muy elevadas, las sufrimos, yo también. Es un tema que hay que resolver en la Diputación, creo que ya en su momento se presentaron sus correspondientes mociones y allí es donde hay que resolverlo. También es cierto que hay una concesión y bueno, es un tema que hay que respetar y en su caso es la Diputación la que tiene que resolverlo. Nosotros, señor Ojea, no tenemos capacidad real para enfrentarnos a la Diputación, tampoco nos tenemos que enfrentar, es un problema de un aparcamiento de ellos y efectivamente podemos estar de acuerdo en que las tarifas son elevadas y habrá que resolverlo. Después, al entrar en mayor profundidad, pues yo voy a ser muy breve. Voy a darle la razón al señor Martiño en prácticamente todo lo que has puesto, no en que no seamos fiables en nuestra propuesta de la enmienda, porque para eso hago la enmienda, precisamente para que exista la Xunta de Galicia, que los precios tal vez no estén bien explicados, pero se habla de que sean acordes a la economía, es decir, más baratos y más asequibles para los ciudadanos que lo sufrimos todo. Por lo tanto, yo le digo también al Partido Socialista que, lógicamente, cuando se insta a este gobierno para que haga una propuesta, pues hombre, nosotros lo hacemos con el ánimo también de llevarlo adelante. Nos harán caso o no nos harán caso, pero nuestra idea es pelear y luchar para que ese parking público nuevo, de casi 700, creo que son 500 plazas que se prevé ahí, pues lógicamente da solución a las necesidades de aparcamiento de la zona y que sea con unas tarifas pues mucho más reducidas o gratis. Yo no voy a entrar en esto, pero ya digo, por lo menos unas tarifas mucho más reducidas que las que actualmente tiene eso. Pero es que además, esto, en todo caso, el planteamiento de un aparcamiento municipal, pues tendría que ser necesariamente estudiado en la globalidad de las necesidades de la movilidad de la zona y de las plazas de aparcamiento necesarias. Hoy no tenemos en el Ayuntamiento ningún terreno de ejecución directa disponible para poder hacer ningún aparcamiento público del Ayuntamiento en esa zona. Como bien dice el señor Rey, la única posibilidad es en la gestión del área de reparto 39 y hoy por hoy, bueno, pues sabemos que esa área de reparto está en la ordenación provisional con problemas de la Confederación Hidrográfica, sabemos que va en el plan general y sabemos que sería objeto de una gestión de momento compleja y que, bueno, habría que llevarla adelante. Mientras eso no sea posible, no hay ninguna posibilidad en la zona de hacer ningún tipo de aparcamiento público. No obstante, creo que sería necesario un estudio a mayores de las posibilidades y necesidades de aparcamiento, porque el propio plan, desde luego, no prevé ningún aparcamiento público en esa zona, porque, dados los existentes y el previsto en el área de reparto 39, lo considera suficiente. Nada más y muchas gracias. Moitísimas grazas. Ten agora novamente a palabra na segunda quenda por un espazo de 3 minutos o señor Bouzo Ojea. Ojea Bouzo, perdón. Aí temos. Bueno, aquí hai, eu entendo que hai unha diferencia esencial entre a nosa actitude ante o problema e as restantes. Nós pretendemos solucionar o problema de verdade, na práctica, e non no papel. Lóxicamente, a solución pasaría porque os precios da Diputación baixaran, e tamén a solución pasaría porque a Xunta de Galicia puxaron os precios baixos. Pero iso é como se eu digo que a solución aos incendios forestais é que chova. Sí, pero non está nas nosas mãos. O sea, non está nas mãos do Concello que a boa vontade da Xunta en baixar os precios ou a boa vontade da Diputación. Todo o contrario. No caso concreto da Diputación, tense comprobado por activa ou por pasiva que non hai moito interés por parte da institución en que ese parking deixe de funcionar da maneira en que está funcionando. Dicía o señor Martiño, traballa na Diputación, pero vamos a ver, na Diputación o Partido Popular ten maioría absoluta. Entón, esa solución é como a que xe digo dos incendios forestales. Por moito que fagamos na Diputación, somos dous diputados e o PP ten maioría absoluta. Entón, esa solución teórica do mundo das ideas, do mundo de Platón, nos descartámola xa de facto, porque non é práctica.
non é práctica. O sea, sabemos, temos suficientes datos empíricos como para saber que o PP non ten ninguna intención de baixar esos precios. Entón, que imos patexar na Diputación? Nós buscamos solucións reais. E no caso da Xunta de Galicia, tampouco nos fiamos. Non é que non nos fiamos, é que non temos por que fiarnos. Nós asumimos as competencias que temos. As únicas competencias que temos, de momento, ao mellor no futuro, pois sí que poderíamos abordar outro tipo de solucións, pero hoxe en día é que a representación que temos aquí desde o ámbito do Concello, o único que podemos facer é emplear de forma perversa as leis do mercado pois para facer baixar os precios, creando un parque municipal e obligando por esas leis de mercado, porque as outras maneiras son solucións do mundo das ideas, pero non son reais que fixeran confiar a poboación en que realmente se vai solucionar o problema, fomentar a baixada de precios por competencia empresarial, porque é a única maneira. É que as outras maneiras son solucións no papel, que quedan moi bonitas, pero que non son reais. E nós, ante todo, somos pragmáticos. Despois dice o señor do Partido Socialista, do Partido Popular, que non hai suelo urbano. Eso que máis dá. O sea, unha vez establecida o obxectivo, pois xa se faría. Tampouco era suelo urbano, tampouco era suelo municipal ou do Centro de Saúde do Couto, pero buscouse a solución, expropiouse ou comprouse o que se fe. Se un ten claro o que hai que facer, pois logo xa se fará. Que non hai suelo municipal, que máis dá? Xa se comprará, xa se fará. Se se acorda que hai un interés público no tema, xa se comprará o suelo a quen sea. Eso non é un problema irresoluble, se hai voluntad política de facelo. E como digo, a solución que propoñemos é porque non temos outra, porque se tuviéramos poder na Xunta de Galicia e se tuviéramos poder na Diputación, claro que non propoñeríamos esta solución, pero é que non a temos. Desde o punto de vista práctico. E as solucións no papel non nos interesan, ni nos aportan nada. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Vázquez Mato. Ten vostede a palabra. Grazas. Armando, solucións reais. Tú imagínate, isto visualízase con outro exemplo, tú imagínate que a Ponte Romana de Ourense ten un fallo estrutural no arco central e hai un problema que non pode cruzar. E colle a Administración Pública e dice: non vamos a solucionar o problema estrutural do arco central, vamos a construir unha ponte ao carón para que todo o mundo poda cruzar. É dicir, eso é unha de verdade, esta moción é unha boutade, é dicir, pretender que haxa 3 aparcamentos na zona sen estudios, é que nin sequera vos agarrades algo. E, bueno, é bastante obvio, cando o portavoz de Democracia Sana, Gonzalo Pérez Jácome, afirmaba na anterior moción, ou fai 2 mocións, que a mí ningún técnico me va a decir lo que tengo que hacer. Toma ya. Estás cualificado para gobernar unha cidade, claro, estás cualificado para gobernar unha cidade. O técnico cando te diga, mira, é que vas incumprir a lei, ou estás indo en contra da lei. Vas a decir, no, me lo paso todo por... Esa é a lógica. Gonzalo, non me extraña, insisto, e volvo a repetir, non me extraña que non haya moción de censura neste Concello. É que non me extraña, porque con afirmacións como a de se hai que tirar unha ponte, se tira, ou, dixéchelo ti, coa chegada da alta velocidade de Ourense, se hai que tirar unha ponte para que entre soterrado, tiramos unha ponte. E a outra afirmación de eu non vou facer caso que me diga un técnico, pois bueno, pois así, chico, eu así non sei onde vamos. E con respecto á emenda do Partido Popular, claro, é que esa é a clave. É que non votamos en contra da emenda, de feito vamos a abster na emenda, porque na emenda só se cita a Xunta de Galicia, non aparece a Diputación de Ourense por ningures. É dicir, non instades a Diputación de Ourense, instades a Xunta de Galicia. Entón, obviamente, bueno, pues está incompleta e deficitaria. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Rei. Señor Rei, ten vostede a palabra. Decir tamén, igual que Martiño, que nós tamén nos vamos a abster no que é a emenda, basicamente por motivos moi similares e por lo que decía antes da credibilidade. Antes decía o señor Ten Ojea que non temos responsabilidade na Xunta. Bueno, non temos responsabilidade na Xunta, hoxe, dentro dun mes espero que sí. E ao mellor, que como son autista por naturaleza, creo que vamos a ganar, e creo que o novo goberno que vai a presidir o señor Leiziaga vai a solucionar este problema, e os Sergas, a emenda do Partido Popular, que é ben intencionada, non sei que a vamos a cumplir. E a partir de aí non vai a facer falta problemas de aparcamentos porque se vai a solucionar. Entón, estou convencido deso, estou seguro que nós na Xunta vamos a arreglar este problema. Se non for así, o cronograma razonable será esperar que o goberno do Partido Popular, en caso de que le gane, que espero que non,
cando salga a concesión dos Sergas tamén o fagan e xenen as plazas suficientes. E se non o fan, o mellor é cando hai que abordar a moción que vos plantexades agora, pero seguindo ese orden lógico, que non se pode plantexar é darlle xa por feito de que non van a cumplir isto cando o novo aparcamento con 500, 600, 700 plazas este en funcionamento. Eu espero que ese aparcamento realmente sea a un precio módico, se non gratuito, para todos os ourensáns. Por lo tanto, digo que isto é así. Logo, no tema das posibilidades, o que decías tú, de que claro que se busca, claro que hai que buscar, eu son dos que digo sempre que hai que ser pragmáticos, cando hai un problema hai que intentar solucionalo, pero encontrar suelo público do Concello nese ámbito, o día de hoxe, é algo complexo, que non vai para poucos meses, é dicir, vai para unha temporada bastante larga. Por qué? Bueno, porque os estándares de aparcamento público, se non me equivoco, son 25 metros cuadrados por cada unha das plazas, porque ahora mismo ese ámbito ten unha planificación, eso significa unha serie de cambios, sabemos como está a ordenanza provisional, sabemos o que pode pasar, entonces, todo eso sumado significa que, chegado o momento, mellor podes abordar a solución que abordas, chegado o momento, pero o día de hoxe, o razonable é esperar que solucione pola vía normal, que xa que os Sergas, no novo aparcamento, xenere as plazas a un precio adecuado. Entonces, por eso vamos a confiar que eso sea así, e ao mellor se non é así, dentro de poucos meses temos que vernos para tratar este mismo tema. Moitas grazas, e ten o último turno de palabra o señor Cudeiro para rematar esta segunda quenda. Muy breve. Yo ratifico las palabras del señor Rey, que es muy complicado obtener suelo en este momento. Yo le diría al señor Armando que es una solución también teórica del mundo de Platón, porque obtener terrenos en este momento, mientras no se apruebe el plan general, es muy teórico, pero práctico nada. También le doy la razón al señor Martiño, pero simplemente le digo, no hemos hablado de la Diputación, la enmienda habla de nuevos aparcamientos y nos hemos centrado, lógicamente, en una enmienda sobre un nuevo aparcamiento. Como sabemos que se está haciendo un nuevo aparcamiento, como todos, en el hospital, por eso nos hemos centrado en eso en la enmienda. Nada más y muchas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos á votación. Manifestaron que non asumían a emenda presentada polo Partido Popular, polo tanto, pasas a votar en primeiro lugar a emenda do Partido Popular. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada a emenda por 9 votos a favor, 8 en contra e 9 abstencións. Por lo tanto, xa non procede, neste caso, a votación da moción queda tal cual foi plantexada a emenda polo Partido Popular. Pasamos ao punto 3.5, moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana relativa á reprobación do actual Goberno da Xunta de Galicia polas súas actuacións con respecto á cidade de Ourense. Ten a palabra, entendo, o portavoz de Democracia Ourensana, señor Pérez Jácome. Ten vostede a palabra. Bueno, hemos visto en la anterior votación un calco de lo que es este gobierno. El Partido Popular vota a favor y los demás se abstienen, que son que es lo que está ocurriendo aquí. Quienes mantienen al Partido Popular son obviamente PSOE y Ourense en Común, más obviamente el Partido Socialista. Son los que permiten gobernar a esa persona que después critican. Bueno, antes nada decir que sin que sea precedente, que tengo que decir algo antes del alcalde, que me hace gracia porque vai falar de merdo que máis cagado está. E antes Martiño acusou al alcalde de que estaba con el WhatsApp en la celebración de este pleno. Es curioso porque solo 3 minutos después, queridos telespectadores, aquí está Martiño utilizando el WhatsApp pouco después de acusar al alcalde. Aquí está una foto de Martiño utilizando el WhatsApp, ¿no? O sea, vai falar de merdo que máis cagado está, pero non lo digo por esta foto del WhatsApp, lo digo porque el alcalde, cuando dice esos WhatsApp, yo no sé si lo está utilizando personalmente o recibiendo instrucciones de sus asesores. Entonces tú no lo sabes para decirle a él que está utilizando el WhatsApp, del mismo modo que yo lo estoy utilizando constantemente. Lo que me hace gracia es que es Martiño quien tiene un ordenador delante, el único que tiene un ordenador, que yo no sé si a lo mejor estás viendo porno, no lo sé. Entonces, que un tío que tenga un ordenador delante se le ponga a los demás decir de WhatsApp es para flipar. Un tío que si ustedes observan lo que ha dicho, hay que hacer propostas serias, hay que traballar, hay que non sei qué. Tienes un problema como tu partido, el de Podemos, que es la bestial arrogancia. Solo tú trabajas, solo tú eres listo, solo tú haces propuestas serias. Oh, Martiño, ilumínanos, Martiño, ilumínanos. Bueno, como ustedes saben, Democracia Ourensana estamos en contra de instar a todo aquello donde realmente no tengamos competencias. Obviamente, si nosotros decimos aquí vamos a instar a la Xunta para que cambie su política de sanidad, nos parece absurdo. Nos parece absurdo instar a la Xunta en su política de sanidad. Sin embargo, sigue como voz
representantes del pueblo desde Orense podemos clamar no que cambie la política de sanidad, porque eso depende, es un tema autonómico, pero si hay un agravio contra Orense, sí que podemos levantar la voz. Entonces, si bien estamos en contra, y lo estaremos siempre, de instar en lo que es aquello que no es de nuestra competencia y lo que es de ámbito estatal o nacional o incluso mundial, como Orense Común, que trajo una moción aquí sobre el cambio climático, estamos en contra de hacer instancias desde Orense, sí que estamos a favor de instar instancias, aunque no nos hagan caso, cuando se trate de clamar por Orense, de algo muy particular de Orense. En este sentido, por eso hemos hecho las de la universidad, que hemos hecho instancias por la Universidad de Orense, por la carrera de Física, y también hemos hecho instancias por el tema de la Ribeira Sacra, cuando querían, aunque no es de nuestro concello, montar allí todo lo que querían montar, de traer el agua y hacer allí una especie de central eléctrica. Bueno, pues esto de la Xunta es igual, no depende de este concello, pero el concello de Orense tiene que hacer sonar un poco la voz de alarma, y además ahora que estamos en campaña electoral, que es cuando realmente se puede, hace daño esto, a quienes nos están haciendo daño. Es decir, la única forma de evitar que nos hagan daño es intentando que ahora en campaña electoral esto se note, este daño que le están haciendo a Orense. Y para mí este daño, creo que Barquero va a traer los datos más detallados, porque yo solamente voy a exponer lo que es el inicio de la moción y contarle de qué va este tema. Miren, le voy a contar una anécdota personal, como aquí mi compañero Javier Rey, para introducir esta moción, en la que una vez, cuando yo llegué a Estados Unidos por primera vez, en el año 89, cogí un coche alquilado que tenía que hacer una historia, y yo tenía 19 años, y voy por la carretera y me viene la policía detrás, guau, guau, una sirena de la leche. Me dice, aparque ahí, hostia, aparqué, y yo que la falaba muy poco inglés. Llega el tío y me dice, papeles, no sé qué, tal. Me enseñan los papeles y me dice, multa de $300 por ir a exceso de velocidad. Y yo me quedé flipado y le dije, ¿cuánto las tengo que pagar? Y me dice, las tiene que pagar ahora. Y yo, ¿y si no tengo dinero? Y me hace así con las manos, esposado, a la cárcel. Si no tienes dinero, a la cárcel. Y yo, ostras, qué marrón. A ver, esperemos mirar aquí si te tengo tal. Y esto me dice, a ver, para un momento. ¿Eres de España? Sí. Y dice, bueno, pues vete más despacio, tranquilízate y vete más despacio con el coche, ¿vale? La próxima vez, yo, vale, pues muchas gracias. Tienen que perdonar, pero yo no sabía que ir a 60, era tanto problema, perdón, a 60. Me dice el tío, esto es América, el marcador está en millas por hora, no en kilómetros por hora, Y siempre se me quedó aquello. ¿Qué ocurre? La unidad de medida. Bueno, aquí, cuando hablamos de la Xunta, la unidad de medida de las inversiones de la Xunta en Orense no son en cientos de miles de euros. ¿Qué es lo que este señor nos quiere vender? Vamos a hacer a reforma do Porte do Milenio 600.000 euros, os vestuarios do pabellón 400.000 euros, a Ponte Romana 900.000 euros. Las inversiones de la Xunta de Galicia en Orense, nosotros no admitimos que la unidad de medida sean cientos de miles. Bueno, en este caso la unidad de medida son los euros, es igual, pero es una forma de ponerlo. Que serían cientos de miles, no. Yo quiero que la unidad de medida, la base, en este caso como si fueran logaritmos, en base tal, yo quiero que la base sean en centenares de millones de euros como los demás, como las demás provincias. Yo no quiero aquí 1 millón de euros, ni 2 ni 3. Como se suele decir en galego, mi tío no cu. Esa reforma mi tía no cu. Yo lo que quiero son cientos de millones de euros, como ahora con Lugo, que es menos que Orense, y le van a dar en torno a 100 millones de euros para el tema de los drones. Yo no me vengas aquí con calderilla. Como se dice tamén en galego, catro trapalladiñas non fan un xantar. Non sei como o refrán, non? Catro limosnas non fan un xantar. A mí non me veñas con limosnas. Non me vengas a enumerar ahora aquí, que me vendrá esta persona aquí nombrando 4 trapalladas. Yo quiero que en el último año, desde que este señor es alcalde, me diga cuántas inversiones hizo aquí la Xunta de Galicia. Y dímelas en centenares de millones si puedes. Obviamente, ni siquiera la puedes decir en decenas. ¿Y sabes por qué salió esta moción? Por cuando la número 1 que va a la Xunta ahora dijo, las primeras palabras que dijo fue, hombre, las inversiones en la Xunta en Orense ciudad son gracias al alcalde. Cuando oí eso flipé y dije, hay que hacer una moción. Porque aún encima de tonto, ¿cómo es? Apaleaos, todo, ¿cómo es? No sé cómo es la expresión, ¿no? Burros apaleaos, encima de burros apaleaos. Es que manda carallo para este tío. Moitísimas gracias. Ten agora a palabra a señora Piñeiro Prada. Señora Piñeiro. É tremendamente curioso como Gonzalo Pérez Jácome xoga coas palabras para manipular as ideas. Creaste o adaliz en contra da palabra instar e agora cambias e dis que clamar, non? É curioso, pois é o mesmo, non? Clamar, pedir, solicitar, instar, é totalmente o mesmo, pero podes seguir xogando se queres co vocabulario, non? É referirse a unha institución diferente, a unha institución supramunicipal. En calquera caso, esta moción da democracia ourensana, igual que as outras dúas, son dun oportunismo electoralista que mete medo.
Polo tanto, se Democracia Ourensana quere usar este pleno municipal gastando recursos municipais en facer campaña electoral como un partillo da máis bella e antiga tradición política, eu, estes minutos que restan da miña primeira intervención, se o permite o secretario e o alcalde, deixo yo a Democracia Ourensana para que faga a campaña electoral toda que crea necesario, xa que é o que leva facendo todo o que levamos de pleno. Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Vázquez Barquero. De novo, a todos e a todas. Ten razón Democracia Ourensana cando afirma na súa moción que traela a este pleno é procedente e oportuno. Procedente, como din, porque permite abrir un debate en el principal espacio ciudadano que es el pleno, sobre lo que ha supuesto la legislatura autonómica que ahora finaliza para la ciudad. Oportuna, según eles, porque tras concluir 2 legislaturas es este el momento idóneo para evaluar el ciclo de Alberto Núñez Feijóo. No que xa non concordamos, entendemos que xa non ten razón Democracia Ourensana en a argumentación que vostedes utilizan para xustificarse, para xustificar o seu cambio de estrategia. Durante moito tempo, don Gonzalo, Democracia Ourensana negou que o debate político en sí mesmo neste pleno fose procedente e oportuno. E máis, vostedes chegaron a afirmar que era unha perda de tempo, unha burla aos cidadáns e un despilfarro. Se ese debate non estaba asociado a mocións vinculantes. E chegaron incluso a negarse a debater. E chegaron tamén a absterse nas mocións que plantexábamos os demais cando pretendíamos debater en política sobre asuntos que entendíamos vitais para os cidadáns, ou polo menos importantes. Pero hoxe traen aquí unha moción non vinculante, relativa ao goberno de outra institución, coa finalidade de debater por debater. E nós decímoslle benvidos, benvido, don Gonzalo. Benvidos á política con mayúsculas e benvidos á normalidade política nas institucións públicas. Pero tamén lle decimos que son vostedes unhos oportunistas, porque, inda que a moción sexa oportuna, a súa actitude, don Gonzalo, e a do seu grupo político é outra cousa. Traen esta moción vostedes, presentan aquí, porque van a concurrir ás vindeiras eleccións autonómicas. Se non concurriran, evidentemente non a traerían. Polo tanto, como Pisuerga pasa por Valladolid, ali botámonos a auga, non? Nembargantes, nos imos a apoiar esta moción, pero, como se pode comprobar, ampliándola. Porque entendemos que a xestión de don Alberto Núñez Feijóo foi desastrosa para Galicia e para Ourense, señor alcalde. Porque entendemos que é hora de pechar o seu ciclo, o ciclo do Partido Popular, o ciclo político, evidentemente, non o vital, e mandar a don Alberto onde ten que estar en política, que é na súa casa. E para eso é imprescindible o debate e o posicionamento político. E por eso, na nosa emenda de adición, facemos referencia expresa aos principais déficits de Feijóo e do seu goberno, tanto para Galicia como para Ourense. En primeiro lugar, a precarización e o deterioro da sanidade pública. Por eso, hoxe, presentamos unha moción neste pleno de ampliación dos servicios de atención primaria na nosa cidade de Ourense e a construción dos centros de saúde do 21 e de Mariña Mansa. Por certo, señor alcalde, continuando ca pregunta que lle fixen antes por 2 veces, que ten previsto facer se dona Eloína Núñez abre o centro de saúde do Couto sin licencia de ocupación o vindeiro luns? Pode respostar cando queira. En segundo lugar, é evidente, máis que evidente, o deterioro da educación pública
froito dos gobernos de don Alberto Núñez. Resultado, como no caso da sanidade, das reducións en persoal, das reducións en gasto corrente e da mengua das inversións. A súa búsqueda da eficiencia económica vía recortes orzamentarios está a levar á pérdida de eficiencia funcional, a pérdida na calidade dos servicios públicos con terribles consecuencias cara aos cidadáns e cara ao desenvolvimento socioeconómico do noso país. Sen unha boa sanidade e unha boa educación pública, o estado de bienestar e o futuro de todos os galegos, polo tanto tamén dos ourensáns, vaise o garete. E que decir do resto de actuacións da Xunta de Galicia do Partido Popular en Ourense? Que dicir da aprobación da ordenación provisional ou do PSOE do 2003 que caeu nos xulgados? Por certo, don Alberto Núñez sí que é responsable da aprobación do PSOE. Era o conselleiro que ratificou o que aprobou aquí o señor Cabezas. Sobre a ordenación provisional, mire, a responsabilidade si se cae a ordenación provisional é da Xunta de Galicia e do señor Núñez Feijóo, señor Cudeiro. É a Xunta de Galicia a que aproba, é a Xunta de Galicia a que a tramita, é a Xunta de Galicia a que non a expón ao público, é a Xunta de Galicia a que inclúe nesa ordenación provisional os desenvolvementos privados. E, ao final, é a responsable política. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra o señor Araujo Fernández. Tengan vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Entrada a decir que coincido co argumento que utiliza tanto Ourense en Común como o Partido Socialista para poñer en riba da mesa as contradiccións as que nos teñen acostumados os señores de Democracia Ourensana. Hoxe cuestionase aquí o goberno galego e o seu presidente e en nada nuns días quen o vai a cuestionar realmente vai a ser os electores que van a decidir que opcións. De entrada eu percibo, e seguramente vostedes coinciden tamén comigo, en que o presidente da Xunta de Galicia se ganou o respeto dos galegos, ou por lo menos dunha parte importante dos galegos. E sendo hoxe o día que apetéceme poñer en riba da mesa dúas cuestións que eu penso que, como outros moitos exemplos, e non os vou aburrir aquí con datos, de alguna forma escenifican que o goberno galego, como funciona o goberno galego, cales son os resultados, e que hoxe escoitaba na radio a primeira hora unha gran noticia da que nos alegramos todos, que era un día sin lumes en Galicia, non? E era o día no que se recoñecía a labor dos equipos de extinción de incendios e se lle recoñecía dereitos dos que viñan loitando desde fai anos, non? E neste día, no día de hoxe, no día do goberno galego, hai un dato que di que Galicia sitúase como a comunidade na que máis baixou o paro no mes de agosto en termos absolutos. Así, redúcese o desemprego en menos 2.412 persoas con respecto ao mes de xullo. Isto supón unha variación intermensual do menos un 23%, situando a Galicia, ademais, como a terceira na que máis se reduce o desemprego en termos relativos. Un dato do que eu tamén penso que nos alegramos todos. E agora estamos en este período especial onde están as eleccións aí a volta da esquina e dai a oportunidade de Democracia Ourensana de presentar esta moción e nos podemos de algún xeito analizar o comportamento do goberno galego referíndonos un pouco aos 14 anos os 14 meses que levamos no goberno municipal, utilizando como referencia, porque senón teríamos que ir para atrás e referirnos a grandes obras, que eu penso que o goberno galego, cando non gobernaba o Partido Popular, estuvo á altura das circunstancias e esta cidade recibiu o apoio do goberno galego en cuestións como o desarrollo do plan de urbanismo, traballando con lealtade institucional, ou no desenvolvemento de grandes obras que non se perciben tanto, pero que están aí, que son as obras de abastecemento e saneamento, coa creación da ETAP e da EDAR, donde tamén podemos poñer en valor outra ourensán, que non é do Partido Popular, que foi unha ministra do Partido Socialista, e eu estou convencido que unha persoa como ela tirou para que se fixeran inversións en Ourense, porque eu penso que non se deben despreciar
aos ourensáns que ocupan postos de responsabilidade, non? Os ourensáns, calquera ourensán que ocupa un posto de responsabilidade, eu penso que a maioría dos que estamos aquí coincidimos en non desprecialo, e algún deles ten mostrado pois interés para empuxar Galicia. E aí temos un ministro que tamén foi do Partido Socialista que apostou claramente por o AVE, ou temos a Ana Pastor que acaba de rematar pois co que sería visibilizar ese traballo de moitos anos da creación da nova estación intermodal, donde conseguimos que a Xunta de Galicia se implicara realmente cunha inversión real tamén, e ahora mesmo podemos decir que unha estación que vai a desenvolver o equipo de Norman Foster como esperaba a cidade, pois vai a contar pois con ese traballo en equipo e de algún xeito compromiso do goberno galego coa cidade de Ourense. Temos que a veces sentímonos un pouco contrariados porque é certo que nos critican en algunha ocasión por parte de outros grupos políticos de que o goberno galego está permanentemente atendendo a Ourense. Temos recibido esa crítica. De feito, os diferentes conselleiros do goberno galego nos últimos meses teñen dado mostras de interés por pelear por cuestións da cidade, non? As que don Gonzalo Pérez Jaco me considera como menores, e eu me puxen a sumar as inversións, esa iba en máis de 100 millóns de euros e tiña que parar, e non podía, bueno, pois eso, que penso que non é o momento de empezar a aburrilos con datos. Pero sí que hai cuestións, porque empezaba falándolles do paro, e é que nun ano como este, onde temos os mellores datos de turismo históricos da comunidade autónoma, onde todos os que tiveron a oportunidade de estar en Ourense este brao comprobaron como nunca antes máis turistas había na nosa cidade, pois ese problema, esa intención do goberno galego de apoiar, por exemplo, un sector estratégico como o turismo, fai que ahora mesmo, se baixan por a Rúa da Barreira, se atopen co novo albergue de peregrinos, que eu penso que é un mellor, ou vai ser un dos mellores albergues de peregrinos do Camiño de Santiago, e este é un dato que parecerá unha tontería para a democracia ourensana, pero que reflexa cal é a situación económica de Galicia. Un galego, Alberto Núñez Feijóo, decidiu discriminar positivamente as provincias de Lugo e Ourense. E ahora mesmo, os datos reales reflexan que hai máis inversións na provincia de Ourense que en as provincias de Olao. E conseguiu en plena crisis comunicar, por poñer un exemplo solo, lugares importantes como Cenanova e Ourense con unha autovía en plena crise económica. Todo eso penso que os galegos que van a valorar. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Empezamos a segunda quenda. Ten o señor Pérez Jácome o seu turno de palabra. Muchas gracias y volvemos al pleno después de estos minutos de publicidad. Es una broma. Mire, vamos a ver, Araujo. Hay que venir al pleno un poquito más actualizado, hombre. Entonces, si traes las cosas escritas como la señorita Morenza, que antes me hizo gracia cuando estaba leyendo el papel, dice, y ahora se me viene a la cabeza mientras leía el papel. Fue cachondísimo. Tranquila que está grabado y lo verán los telespectadores. Bueno, pues el señor Benigno Araujo, hablando del paro, es que hay que ser, carajo, hay que ser cortito. Sale hoy publicado ya en todas las webs, España sufre la mayor pérdida de desempleo desde agosto de 2008. Actualiza los datos, carajo, no escriba las mociones 5 días antes, hombre. Actualiza los datos. Mira, hay que tener morro. Dice el tío, es que claro, empecé a sumar las inversiones en Ourense, yo le pregunté por Ourense Ciudad, y claro, iban ya más de 100 millones y tuve que parar. Es que es el colmo. Mira, lo medible no es discutible. Entonces, si resulta que Núñez Feijóo ha invertido muchísimo más dinero en relación a la proporción de población en superficie en Coruña y Pontevedra que en Ourense, no me puedes tomar el pelo, ni a mí ni a nadie, diciendo discriminación positiva cuando Ourense es la provincia más discriminada en los últimos 30 años. Y ese señor orensano, estando de conselleiro, no hizo nada tampoco para frenarlo cuando estaba allí en la Xunta de Galicia. O sea que el alcalde es cómplice de realmente el hundimiento de los orensanos de la provincia de Ourense. Debería darte vergüenza. Por eso cuando te pregunté en campaña electoral ¿qué hiciste tú para frenarlo? Dijiste, no voy a entrar en polémicas. Respecto a los demás, yo creo que ustedes no entienden el idioma que hablo yo. A lo mejor ustedes entienden muy bien el gallego, pero que no entienden castellano. Yo también hablo gallego, pero bueno, el que me dijo en un momento aquí es castellano, creo que no lo entienden. Yo dije que democracia orensana, y antes de que esos señores de Ourense Común llegaran aquí a este pleno, antes de que llegaran, ya nosotros hicimos una moción, hicimos varias, una reclamando por la universidad y otra por el tema de la Ribeira Sacra, y otra apoyamos también a favor del centro de menores de aquí de Montalegre. Es decir,
cuando las mociones son, una vez nos equivocamos en una de la residencia, cuidado, que era de Ourense, y ahí nos estuvimos, pero en todas las demás que son de Ourense, votamos siempre a favor y las vemos procedentes, cuando es reclamar estrictamente de Ourense. Lo que vemos mal es hacer una instancia a la Xunta de Galicia para que mejore su política educativa en Galicia. No, hombre, para eso está el Parlamento. Yo hablo de reclamar un agravio concreto con Ourense. Entonces, ahí sí que hacemos esa instancia para que se oiga como voz. Lo demás, que dice, obviamente dice Barqueros, que también es el foro. No, hombre, para eso hay otros foros. Cuando es un tema autonómico, que vamos a nosotros desbarrar aquí sobre la política autonómica. Nosotros hablamos de lo que realmente nos están fastidiando a los orensanos, jodiendo a los orensanos. Por eso está este debate, que realmente no tiene vinculación ninguna, y que realmente es lo único que sirve, es para que los vecinos tengan más información a la hora de votar, totalmente electoralista, porque ustedes nos han privado de tener lo que nosotros pedimos aquí, que es un observatorio donde se viera en detalle las inversiones de la Xunta de Galicia en Ourense. Así no podría mentir el señor Araujo, ni yo tendría que traer aquí el debate, porque ya estaría en el observatorio detallado. Y como digo, muchas veces lo que es claro, no hay que venderlo, ya se compra lo que está claro. Moitísimas grazas, señor Pérez Jácome. Señora Piñeiro, ten vostede a palabra agora. É curioso que Gonzalo di que sabe falar galego, fala galego na intimidade, non vai a ser que por falar galego públicamente perda algún voto. Unha das contradicións é que vostedes aquí presentaron unha moción en favor dun centro para persoas con diversidade funcional maiores de 21 anos, unha moción vosa, e vos estivechedes vos, e a presentáchedes vos, e os vos astiñades vos nunha propia moción vosa, porque era instar, clamar, solicitar, pedir. Entón, a contradición chega ata tal punto que non vos votades nin as vosas propias mocións, non? A verdade é que cando lín esta moción preguntábame como sairía o Partido Popular desta situación difícil onde Democracia Ourensana o puña, non? A verdade é que non imaginaba que o faría falseando datos, non? É dicir, vou a citar dous titulares, non? O paro baixa en Ourense, pero segue a estar a cola do resto do Estado. Claro, o paro baixa en Ourense en época estival, como baixa en todas partes, pero en Ourense segue estando a cola do resto do Estado español. A Unión Europea pon a Galicia como exemplo da destrucción do emprego durante a crise, non? Entón, bueno, quero dicir, había outras formas de sair desta situación difícil onde Democracia Ourensana deixaba o Partido Popular moito máis elegantes que decir falsedades ou medias verdades. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Vázquez Barquero. Ten un sondiño. A verdade é que non dou crédito que o señor Araujo diga que Alberto Núñez gañouse o respeto dos galegos, non dou crédito. E menos todavía cando pon os exemplos que pon. A xestión dos incendios forestais, despois do último verao calamitoso que sufriron todos os galegos. Fala tamén da reducción do paro, cando todo o mundo na Unión Europea, por non decir no mundo mundial, sabe perfectamente que o crecemento do emprego neste país caracterizouse por unha precariedade sin precedentes. Fala tamén vostede do desenvolvemento do plan de urbanismo, despois de que por culpa de don Manuel Cabezas e de don Alberto Núñez Feijóo, 9 sentencias en tribunais ou en xuzgados votaran abaixo o plan de urbanismo que supostamente don Alberto axudou a desenvolver. El foi cómplice administrativo de o que aconteceu. Compara vostedes aos políticos dun signo cos políticos de outro signo. Empeza comparando a doña Elena Espinosa, non se sabe moi ben con quen, porque non fixo referencia a ningún conselleiro da Xunta. E si compara a don José Blanco con dona Ana Pastor. Mire, don José Blanco deixou aprobado un proxecto de estación intermodal para esta cidade de Ourense. Doña Ana Pastor non deixou nada, porque o protocolo que vostedes asinaron emplazaba a que ao longo dos vindeiros 18 meses habería un novo proxecto, porque a día de hoxe non hai proxecto de estación intermodal. Fala vostede dun albergue de peregrinos como se estivese feito. Eu paso por a Rúa da Barreira casi todos os días e ali non vexo ningún albergue de peregrinos. E poderíamos falar de outras cuestións que vostede non mencionou, como a paralización do Centro de Interpretación de Parques Natural de Irás Vedras
o boicot da Xunta de Galicia ao proxecto de estación intermodal do AVE en Ourense, por eso aprobaron o desenvolvemento de proxecto de nova estación de autobuses, a falla de compromiso co plan estratégico termal da cidade, por eso don Alberto nunca quiso que salira adiante o consorcio necesario para facelo, por que non falar da imposición dun modelo de transporte metropolitano que está a xerar máis problemas que solucións na nosa cidade. Por eso, nós entendemos que esta reprobación é moi oportuna, inda que non exactamente nos termos nos que fai Democracia Ourensana. Moitísimas grazas. Vostede que é moi dado a interpelarme, só unha corrección. O señor José Blanco deixou feita unha maqueta amañada que non se podía nin realizar. Quero dicir, sí, unha maqueta que non se podía realizar, quero dicir, un plantexamento, pero non quedou nin por escrito. De feito, non había nin convenio con Norman Foster, non había nin convenio asinado, non había nada. Quero dicir, é curioso esa cuestión. Non había nada porque feito recoñecido polo propio estudio e pola propia xente de Norman Foster que hoxe sí teñen asinado un proxecto que se está a desenvolver. Por certo, estás a desenvolver, teñen creo que un plazo de 11 meses para presentalo, para presentar o proxecto definitivo, pero que vostedes tampouco tiñan o proxecto, tiñan unha maqueta, non, tiñan unha maqueta. Era unha maqueta único que existía, non? Bueno, pois ao mellor debería de explicarlle alguén do seu goberno, da súa etapa, aquelas cuestións. Recórdolle tamén que vostedes gobernaron e non recordemos aquel ano triste, sin ser comparable co calor que fixo este ano con respecto aos incendios. Ten agora a palabra o señor Araujo. Gracias, alcalde. Bueno, para rematar, eu entendo que aquí cada un ten que utilizar o seu discurso, pero hai cousas que non pasa nada por recoñecelas. É dicir, cando se plantexan necesidades para unha cidade, como pasou en este pleno, e é un goberno, o goberno galego, o que de entrada lle dá cobertura, pois cando se atende a persoas con discapacidade, por exemplo, e se crea un centro e se compromete o goberno galego, é unha boa noticia para todos, que dicir, non é unha boa noticia só para o Partido Popular. Eu, cando digo que Alberto Núñez se ganou o respeto, é que hai que pensar no momento histórico no que Alberto Núñez colle o goberno galego, no momento da crise económica, non? E se ganou o respeto porque conseguiu manter os servicios esenciales e incluso melloralos. E cando estamos a falar desta cidade, podemos decir que se fai a ampliación do complexo hospitalario ou se construye o Centro de Saúde do Couto. E se houbera construído o Centro de Saúde do Aponte, se esta cidade fora capaz de poñer o terreno a disposición da Xunta de Galicia, como a Xunta de Galicia reclamou en varias ocasións. Por lo tanto, aí a xente o sabe. Quer dizer, o marxe de que aquí cada un, bueno, pues intente tirar cara ao seu lado, a xente sabe que o Centro de Saúde da Ponte non está construído porque o Concello non tivo a capacidade de poñer o terreno. Non digo que xa fácil poñer o terreno a disposición, digo que non tivo a capacidade de poñelo. Non é unha cuestión menor remodelar, de alguma forma limpiar a imaxe da Catedral de Ourense, e foi un compromiso do goberno galego. Non é unha cuestión menor mellorar a imaxe do noso patrimonio e a conservación da Ponte Romana, ou acometer unha obra que viña tantos anos esperándose como era para recepcionar a Ponte do Milenio, darlle esa cobertura. Non é unha cuestión menor traballar nas cuestións de termalismo, que son parte da esencia desta cidade. Se lles empezo a enumerar a cantidade de actuacións, non tería tempo, evidentemente, a cantidade de actuacións pequenas que poñen en valor cuestións para a educación, como, por exemplo, a ampliación da Escola de Idiomas, pero tería que estar aquí media hora enumerándolles as obras que se estiveron a facer en diferentes centros, ou a creación de novos centros educativos, a creación de novos ciclos, adaptándoos á realidade socioeconómica desta provincia. E nos podemos quedar co campus universitario e cas novas titulacións. O campus Auga é un exemplo da conexión do goberno da Xunta de Galicia con esta cidade e a mí me parece importante para o futuro desta cidade. E aí seguiría dándolles voltas en outras moitas cuestións e a partir de aí, pois, o día das eleccións se saberá, non?
que din os galegos. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos, por tanto, aceptaban a emenda que non aceptan a emenda do Partido Socialista. Polo tanto, pasamos a votar en primeiro lugar a emenda e acto seguido pasamos a votar a moción de non se aprobar a emenda. Votos a favor da emenda do Partido Socialista? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, rexeitada por 17 votos en contra, 6 a favor e 3 abstencións. Pasamos, por tanto, a votar a moción tal cual foi plantexada polo equipo de Democracia Ourensana. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, por tanto, aprobada a moción de Democracia Ourensana por 14 votos, 9 e 3. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que será moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE para o desenvolvemento, dinamización e potenciación do campus universitario de Ourense. Ten a palabra... Sí, o profesor tamén Vázquez Barquero, ten vostede a palabra. Bos días de novo a todas e a todas co tempo compre. Si tivésemos que utilizar unha verba, unha palabra para resumir o comportamento do goberno municipal actual cara ao campus universitario de Ourense, nos entendemos, nos pensamos que a mellor verba é, señor alcalde, desidia. Desidia a hora de resolver a situación do peche da residencia de estudiantes. Desidia a hora de posicionarse no conflito laboral entre o personal da Administración e Servicios e a Universidade de Vigo. Desidia ante a recentralización de servicios e a perda de xestión do gasto do campus de Ourense. No tema da residencia, aí están as declaracións non rexeitadas por vostedes dos voceiros da Xunta de Compensación que xestiona os terreos onde se ubica a residencia. Declaracións feitas fai mes e medio. Apareceron nos xornais o 16 de xullo diste ano. E din o seguinte: a urbanización leva 6 meses varada no Concello á espera de saber se o Goberno municipal autoriza a construción dun aparcadoiro subterráneo. E agora veñen as presas, señor alcalde, cando onte, o 1 de setembro, empezou o curso académico. Mais ben o ano. Pero hoxe xa se están a presentar algunhas titulacións. Por exemplo, Dereito. E o resto farán os vindeiros días, concretamente os primeiros días da semana que ven. E agora preténdese resolver o problema cando os mozos e mozas xa fixeron, a maioría deles, a súa matrícula nas diferentes titulacións do campus e, por suposto, cando planificaron onde querían estudiar e en que condicións. Decida, señor alcalde, a hora de defender os lexítimos intereses laborais dos veciños e das veciñas de Ourense. O campus, señor alcalde, vai perder máis de 10 traballadores debido á recentralización de servicios. E vostede non fixo absolutamente nada para evitalo. Nin tan siquera mediou no conflito laboral entre o personal da Administración e Servicios e o rectorado. Eso sí, reuniuse cos representantes dos traballadores unha vez que a decisión xa estaba tomada polo Consello de Goberno da Universidade. Por certo, nesa reunión, señor alcalde, según apareceu nos xornais, os representantes dos traballadores lle informaron de que a recentralización na xestión do gasto relativo ao campus de Ourense tiña un impacto na nosa cidade de máis de 1,5 millóns de euros ao ano. Vale? E ese impacto anual é un impacto real.
non como acontecía no caso do Clube Ourense Baloncesto, cando se nos falaba a todos de impactos, pero eran impactos hipotéticos. Por lo tanto, nós non comprendemos esta situación, non entendemos a súa actitude. Moi solícito estaba vostede para que o Concello de Ourense pusese diñeiro para que o Clube Ourense Baloncesto subise a ACB e a cidade poidese acadar os retornos. Pero vostede non se move cando a xestión na universidade está a implicar unha perda de gasto real de 1,5 millóns de euros na nosa cidade. Neste asunto, igualmente que no resto, desidia, señor alcalde, desidia de vostede e do seu goberno. E mire, o balance ao final é sin residencia de estudiantes en tempo e forma, sen máis de 10 postos de traballo no campus e sen máis de 1,5 millóns de euros anuais de gasto na cidade. Para botar foguetes, señor alcalde. Eso sí, viva a volta ciclista a Ourense ao seu paso, a España, ao seu paso por Ourense. Viva, viva. Por certo, como pensa pagar os 40.000 euros que, según don Mario Guede e aquí ausente, vostedes lle prometeron a empresa organizadora de tan maiúsculo evento? Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas. Vostede, que ademais lle gusta debatir comigo moito, só llevou a facer varias apreciacións. Nótase que vostede volveu á universidade fai escasamente un ano, porque a centralización do gasto saben de fai 3 ou 4 anos que as protestas estaban e estaba outro equipo de goberno aquí. Pero tamén lle recordo máis. Recorda aquelas pegatas de Sociedade Anónima de Ourense? A residencia abriuse, creo estando vostede casi de vicerreitor. 20 anos despois foi vostede quen a pechou. 20 anos tiveron para arranxar ese problema. Pero repito, que se falte a falsedades non, porque a centralización do gasto, algo que foi problemático, estaban vostedes no goberno e a permitiron. Pero frente a eso lle comunico que despois estou encantado de manifestarlle as cartas, as conversas orais non, porque non quedaron gravadas, pero sí as cartas e os escritos co reitor reclamando un trato digno para esta cidade. E máis, cando baixo o goberno do Partido Popular, esta cidade tivo 3 titulacións, a parte das dobles titulacións, en poucos anos, algo que non ocurrira dende casi foi a creación do que era o campus universitario en Ourense. Fagolle únicamente estas apreciacións, nada máis, sin ánimo de debater. Ten agora a palabra o señor Martiño, sí, e vai ser o señor Vázquez Mato. Perfecto. Segundo. Señor Vázquez Mato, a súa palabra. Grazas. Se nos nomeamos en termos académicos, a Barquero chamas de profesor, a min tocaríame doutorando, non? Doutorando, claro, se non hai trato diferencial. Gustaríame empezar esta moción dicindo, queridos telespectadores. Queridos telespectadores. Isto é o que importa. Da igual o resto. Queridos telespectadores, non? E quería decir tamén outra cousa. Apúntame por aquí Miguel, que ainda que non pode falar porque está incómodo e demais, que queremos reprobar a Corval e presentar unha queixa formal ao alcalde porque non estamos seguros debaixo destas lámparas que hai aquí e non sabemos se vamos a sair mal daqui. Ves, isto é unha broma. O do WhatsApp era unha broma, Gonzalo. Non sei se teño que decilo. Non pillas a ironía? Señor Corval, non se asuste. É unha cuestión ao marxen. Manifestamos que o que parece ser foi un enganche. Non caiu a lámpara por si sola, sino que foi un enganche e un tirón. E estas están seguras, non? Queremos que non se enganchen vostedes delas. Teñen bastante e está proclive, pero non queremos ver aquí enganchados. Eu simplemente quería facer esta butade, un pouco tamén para rebaixar a tensión e para decirlle a Gonzalo que a ironía vai nas palabras. Non teño que decirlle ao alcalde, cando lle chamo a atención por emplear o WhatsApp, que, alcalde, e é unha broma. Senón, a ironía non funciona. E ti perfectamente o coñeces. Pero, queridos telespectadores, vamos allá. A
acaba de quedar bastante claro nesta moción que o concepto de autonomía política na universidade non existe moito. De feito, aquí hai como contrapoderes, non? Pero a min gustaríame levalo, será porque sou doutorando, todavía non estou no escalafón dos profesores, gustaríame levalo cara ao meu ámbito, que é o ámbito dos doutorandos, dos investigadores, da investigación aplicada. E eu quería facer un par de preguntas. Cantas teses doutorais que saen da universidade, do campus universitario de Ourense, cantas teses doutorais fanse a propósito dos recursos municipais? Cantos convenios hai abertos? Cantas liñas de investigación aplicada hai abertos no Concello de Ourense? Cantos proxectos piloto implementa este Concello a través da universidade? Cantas prácticas? Eu sei non porque movome nese mundo, e digo vos moi poucas, pero agora hai tamén antes, sinto decilo, Barquero, tamén antes. Eu, que pola miña profesión, digamos, e vocación, traballo moito con entidades menores, con concellos, en proxectos de investigación. Eu teño a desgracia de que teño colaborado na provincia de Ourense en proxectos de investigación aplicada con concellos de todas as cores políticas, Partido Popular, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego. En todos eses concellos temos proxectos de investigación abertos no noso departamento, e no Concello de Ourense nin o primeiro. Pero nin agora, eu levo na universidade dende o ano 2002, pois nin dende aquela. Entón, eso di moito de como se están construindo estas dúas institucións que están no mesmo espazo e que non comparten sinerxias. Vai haber unha moción a posteriori de termalismo, e eu pregúntome, non é unha liña de investigación aplicada toda a liña da xeotermia, de que industria podería sair derivada da explotación das augas mineromedicinais ou termais. Ourense está apostando por un plan estratégico de desenvolvemento turístico coa chegada da alta velocidade. Aí está a universidade. Quer dizer, esa é a fórmula coa que se ten que camiñar cara adiante. Entón, cal é a posición de Ourense en Común? Pois, por suposto, vamos a apoiar isto, e só queremos ter unha reflexión a propósito do punto 1. O punto 2 concordamos, nós poríamos todavía moitos máis obxectivos aí abaixo, pero valen de sobra. E só un punto, que é o punto 1, que é a que fala da instar ao alcalde de Ourense a que adopte as medidas axitadas para a reapertura urxente e inmediata da residencia universitaria de estudantes do campus de Ourense. E eu aquí repitolle a pregunta que lle fixo Barquero, e é: vai haber un proceder diferente co Centro de Saúde do Couto ao que se seguiu na residencia universitaria? Porque todavía non sei se respondeu, non? Pois eu fagolle esta pregunta tamén ao señor alcalde. Moitas gracias. As preguntas despois terán a oportunidade de presentalas e responderemos, claro, quero decir, para non entrar na cuestión, non hai ningún problema, El lunes lo vamos a recordar. El lunes, recórdolle que estou en Madrid, meu. E ten agora a palabra xa me esquecín, por parte de Democracia Orensana, quen vai intervir? Sí, por favor, quen vai intervir? Vostede, señor Pérez Jácome, perfecto. Ten vostede a palabra. Es que se me olvidaba que estábamos en el pleno. Vamos a ver, ¿dónde están las anotaciones? Eso, que el tema de instar, porque no quedó claro, yo no sé en qué idioma hablo. Dije antes, y lo volví a decir yo antes de que Ledicia me corrigiera, dije que nosotros en esas mociones que tienen que ver con Ourense, algunas las promovimos y tal, y nosotros mismos, y votamos siempre a favor. Pero en una vez se nos olvidó una de sanidad. O sea, yo mismo lo dije. Y luego ya me dijo, no, también la otra. Y es verdad, también otra más. No solo fue otra. Obviamente nosotros no tenemos un pensamiento único y cerrado en el que queremos siempre lo mismo a través de los años. Eso sería realmente de locos. El otro día yo creo que tiene sentido. Estuve pensando y tiene sentido esta frase que es, hay que ser fiel a los principios. Pero no se puede tener siempre los mismos principios. Esto no tiene que ver con el chiste de Groucho Marx. Tiene que decir que como no evoluciones, válgame Dios. Entonces, hasta que tú realmente encuentres algo que realmente crees, en lo que realmente no tiene defectos en lo que es la argumentación, pues es lo que nosotros vamos. Entonces, creemos que todo lo que tiene que ver con Ourense tiene sentido y lo otro no. Me hace gracia porque en la reprobación a la Xunta de Galicia que se ha hecho aquí hace un momento, en el que el gobierno de la Xunta de Galicia ha salido reprobado por su discriminación con la ciudad de Ourense, ha tenido la abstención del grupo de Ourense en Común. O sea, se involucran y votan cuando es una moción del cambio climático,
pero non se involucran e votan contra a discriminación de Ourense. E resulta que, como dicen que isto es electoralista, en la anterior moción no intervinieron en la primera intervención, pero en esta sí que intervienen porque, claro, no la presenta Democracia Insana, la presenta el PSOE. Con lo cual, realmente ellos no debaten por si realmente lo que se debate puede la ciudadanía o no. Debate de si puede beneficiar a Democracia Insana o no. Son impresionantes. Hemos dicho aquí, hemos llevado mociones en contra de la discriminación por las inversiones en el tren, por la Ribeira Sacra, por la universidad, temas que son concretamente de Ourense. Respecto a este tema de la universidad, obviamente estamos a favor de la moción. Todo lo que sea pedir para Ourense, Ourense es bestialmente discriminado. El campus de Ourense es, por desgracia, el peor es de los peores casi que hay de las 5 sitios donde hay grandes campus en Ourense. El de Ourense es de los peores y más castigado y obviamente estamos totalmente, cuando somos la tercera ciudad de Galicia, y estamos totalmente de acuerdo en lo que pide aquí la moción del PSOE. Todo lo que sea evitar la discriminación de Ourense estamos totalmente a favor. Y respecto a este tema también tengo que decir, señor alcalde, que antes no me dejó, que opino igual que Barquero en lo que pasó con la concelleira dimitida. Obviamente hacerlo 3 semanas antes de unas elecciones obviamente no es por mutuo acuerdo, es porque aumenta el grave. Y voy a recordar un hecho muy bonito cuando dimitió aquí nuestra compañera Anabel, nuestra concejala Anabel, que dimitió, que por cierto va de 4 en la lista, que saltaron de decir que había problemas en Democracia Insana, y va de 4 en la lista a la Xunta de Galicia, con lo cual, como ves, nuestras relaciones con ella son de maravilla. Pues la noche antes de dimitir, ¿sabe lo que hizo este señor, el alcalde? Mandó llamar aquí a una secuaz del Ayuntamiento de Ourense y le dijo: mira, Anabel, que si quieres no dimitas, que el acta es tuyo, si es porque Gonzalo te obliga, tú no dimitas, tú no dimitas. Esto es lo que hizo este señor con una de sus asesoras, que la llamaron por teléfono aquella noche. La llamó por teléfono aquella noche. Eso es totalmente Entonces lo hizo ella de motu propio. Lo hizo de motu propio, porque las llamadas quedan grabadas. Las llamadas están grabadas. Lo hizo ella de motu propio. Que la grave. Lo hizo ella de motu propio. Yo desde luego no tengo capacidad ni... Lo hizo. Bueno, señor Pérez Jácome. ¿Quién se va a fiar de usted lo que pasó con Isabel Castelo? Hombre? ¿Quién se va a fiar? Señor Pérez Jácome, yo no le voy a entrar en su juego tan sucio. Le aseguro que... Sucio es usted obligar a hacer esa llamada. Sucio es esa llamada de teléfono, Le aseguro que yo no tengo nada que decir. No, lo hacen sus empleados, lo hacen sus asesores porque sí, ¿verdad? Bueno. Porque sí. Yo le aseguro... sin su autorización, hacen esas llamadas. Bueno, eso no se lo cree nadie, hombre. Usted marca las pautas y usted manda y ordena. Nadie. Bueno, pues si no se lo quiere creer usted, no se lo crea. Mi relación con la señora Anabel quedó en la discreción total. Tengo un gran respeto por esa señora, a la que me encontré en muchas ocasiones, y mis conversaciones con ellas con respecto a su grupo ni a otros grupos nunca han salido. Llamaron por teléfono la noche anterior. Y respecto a Isabel Castelo, no os podéis ver, no me vengas con rollos, hombre. No os podéis ver. Moitísimas gracias. No acabé, queda 1 minuto 36. Creo que ahora, para ser admitido en el Partido Popular, exigen llevar un cuchillo clavado en la espalda. Creo que es un requisito. Pues, ¿qué tengo que decir más? Sí, que como estamos en la época electoral, pero claro, la campaña empieza el jueves, que me gustaría pedir el voto directamente para Democracia Insana, pero todavía no está permitido. Pero que conste en acta que me gustaría pedirlo. Ten agora palabra a concelleira de Cultura y Educación, a señora Iglesias Cortés. Tenga palabra. Muchas gracias, señor alcalde, y buenos días a todas y a todos. Presentan ustedes, señores socialistas, este pleno una moción donde se tratan temas de interés, como puede ser temas relacionados con educación en sus primeros párrafos, temas del campus universitario, residencia universitaria, etcétera, etcétera. No hay duda, y le vamos a adelantar ya de antemano, que vamos a apoyar esta moción, como no puede ser de otra manera, ya que desde este Gobierno somos conscientes de la importancia que tiene el campus universitario en nuestra ciudad y de que si hay algo o si hay alguien que es el futuro de nuestra sociedad y el valor más grande que podemos tener son los jóvenes. Por lo tanto, vamos a apoyar esa moción y vamos a apoyar esa moción también porque consideramos que es necesario potenciar y agilizar esas relaciones entre el campus universitario y el concello de Ourense. No hay duda que en el tiempo que llevamos, hablo del tiempo que llevamos nosotros, no del anterior, que ya se realizaron acciones conjuntas entre el campus universitario y el concello de Ourense a través de diferentes concellerías, la Concellería de Turismo y Termalismo y la Concellería de Educación a través del Congreso Internacional del Agua, el 23 y 24 de septiembre, el Día Mundial del Agua, cursos de termalismo, salud en el campus de Vigo, control microbiológico de las aguas termales, etcétera, etcétera. Pero bien,
También tengo que decir, aunque sí apoyamos la moción, que estamos en el mes de septiembre. Estamos en el mes de septiembre y, como siempre, cada año hay grupos políticos, con todos mis respetos, que aprovechan para hacer política de educación y política en el ámbito educativo. No podía faltar en esta moción. Como ustedes hablan en un principio, por ahí por la tercera línea, de los recortes de la Xunta de Galicia en materia de educación impuestos por el Partido Popular. Bien, pues mientras ustedes hablan de recortes y de todo lo que quieran, desde el Gobierno del Partido Popular podemos decir y podemos hablar de las inversiones de 2,3 millones de euros que se hacen en la ciudad de Ourense, 39 obras y en 29 centros educativos de la ciudad. A modo de ejemplo, porque no me va a dar tiempo de nombrar todos, tenemos en el CEIP Aponte 20.000 euros, CEIP Albino Núñez 12.000 euros, CEIP As Mercedes 12.000 euros, CEI a Inmaculada, 25.000 euros, CEI Mariña Mansa, 22.000 euros, Manuel Sueiro, 40.000 euros, adaptación del Salón de Actos para nuevos ciclos en el Centro Integrado de Formación Profesional Afarisía, 121.000 euros, IES Blanco Amor, 60.000 euros, Escuela Oficial de Idiomas, ampliación, 411.000 euros, reparación del Centro de Educación Especial Miño, 60.000 euros, etcétera, etcétera. Así podríamos seguir hablando de estos recortes que hace la Xunta de Galicia en materia de educación. No nos podemos olvidar que es la única comunidad autónoma que tiene congeladas las tasas universitarias. Pero sigan ustedes con los recortes mientras otros siguen trabajando. No nos podemos olvidar tampoco de la creación y el desarrollo del Plan Gallego de Potenciación de Lenguas Extranjeras, de enseñanza plurilingüe, bilingüe, de la puesta en marcha de 257 centros educativos plurilingües, con lo que eso trae de ventaja para las familias, ya que no todas las familias tienen la posibilidad de mandar a sus hijos a estudiar al extranjero o de ir en verano a estudiar. El proyecto Avalar, 52.000 alumnos y 531 centros, pero seguimos hablando de recortes en materia educativa. Mientras unos siguen hablando, otros siguen actuando y ojalá podamos seguir invirtiendo mucho más. Todo esto no va a depender de los debates que tengamos aquí, va a depender de alguien más inteligente, que son los ciudadanos y ciudadanas gallegos. Todo va a depender de lo que quieran los ourensanos y ourensanas. Y en la segunda intervención le hablaré de la residencia universitaria. Nada más y muchas gracias. Perdón, empeza a segunda quenda, toma a palabra o profesor Vázquez Barquero. Sí, un segundiño, solo un segundiño, que non, é que non me están dando aquí. Denlle voz ao señor Vázquez Barquero, por favor. Si non é igual. Repito, profesor Vázquez Abad, doctor Vázquez Abad, son as dúas cousas. Sin acritude, mire, actualice os datos. Eu fui vicerrector entre o ano 1994 e 1998. E a residencia da que estamos a falar inaugurouse, ocupouse o 27 de setembro do 2001, 3 anos despois de que eu deixara, máis de 3 anos despois de que eu deixara o cargo. Polo tanto, na miña xestión na Universidade de Vigo eu non tiven nada que ver con ese proxecto en concreto. Vale? O que si fixemos no noso mandato foi promover que houvese unha residencia de estudiantes nesta cidade. E por aquelas tivemos que litigar con don Manuel Fraga Iribarne, que pretendía ceder, entre comillas, evidentemente, o proxecto de residencia universitaria a unha fundación. Quitáballo a universidade e cedíallo a unha fundación. Aquilo foi a xuzgado. Vostede daquelas non sei se estaba en Alemania, en Vigo, en Santiago, onde estaba, pero aquelo rematou no xuzgado e algún dos presentes nesta sala poden rememorar aqueles tempos. Polo tanto, do que aconteceu despois nesa residencia de estudiantes non me bote a min a culpa, porque quen a inaugurou e quen permitiu a ocupación foron vostedes. E aquí está o recorte de prensa, o conselleiro Currás, o seu alcalde Manuel Cabezas, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, a cada un o seu. Dona Belén fai un relatorio
de méritos, fala de inversións en mantemento anual de centros, eso ven do oficio. E sempre se fai, porque non se vai a permitir que os centros se caigan. Fala dun plan galego de potenciación das linguas estranxeiras. Pero vostede non fala da rebaixa nos orzamentos da Consellería de Educación. Deso non fala. Nin tampouco fala da mengua na plantilla de persoal docente e da administración que está a sufrir esta comunidade autónoma. Deso non fala. Non fala porque, evidentemente, eso de mérito ten pouco. Martiño, ten razón. Ten razón, evidentemente, hai que potenciar o campus. E por eso vai a moción, vai en clave positiva, non vai en clave negativa, inda que, evidentemente, dende tempos, vamos a dicir, inmemoriais, existe unha dinámica de cooperación. Xa cando gobernaba o Partido Popular. Mais alá das pretendidas imposicións de don Manuel, había unha política de colaboración entre o... Moitísimas grazas. Ten a palabra agora o señor Vázquez Mato, o doctorando. Que falta de respeto. ¿Qué? Bueno, queridos telespectadores, vamos allá. Falou o portavoz de Democracia Orensana de electoralismo e de que nos non apoiamos a súa moción dicindo que era electoralista, pero, sin embargo, sí que apoiamos esta, cando tamén é electoralista. E empregou 5 minutos e medio do seu tempo na moción en falar de outras cousas e 30 segundos contados na moción que algo así que viña a decir nos apoiamos todo o que faga a universidade, todo eso apoiamos, é dicir, eso é o posicionamento de Democracia Orensana respecto da proposta que está na moción. A Consellería do Partido Popular fixo un relatorio, como ben comentaba o portavoz do Grupo Socialista, de centros, de inversións de centros, pero a miña reflexión iba cara a outra liña, e de feito, por eso mesmo, Marquero, por eso mesmo apoiamos esta moción, porque entendemos que é constructiva e camiña cara aí. A miña reflexión iba a transferencia de coñecemento que saia do campus, non só a organizar congresos e cousas que están moi ben, senón a que a xeración de coñecemento e a xeración desa investigación aplicada, esa famosa innovación do noso campus, sexa aquí, porque eu, de verdade, eu falo do meu, porque eu falo do meu grupo de investigación, do meu departamento, non hai liñas de investigación aplicada dentro deste Concello. E estámoslo facendo, e non teño ningún problema en dicilo, en concellos do Partido Popular do resto da provincia, e estamos colaborando con eles, porque un pouco, eu entendo que aí sí que non ten nada que ver a afinidade ideolóxica, e na que se ve que dentro da universidade non é autonomía política, e aquí evidenciase moi ben que hai dous polos. Pero a miña proposta iba máis cara aí, que o Concello debe ser máis permeable de cara a todas esas liñas de investigación, e incluso implicarse e favorecer proxectos pilotos, proxectos experimentais, e a universidade vai estar encantada, e os meus compañeros doutorandos vamos estar encantados de que as nosas teses doutorais non sexan sobre as pirámides de Egipto e sexan da Ponte Romana, porque a temos aquí. E a eso vou, que se abran máis liñas de colaboración. Apoiaremos a moción porque entendemos que vai neses termos. Grazas. Moitas grazas. Ten o turno agora o señor Pérez Jácome. Muchas gracias. La Universidad Española, qué magnífico lugar en el que se puede ser vicerrector sin tener un doctorado. Eso ocurre en muy pocos sitios. ¿Sí o no, Barquero? No estoy diciendo por ningún ataque, simplemente que ya que presumimos tanto hay que decir que en España es de los pocos sitios del mundo donde se puede ser vicerrector sin tener doctorado. Con esto no quita de que tú puedas tener. Con esto no quita, ahora no, pero cuando fuiste tú, a ver si se entiende. Lo que quiero decir, eso no tiene nada que ver, por supuesto, con el talento. Tú puedes tener muchísimo más talento que gente que tenga doctorado, o mucho más talento que cuando lo acabe Martiño, el que está haciendo. No tiene nada que ver el tener talento y conocimientos con tener doctorado. Pero bueno, simplemente eso, ya que aludimos tanto a temas burocráticos y de papeleo y no sé qué, pues hacer mención a eso. Nada más, simplemente decir que vamos a apoyar, obviamente, más esta moción, en la que aquí se han vertido muchísimas acusaciones y que no me gustaría también dejar sin vertir alguna más. Más que acusaciones, ataques, incluso personales, si el alcalde lo permite.
y tiene que ver con Martiño, que está presumiendo todo el rato, es el que trabaja, es el que dice todo lo que hay que hacer, los demás solamente le damos historias, él presume, pero habla un poco también de tu condición. Antes dijiste tú, yo monté una cooperativa, habla de que casi todos vuestros ingresos son dinero público, de las subvenciones que tenéis, e de que, macho, moi empresario, non eres, cando tuveches que coller media dedicación exclusiva aquí no Concello. Eu, por exemplo, nunca tuve unha dedicación exclusiva en ningún sitio onde estuve, na Diputación e Concello. Yo non tengo sueldo. Tú sí, aquí que nos vengas derbarrando de tal, ni tu compañera tampouco, que trabaja en un sitio donde también, ligado a unha ONG, donde están bien todas subvenciones. Vale? Entonces non me vengas presumiendo, carallo, cando te atacan a ti vamos a falar da moción, vamos a falar da moción, queridos telespectadores. Hai que presumir menos e ser máis humildes, que ya visto lo que le pasó a Podemos. E como me queda un minuto voy a decir un detalle fantástico de lo que es esta gente en el Parlamento Español de Podemos. Resulta que tenían un tío de Ourense que fue elegido diputado en diciembre, por supuesto en 6 meses xa votaron a calle, xa quedou fora Podemos sin representación, e niso le ocurre outra cosa a estos que decir, ojo con nuestro representante que ha quedado fuera, que fíjense si es impresionantemente buena persona y un tío diligente, que es el primer diputado en devolver el teléfono móvil que le dejó el Parlamento. El primero en devolverlo. Fíjense el grado de practicidad que tienen estos elementos, a lo que le llaman trabajar y ser eficaz. Moitas grazas. Ten para acabar esta última quenda, esta segunda quenda, a concelleira señora Iglesias. Señora Iglesias, ten vostede a palabra. Muchas gracias de nuevo, señor alcalde. En Martiño, la idea que usted, de la que acaba de usted hablar, de la universidad, es muy buena. Yo creo que va un poco más allá de la moción que se trae hoy. Podría presentarla como una moción que probablemente vaya a tener, y seguro, el apoyo de este gobierno municipal. Le entendí, señor Barquero, que hablaba de los docentes de la Comunidad Autónoma Gallega, de que había menos, etcétera, etcétera. Bueno, quiero decir que es la única comunidad autónoma que tiene convocatoria de oposiciones todos los años, desde hace, no quiero meter la pata, pues no sé, 15 o más para aquí, para docentes. La única comunidad autónoma. Y sí, bueno, pues trae papeles y lo comprobamos, no me voy a perder los 3 minutos. Y cada 3 años oposiciones para inspección. Eso es la realidad, y si no, Tejerina trae para el siguiente pleno documentación y comprobamos lo que acabamos de decir. Ya para terminar, hablábamos de la residencia universitaria, no hay duda de lo necesario que es que Ourense tenga una residencia universitaria, pero vamos a ser un poco sensatos, que la residencia universitaria no la cerró el Partido Popular. La residencia universitaria se encuentra cerrada debido a 2 sentencias judiciales que anularon la licencia de apertura y la ordenanza de caducar su licencia de obra. Eso por un lado. Por otro lado, que me hablan ustedes en la moción de agilidad de este gobierno municipal, tanto los técnicos municipales, repito, los técnicos municipales como este gobierno ha actuado con total diligencia para resolver un problema heredado, pero un problema heredado de la mala gestión de un gobierno anterior, y no nos vamos a meter de todo lo que pueda acarrear ahí. Y por otro lado, creo que se acaba de presentar documentación antes de ayer, miércoles, a las 13:30 del mediodía, se está informando y valorando y tendremos noticias. Nada más, muchas gracias y apoyamos la moción. Moitísimas grazas, por favor, non dialoguen. Pasamos, non se presentou ningunha emenda a esta moción tal cual foi presentada. Pásase a votar, por tanto, na súa integridade tal cual foi plantexada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda aprobada con 26 votos a favor, 0 abstencións, 0 en contra. Pasamos ao seguinte punto, 3.7, moción do Grupo Municipal Partido Socialista de Galicia PSOE para instar o Goberno da Xunta de Galicia ao compromiso e apoio ao desenvolvemento efectivo do Plan Estratégico Termal do Concello de Ourense e o impulso definitivo a Ourense como capital termal de Galicia. Ten a palabra, neste caso, o señor Vázquez Barquero tamén, de novo. Ten vostede a palabra. Sí, dona Belén, a residencia de estudiantes abriuse no ano 2001, a inauguraron vostedes co señor Currás a fronte, por lo tanto, non nos botanos responsabilidades. Ben, entrando en materia, como diría don Gonzalo, por favor, para nós esta é unha moción oportuna e procedente. A verdade é que cando empezamos a traballar nela non tiñamos nin idea do que acontecería despois. Non tiñamos nin idea de que a conselleira de Termalismo, dona Isabel Castelo, presentaría a súa dimisión. Non tiñamos nin idea
que a seguinte persoa na lista do Partido Popular, doña Amalia, dimitiría tamén antes de tomar posesión. Por certo, unha persoa experta en servicios sociais, unha cualificada traballadora deste concello. Para nós, que non tomase posesión, señor alcalde, é un cuestionamento claro da súa política, polo menos no eido dos asuntos sociais. Tampouco tiñamos nin idea, don Jesús, de que a dimisión de dona Isabel iba a desencadear unha crisis sin precedentes no seu goberno. Uns conselleiros perden competencias, outros as gañan, e prodúcese tal totum revolutum que o que vostede fai realmente con esta remodelación é autocensurar a labor desenvolvida polo seu goberno en bloque. Porque non é creíble que a chegada de don Carlos Campos requira tal remodelación no goberno. E unha das consecuencias desta remodelación e, polo tanto, desa autocensura é que nomea como conselleiro de termalismo o señor Pumar, vicepresidente da Diputación de Ourense, nada máis e nada menos. É dicir, vostede, señor alcalde, renuncia a ter unha política termal autónoma e deixa a mesma política termal deste concello, desta cidade, en maos do señor Baltar. Nin máis, nin menos. Resumindo, cando iniciamos o traballo desta moción non tiñamos nin idea que o termalismo, que a política termal de Ourense cidade iba a xerar tal tsunami no seu goberno, señor alcalde. Pois ben, nós non renunciamos a que este concello, a que esta cidade teña a súa autonomía e que desenvolva unha política termal propia. E para elo, o Concello de Ourense aprobou a iniciativa do seu partido no ano 2007, se a memoria non me falla, un plan que contemplaba a creación dun consorcio interinstitucional con participación de entidades privadas para desenvolver ese plan estratégico, para acadar os recursos financeiros necesarios para leválo adiante. Pero, claro, dende que chegou o señor Feijóo á Xunta de Galicia, por certo, paladín do termalismo, manteu claramente que non iba a participar en ningún consorcio do Concello de Ourense. Nin tan siquiera despois de ser nomeada a nosa cidade como capital termal de Galicia polo Parlamento galego. Nin tan siquiera para desenvolver unha iniciativa como Plan Estratégico Termal da nosa cidade proposta por o seu partido político. Por certo, o estatus de capital termal é un nomeamento que a Xunta de Galicia tenta de agochar por todos os medios. E a evidencia está aí. A mostra é a señalética instalada a instancia do goberno do señor Feijóo nas diferentes autovías que se achegan á nosa cidade. Cando un vai cara a Ribadavia pode ver Vila Termal, cando un vai a calquer sitio da provincia de Ourense onde hai recursos termais, así aparece. Pero cando chegamos a Ourense aparece o anagrama dunha fontiña que ninguén sabe o que realmente significa. Por que non aparece reflexado claramente estatus de capital termal? Porque vostedes non creen en eso, empezando polo señor Feijóo. E agora chegan as eleccións. Claro, e o señor Feijóo promete o ouro e o mouro. Promete inversións termais en Ourense e lle pide a este concello que fixe cuantías e prazos para desenvolver na nosa cidade para construir un hotel balneario. Ben, pois nos lle plantexamos o señor Feijóo, se é que chega a renovar a súa condición de presidente da Xunta, confiamos en que non, e lle plantexamos tamén, se é o caso, ao novo presidente da Xunta, pois eso, que le ven adiante o apoio
reivindicado por vostedes mesmos cando se aprobou o Plan Estratégico Termal. É dicir, o apoio á creación dun consorcio multiinstitucional. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Barquero. Ten agora a palabra a señora Piñeiro. Señora Piñeiro, ten vostede a palabra. Antes de entrar en materia, gustaríame responder a unha serie de alusións verquidas por Gonzalo Pérez Jácome. Mirade, eu traballo no eido dos servicios sociais e, efectivamente, a entidade para que traballo ten diferentes fontes de financiación. Unha parte importante é unha fonte de financiación pública porque as institucións públicas, unha das prioridades que teñen que financiar son exactamente eso, os servicios sociais, que gracias a entidades que pasan verdadeiros problemas para levar a cabo a súa labor, moitos dos lugares onde non chegan as institucións, pois chegan as entidades que traballan no ámbito dos servicios sociais. E, efectivamente, para min é unha prioridade, trasladeillo a concelleira cando falamos da modificación de crédito que está pendente. Para nós a prioridade é financiar os servicios sociais. Desde logo que sí, para outros o mellor é construir aparcamentos. Vale. No que respecta á moción, bueno, creemos que o Concello de Ourense debe focalizar, recoñecer e defender as súas potencialidades, porque é unha máxima buscar onde están as potencialidades deste Concello e ver como se pode medrar a través de elas, non inventarnos outras que o mellor están en outros lugares pero non están en Ourense, que é o que ten Ourense, de onde se pode medrar, non? Unha das cuestións nodais do plan era o deseño dun novo modelo de cidade a partir dos recursos termais. Nos entendemos que esa cidade saudable non é só ter un medio de transporte que te leve ás termas, por exemplo, e tamén que ese medio de transporte pois non bote fume. O novo modelo de cidade ten que ser repensado en múltiples ámbitos, dende o urbanismo, dende a mobilidade. Para eso Ourense en Común sempre defendeu repensar a cidade dende a mobilidade, e efectivamente tamén pode ser dende o termalismo. Pero que termalismo? Esta é unha pregunta clave. Que termalismo defendemos? Un termalismo de pozas e balnearios? Exclusivamente. Nos queremos que non. Que ten que haber algo máis. Ten que haber industria, ten que haber saúde, explotación xeotérmica, e como decía Martiño antes na anterior intervención sobre a universidade, liñas de investigación abertas coa universidade neste eido. Nada máis, gracias. Muchísimas grazas, señora Piñeiro. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Señor Pérez Jácome, ten vostede a palabra. Sí. Ledicia, no solo estás a favor del gasto público en esos temas, es que vives de eso, es lo que yo un poco quería matizar. Entonces, no estés, cuando tú vives de los impuestos, igual que Martiño, cuando se vive de los impuestos porque se vive del dinero público, cuando vivís del dinero público, no estéis tan en contra de la gente que gana dinero de las empresas privadas, de los que decís esos especuladores, porque esa gente es interesante, que existe esa gente para que paguen impuestos, si no nos vamos al comunismo. Entonces, coño, ya que vivís del dinero público, no estáis tan en contra de los empresarios. Coño, escucha, ojalá ganaran más para que paguen impuestos, ojalá ganaran más. Ojalá ganaran más para que pagaran impuestos. Otra cosa es que después otra cosa es montar negocios, como por ejemplo el parking ese, que es una estafa, porque eso no es un dinero legítimo, porque es un sueldo de todos, como las eléctricas. Cállate un poquito que estoy hablando yo. O por ejemplo las eléctricas, yo estoy en contra de las... Oiga, pero vamos a ver, pero tú de qué vas. Señor Piñeiro, por favor. ¿Tú de qué vas? Te recuerdo cuando tu padre vino aquí a insultarme, no lo llevamos al final al juzgado. Por favor, señor Jácome, vale. Señor Jácome, por favor. Continúe vostede. ¿No era tu padre? Tempo. Por favor, non. Foi moi desagradable e espero que esas palabras non consten e pido que se retiren. ¿Que se retiren lo que? Que se retiren da... ¿Cómo se van a retirar? De eso nada, no se retira nada de lo que dije yo. No se retira nada de lo que dije yo. Vamos, hombre. ¿Acaso no vino el padre de Jackie a insultar? Me llaman mi hijo de puta. Vamos, hombre. Hay que retirar. O sea, los hechos hay que ocultarlos. Eso es lo que tú quieres ocultar, lo de Isabel Castelo. Vamos, hombre. Andáis a puñaladas, tú sobre todo con ella, que le hiciste una putada antes de la Xunta, ¿o por qué tienes que se fue ahora? Vamos, hombre. Bueno, total, a ver si crees que somos tontos. Bueno, el tema del balneario. Hay que ser visionarios, y realmente la gente que es visionaria es la gente... No pierda los nervios, alcalde, no pierda los nervios.
la gente que realmente es visionaria muchas veces no es entendida en ese momento. Si siempre lo dice aquí Armando G, a veces. Ustedes imagínense a alguien en los años 60 y 70 protestando contra el tabaco. Un loco. Protestando contra el tabaco. Oye, mira, no me contamines. Oye, mira, también contamino los coches. Déjame en paz que estoy fumando. El rollo era así, hasta hace poco, ¿no? Cuando la gente fumaba había que joderse. Se tardó muchas décadas en solucionar el problema de que unos podían molestar a otros con el tabaco. Estamos en una historia parecida con el ruido. Está aquí Armando Gea, que es uno de los pioneros en España en liderar esa lucha, que es la misma que del tabaco. Alguien que saltándose los derechos, te agrede acústicamente y se tardará a lo mejor una década o dos en que eso se admita, que se considerará que es algo intolerable y que lleguemos a avanzar como a lo mejor están ya avanzados en otras situaciones del mundo. Pero la gente no lo entiende, ¿no? Entonces es bueno que, claro, en ese momento no eres entendido, pero luego te queda el honor de decir, pues mira, fuimos de los primeros en verlo. En ese caso Armando Gea lo es en el tema del ruido. En el tema del termalismo, Democracia Orensana fue el primer partido que dijo algo que era como una especie de sacrilegio. Como es de aquí de Orense, no se puede hablar en contra de él, que el termalismo es un bluff. Es un auténtico bluff. No es el motor económico de nada, ni va a ser. Cuando nosotros propusimos un parque acuático, mucha gente se rió. Hoy no se ríe nadie, lo demanda todo el mundo. Lo mismo cuando decíamos que íbamos a conseguir subir tanto en los concejales, la gente se ría. Ja, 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 alcalde inspector, ja, ja, ja. Vamos a triplicar los concejales. Al final no los triplicamos, los cuadruplicamos. Ahora si decimos que vamos a conseguir en la Xunta un diputado, nadie se ríe. Si decimos que vamos a conseguir dos, nadie se ríe. Quedan todos callados. Antes se rían. Lo del termalismo es lo mismo. Mire, es una bendición tener esas termas en Orense, porque es una maravilla tener unas termas gratuitas donde emana el agua y se hace eso. De ahí a que se pueda explotar para ser una mina de oro, ustedes se nota que nunca montaron un negocio. Pero vamos a ver, alma de Dios, ¿a usted no le parece raro que los que quieran montar un hotel balneario sean los políticos y la gente y no los empresarios? Si fuera un chollo, ya lo montarían los empresarios. Pero ¿cómo van a montarlo si resulta que el de Mondariz está en bancarrota y están reculando? Y otros balnearios por España están en bancarrota. ¿Ustedes conocen lo que pasó ahora en un balneario en Extremadura? Vino un tipo, un inversor, que estafó casi todo el pueblo. Y que está ahora el pueblo intentando explotar el balneario y que no hay forma de sacarlo adelante. ¿Por qué? Porque no hay demanda suficiente, algo fundamental en el mercado y que este señor sabe algo de eso. No sé por qué tiene la venda en los ojos con el termalismo, señor Barquero. Oferta y demanda. La demanda no es suficiente. Y voy a poner un dato escalofriante. Cuando las termas de ahí, las maravillosas termas de las Burgas, se cobraban 2 euros, se bañaba una persona al día. Ese es un motor económico. Cuando se cobraba 2 euros, se bañaba una persona al día. Las termas de Outariz, vienen miles y miles y miles de personas. Mire, aparte de las rulós que vienen allí a deixar a merdas que veñen de fora de Ourense, las personas que van, métense un baño e píranse. No da para mantener un bar. La prueba es que no hay ni un bar. Dime tú un sitio que es la hostia a nivel turismo y no da ni para mantener un bar, porque el bar de enfrente ya cambió 3 veces de mano y está en bancarrota también. Lo tuvo que dejar el chico, el que lo había cogido. O sea, no da para mantener un bar y vosotros queréis que sea el motor económico de Orense, pero estáis bien de la cabeza. Estáis bien de la cabeza. Está el balneario de Mondariz, o sea, una cosa es que sea una maravilla para bañarse en él y tener esas termas, y otra cosa es pensar que hay un modelo de negocio. Ahora mismo está hablando Telegram, que dicen que dentro de poco va a superar a WhatsApp, pero Telegram tiene un problema, no tiene modelo de negocio, no sabe cómo explotar para que sea rentable. Pues lo mismo las termas. Las termas, una maravilla, porque los que vivimos aquí, vienen 1.000, 2.000, 3.000 personas de fuera, 4.000, pero de ahí a que sea una mina de oro, es que habéis perdido el norte. Ojo, es una maravilla para los que vivimos aquí. Trae algo de turismo, algo, no mucho, porque no me vengas tú con las falsedades de los datos, que ayer vi en el INS los datos y en 2008 había más. Moitísimas grazas. Ten a palabra, o señor Pumar Tesouro. Buenos días a todas y a todos. Bueno, señor Jácome, no voy a entrar en su dialecta, pero está claro es que la moción que la presenta es el Partido Socialista, no es el Partido Popular en este caso. ¿Cómo se nota, señor Barquero, que estamos a 23 días de unas elecciones autonómicas? Hai que traer algunha moción para cumprir co Partido Socialista e ao mesmo tempo facer un pouco de demagoxia, non? Demagoxia porque voume explicar. Vendo a exposición de motivos que fan nesta moción, vemos 3 párrafos moi importantes. Din que despois de 9 anos da aprobación no Pleno Municipal do Plan Estratégico Termal, din
que se contemplaba a creación dun consorcio para a xestión deste plan. E din que o presidente da Xunta de Galicia, dende o ano 2009, sempre se opuso á creación deste consorcio. Pois dígolle, señor Barquero, dígolle que o plan estratégico termal redactado polo Partido Popular foi aprobado por unanimidade neste salón de plenos, o 7 de setembro de 2007. E dende aquela houbo moitas mocións e intervencións de diferentes grupos políticos nesta sesión plenaria. Recórdolle, en decembro de 2009, o Partido Popular solicitou a constitución urxente do consorcio para xestionar este plan estratégico. E saben o que votou o Partido Socialista naquela moción? En contra. En maio de 2013, o Partido Popular volve presentar outra moción neste salón de plenos e solicitaba que se reconfigurase o cronograma que estaba estipulado de 10 anos e se actualizase ese cronograma. Rexeitouse esa moción co voto en contra do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención de Democracia Ourensana. Tendo en conta todo isto, está claro que estamos ante unha moción oportunista do Partido Socialista, que se olvida de datas e de feitos que ocurriron neste salón de plenos. O plan estratégico aprobouse, como dixen, no ano 2007, tendo unha temporalidade de 10 anos. Un dos obxectivos primordiais que tiña ese plan, como ben dixo vostede, era constituir un consorcio entre diferentes administracións públicas para intentar captar o que é a financiación tanto pública como privada. Pero usted tamén se esquece dunha cousa, señor Barquero. Isto foi no 2007 cando se aprobou o plan estratégico. Acórdase que de 2007 a 2009 vostedes gobernaban aquí nun bipartito e na Xunta tamén había outro bipartito? Por que en esos 2 anos non foron capaces de constituir ese consorcio para levar a cabo este plan estratégico? Explíquemo. 2 anos de bipartito aquí e 2 anos de bipartito na Xunta de Galicia. Que pasou para non constituir ese consorcio? Pero se vamos máis alá e vemos os datos, que a veces hai que ver os datos como lle gusta ao señor Jácome, que lle encanta ver os datos, vostedes gobernaron esta cidade cando tiveron os mellores recursos económicos e os mellores recursos humanos que tivo este concello. Recórdolle que tiñan un director xeral de turismo e termalismo cun coste de 60.000 euros ao ano. Recórdolle que constituíron a primeira vez unha empresa pública de turismo. Acórdase do nome? Turismo de Ourense S.A., cun capital social de 120.000 euros, que hubo que vir aquí a esta sesión plenaria para disolvela porque non tiña actividade. Acórdanse? Vale. Recórdolle tamén, para que vexamos as cousas e non falemos por falar, que entre o ano 2009 e o do ano 2010 esta cidade tivo 30 millóns de euros do plan E. 30 millóns de euros. Pódeme dicir vostede algunha actuación que se fixo de plan estratégico con esos 30 millóns de euros en tema termal? Dígamo, por favor. E sin máis, con todo isto, o que non podo tolerar baixo ningún concepto, estamos a favor, por suposto, do fin da moción, que como vamos a estar en contra do que o presidente da Xunta de Galicia apoia esta cidade? Claro que vamos a estar a favor, pero as cousas hai que falalas e dicir as cousas como son. Pero o que non lle vamos a permitir é que veña aquí o Partido Socialista a dar clases de termalismo ao Partido Popular, que foi quen creou o termalismo nesta cidade. Moitas gracias. Moitísimas grazas, señor Pumar. Comenzamos a segunda quenda. Ten a primeira palabra o señor Vázquez Barquero. Sí, como se notas, señor Pumar, que está crecidito porque con tanta competencia xa non cabe no traxe. Fala vostede de demagoxia e pregunta... Solo unha cuestión. Dase vostede conta porque o elexín para levar termalismo, Polo traxe. Non era para executar, é para que se incrementen os fondos da Deputación tamén e colaboremos cada vez máis aquí. Que é distinta esa visión. Eu xa sabía que había truco, pero está vostede pletórico, hinchado, non sale
non sale do traxe de milagro, a mellor tamén un pouco polo sobrepeso. Pregunta vostede que fixemos nós en 2 anos de bipartito. Voulle dicir o que fixemos. En primeiro, xestionar co BNG, cos nacionalistas, o desenvolvemento do BID das Burgas. Vale, centro neurálxico da nosa cidade e do noso termalismo. Por certo, vostedes estaban en contra, porque vostedes estaban máis pendientes de que se podiese continuar a desenvolver o pelotazo de Xardín das Burgas. Claro, don Pumar, claro. Eu xa sei que vostedes andaba por coles daquelas datas e non se enteraban moi ben destas cuestións. Tamén, co BNG, cos nacionalistas, fomos quen de desenvolver o estatus de Ourense como capital termal no Parlamento deste país chamado Galicia. Vale. E por si fose pouco, neses 2 anos traballamos en arreo para superar o desaguisado urbanístico provocado por vostedes e por as... Sí, por o que despois se caeu ese plan de urbanismo tan magnífico que aprobou don Manuel Cabezas en comandita con don Alberto Núñez Feijóo. Ese foi o traballo que desenvolvimos durante 2 anos. Parecelle pouco. Ustedes levan, cantos son, 15 meses? 14 meses, e que fixeron en 14 meses? Nada. Promesas e promesas e promesas. E agora chega don Alberto en campaña electoral e vamos, que me poñan data de cando queren empezar as obras do Hotel Marneario. Si eso non é demagoxia, don Jorge, mire, voulle a convidar a que entrene conmigo algún día para que empece a cougar ben ese corpiño con ese traxe e ao final non tiña que ir ao sastre novamente. Fagan o seu traballo. Fagan o seu traballo. Eu o que lle pido a vostede é que non sexa correa de transmisión do señor Baltar, porque vai a cometer máis erros que acertos. E se efectivamente quere traballar polo termalismo de Ourense, empece por apurar ao seu partido a facer os deberes e a cumplir con esta cidade, porque ese plan estratégico foi iniciativa súa. Por certo, o que trouxeron aquel día o pleno para reaxustar o plan estratégico era un cachondeo. O que se pretendía é darlle un aguinaldo á mesma persoa que desenvolveu o plan. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora Piñeiro. Señora Piñeiro, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Antes de nada, quería disculpar, que antes me esquecínme, quería disculpar ao señor Miguel Doval, que tivo que marchar a unha cita médica e, bueno, se ten que ausentar do final do pleno. Vamos a ver. Eu creo que Gonzalo Pérez Jácome en realidade despreza esta cidade. En realidade despreza esta cidade. Tanto que se autoproclama como defensor dela, en realidade despreza, porque, bueno, eu só imaginaba que era así, que todo o que conta é unha mentira e unha falsedade, pero a realidade é que despreza esta cidade porque non é capaz de ver as súas potencialidades, de coñecer esta cidade, de estudiala e ver de onde se pode medrar, non? Por eso, a súa definición de termalismo como un bluff, como unha tontería, como nada do que se poda, sacar un proveito para toda a cidadanía. Nos o que creemos é que un análise erróneo, centrarnos en termalismo e falar exclusivamente de pozas e de turismo, non é exclusivamente eso que se pode facer. Efectivamente, para o turista é necesaria unha estrategia complementaria de cidade, de mobilidade e de servizos para atraelo, pero hai moitas outros ámbitos nos que se pode traballar en termalismo e xa os apuntábamos antes, liñas de investigación, saúde e industria, non? Hai que creerse que esta cidade ten posibilidades para poder apostar por esta cidade e por este concello. E, dende logo, Ourense en Común cree que Ourense ten futuro e unha parte grande dese futuro pasa polos seus recursos termais, non? Moitísimas grazas. Ten a palabra o señor Pérez Jácome. Ten vostede a palabra. Sí. Hay una frase de Jesucristo que decía, no solo de pan vive el hombre, le dice, no solo del tema social vive el hombre, hay que también generar industria, empleos, impuestos, eso que tampoco te gusta,
para pagar después los temas sociales. El tema de... Hablabas ahora de turismo, decía lo que había que hacer para atraer el turismo. Yo no creo que tú sepas cómo atraer a los turistas, hombre. Yo creo que tú de lo que es montar un negocio, creo que tú cero. Hablas ahí de turismo como si fueras una experta. Lo que hay que hacer para atraer a los turistas, ¿pero qué carajo sabrás tú de cómo se atrae un turista, mujer? Mire, el tema de las pozas, no sé si ustedes han ido por ahí, pero este señor iba todos los fines de semana, hizo una observación un domingo que es asombrosa e es real. E me dicía, oye Gonzalo, que cando non hai sol non ven casi nadie. E claro, dímonos conta, efectivamente, a xente vai principalmente ao sol. Os que se bañan nas pozas son 4, tanto na do Outariz como na do Muiño. A xente vai normalmente a poñerse ao rededor, que a toalla, a tomar o sol, e os que meten esas pozas son 4. A xente vai ao sol, necesita o que lle gusta ese espacio de tomar o sol. E lo máis bonito de las termas que es estar cando llueve. Cando llueve non vai casi nadie. ¿Se dan cuenta de esa reflexión? Fíjense lo que nosotros le ganamos al termalismo. Las explotaciones privadas de Outariz y Chabasqueira nos pagan 800 euros al mes por esa explotación. 800 más 800, 1.600. No llega ni pagar un empleado del Concello con seguridad social. Eso es lo que conseguimos del termalismo en dinero contante y sonante. 1.600 euros al mes. Válgame Dios. Pagan por un terreno donde hay esa joya que son aguas termales, 800 euros cada uno de ellos. Virgen Santa, si eso es una fuente económica. Cuando hay un gran negocio, no hace falta decir que ustedes a la gente monten un negocio. Cuando hay un buen negocio, no se dice. Porque cuando hay un buen negocio, se intenta callar. Porque si alguien sabe que es un buen negocio, ya van todos. ¿Me entiendes? Entonces, si nosotros decimos que hay que montar un hotel balneario, que es un chollo, es que no es un chollo. ¿No se acuerdan ustedes del crack del 29? Todo el mundo invertía en bolsa y hubo el crack. Precisamente donde hay buen negocio es en temas donde casi no se sabe, como es el parking. Cuando hay que montar un parking donde realmente se pega un pelotazo, como pegaron estos carallos con el tema este del hospital, ahí no hace falta rogar que por favor vengan empresarios, ya van ellos. Donde hay un buen negocio ya van los empresarios. Así que no le digan tanto a la gente que hay que montar un hotel balneario, que si fuera buen negocio, las grandes empresas hosteleras ya vendrían a Orense, ya estarían aquí todos los días hablando un señor alcalde. Barquero aquí nos metió un día una melonga, nos trajo unos americanos, le pagó obviamente el billete de avión y el alojamiento, y yo dije, ¿no te das cuenta que viene el turismo, nos vienen a torear? Y efectivamente dice, no, es que hay que arriesgar para conseguir inversores. Ao final nada, non veo nada. O que eu decía, viñen de turismo. E ahora acaban de meter de persona de termalismo a una persona que me cae bien, pero que es un auténtico inepto, en el tema de termalismo. Porque fíjense lo que hizo en la Diputación. Atención a la persona que va a ocuparse de termalismo. En la Diputación se estaba dudando si entrar o no en una asociación de termalismo que cobraba 3.500 euros al año. Bueno, pues se gastó 16.000 euros en un informe para ver si nos debíamos meter en una asociación que cuesta 3.000 al año. Se gastó 16.000 euros en un informe de algo de 3.000. Moitísimas grazas. Ten para rematar o turno o señor Pumar Tesouro. Moi ben. Bueno, señor Barquero, vin que na súa intervención non me dixo ningunha actuación cos fondos do Plan E durante o ano 2009 e 2010 no Concello de Ourense en tema termal. Bueno, pois eu teño que recordar que é a verdad, e hai que dicilo, que empezou a falar de termalismo nesta cidade foi o Partido Popular. Recordo os fondos europeos PRODER, e a través daqueles fondos PRODER poderse facer a Chabasqueira, Outariz, o Muiño da Veiga, os paseos termais e toda a infraestructura termal que temos a día de hoxe no Concello de Ourense. É dicir, nós podemos falar con feitos consumados, non como a vostedes, e voulle por un exemplo. Quere que lle diga cales foron os seus grandes proxectos termais nestos últimos 8 anos de goberno nesta cidade? Non, digo yo. Mira, un gran proxecto termal foi a fonte pública máis cara de España. A fonte pública máis cara de España, a fonte Bouvet, onde se gastou casi medio millón de euros e a día de hoxe non ten auga termal. Eso foi un proxecto voso. Outro gran proxecto foi o Campo da Feira. Acórdavos que había titulares onde decían que iba a haber mesas hidráulicas e que o sistema de calefacción iba a ser no chan a través de enerxía termal. Onde están esas mesas hidráulicas e esa calefacción? E logo hai outra cousa que, xa que falamos, sempre Jácome, cando falamos de termalismo, vai ao balneario. Acórdase deste titular? El balneario de la antigua cárcel de Ourense se licitará en enero. Alcalde de Ourense, Agustín Fernández Gallego, lo dice el 15 de septiembre del 2013. Llegó enero del 2014 y el balneario no se licitó. Estos son los proyectos termales que tuvieron el Partido Socialista en esta ciudad.
¿Me puede explicar, señor Barquero, qué pasó con estos proyectos? Si quiere, si no hay problema ninguno. Pues lo que quiero finalizar mi intervención es decir que podemos hablar de termalismo, podemos hablar de inversión. Me gusta el razonamiento de Ourense en Común, donde creemos en las potencialidades que tenemos en esta ciudad y entre todos buscar los mejores recursos y la mejor financiación, pero lo que no le puedo permitir es que salga en esta moción como culpable de inversiones el Partido Popular. El señor Alberto Núñez, que será el próximo presidente de la Xunta de Galicia, no fallará a Ourense. Muchas gracias. Moitísimas grazas. Pasamos a votar esta moción. Non hubo ninguna emenda presentada a mesma, polo tanto, vótase, por favor, nos termos planteados polo Partido Socialista de Galicia PSOE. Vale. Sí. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Polo tanto, queda aprobada por 18 votos a favor, 8 en... 17 votos, porque tamén falta Miguel, 17 votos a favor, 8 en contra, 0 abstencións. Pasamos á última moción, o 3.8, moción do Grupo Municipal de Ourense en Común para a mellora e ampliación do servicio de estacionamento para persoas enfermas de Crohn e colite ulcerosa. Ten a palabra o señor Vázquez Mato, vai a ser, sí. Señor Vázquez Mato, ten vostede a palabra. Grazas, queridos telespectadores. Vou empezar sempre así, a verdade, Gonzalo, pois está ben, porque ves a quen te refires e non a xente que está aquí, non? Pero, bueno, simplemente quería apuntar unha cousiña e o concepto de termalismo entendido como pozas, eu fago unha pregunta ao aire e o deixo aquí para que quede, e xa paso coa moción, e é se sabemos como se xestiona o subsolo deste concello, quen ten a xestión dese subsolo, quen ten a xestión dese subsolo. E é unha pregunta que ten moito recorrido. O subsolo, esa auga non só é pozas, sino é industria, é cosmética, é auga, é enerxía. Pero, bueno, pasemos a unha moción que traemos dende o Grupo Ourense en Común e se fixan neste pleno, Ourense en Común presenta dúas mocións, unha moción orientada de cara a mellorar a xestión orgánica deste concello, unha moción que se cadra non enche titulares, que é a de inclusión de cláusulas estratégicas na contratación pública, e outra moción que, en realidade, é para mellorar un servizo que xa se estaba prestando. Unha moción que parte dunha demanda feita no seu momento, que se canalizou por outras vías mediante rogo, e perante o coñecemento e a demanda de que ese servizo non estaba a ser prestado, non nos quedaba outra que presentalo. Ambas mocións non encharán titulares, nin teñen un recorrido electoral, pero entendemos que mellora a calidade de vida dos nosos veciños e nosas veciñas e, en especial, mellora a xestión deste concello. A moción vai relacionada co servizo de estacionamento para persoas enfermas de Crohn e colite ulcerosa. Teñen na moción en que consiste cada unha destas enfermidades, a enfermidade de Crohn e a de colite ulcerosa, non vou a pasar a describilas, entendo que non dá lugar cando teñen o texto diante, pero si reflexionar sobre que ambas enfermidades son enfermidades, como aparece recollido aí, inflamatorias intestinais e son crónicas e incapacitantes. Segundo se demanda por este colectivo de enfermos, digamos que un dos síntomas ou un dos problemas máis grandes que teñen é a necesidade urxente, a necesidade incontrolable por acudir a un baño. Neste respecto, a Asociación de Enfermos de Crohn e colite ulcerosa de Ourense, que traballa dende o ano 2005 co fin de dar resposta a estes colectivos, presentou un proxecto, unha proposta de aparcamento que dita asociación redactaba, segundo aparece recollido neste proxecto, no ano 2014 para, e cito literal, solicitar unha tarxeta de estacionamento por tempo limitado para estes colectivos co fin de poder estacionar o vehículo nun lugar que non moleste ao tráfico e ao tempo poder acudir a un baño de forma urxente. O equipo de goberno do Partido Popular analizou esta proposta e decide, algo que nos vemos con moi bons ollos, que admitila. Segundo o decreto do 29 de febreiro de 2016, decide conceder á Asociación de Enfermos de Crohn e colite ulcerosa
un permiso para estacionar en lugares prohibidos por un tempo máximo de 15 minutos. Posteriormente, hai un novo decreto, o decreto do día 13 de abril de 2016, que revoca o anterior e deixa en efecto este, e decídese puntualizar aparecendo permitir o estacionamento temporal por un tempo só de 15 minutos en zonas de carga e descarga, digamos que esa se limita máis aos lugares onde poden estacionar o seu vehículo, e noméase directamente quenes van a ser beneficiarios desta tarxeta de estacionamento especial. En concreto, 20 vehículos integrantes da Asociación de Enfermos de Crohn e Colite Ulcerosa de Ourense. Unha decisión que aparece recollida tamén no informe sobre a concesión de permiso de aparcamento en lugares prohibidos ao colectivo de conductores da Asociación de Enfermos de Crohn e Colite Ulcerosa, e cítolles na moción o número de expediente para que consulten se así o teñen a ben, que foi asinado por informe técnico da Administración Xeral a 13 de abril de 2016, en o que se cita literalmente: vista la solicitud formulada, puede procederse a la concesión de los citados permisos, condicionado a la utilización exclusiva por los socios enfermos para los vehículos determinados en la lista adjunta, unha lista na que aparecen 20 matrículas, non superando los 15 minutos de aparcamiento, utilizando exclusivamente las zonas de carga e descarga. Ben, dentro do Grupo Municipal de Ourense en Común vemos unha moi boa iniciativa por parte desta asociación. De feito, queremos recoñecer públicamente a capacidade que tivo esta asociación, a Asociación de Enfermos de Crohn e Colite Ulcerosa de Ourense, de situar na actualidade municipal este problema, pero entendemos que a Administración Pública non está para satisfacer ou para prestar servizos a colectivos reducidos. Noutros puntos podría ser visto como un privilexio, en realidade. Entón, de verdade, con toda a boa vontade do mundo, intentando que sexa unha moción de perfil moi baixo e sin entrar en debatir nada máis. O que solicitamos única e exclusivamente é que se acorde que se redacte un novo decreto, nese novo decreto que se lle permita a calquera persoa que acredite a súa condición. Vemos moi acertada a moción do Grupo Socialista e a aceptaremos, por suposto. A emenda do Partido Socialista e aceptaremos, por suposto. Nos estábamos demasiado concentrados neste caso en concreto, pero vemos moi correcto a introdución de pacientes tamén ostomizados e noutras situacións, e a maiores que non sexan 15 minutos, porque os propios enfermos están nos dicindo que 15 minutos é un tempo insuficiente, que polo menos 30 minutos para poder satisfacer as súas necesidades. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Ten agora a palabra a señora Concepción. Denlle palabra a señora García Lozano. Ten vostede a palabra. Alcalde, concelleros y concelleras, bos días a todos y todas. No quiero empezar mi intervención sin decir algo a las palabras que he escuchado por parte del concejero Araujo, defendiendo la gestión del señor Feijóo al frente de la Xunta de Galicia. No debiera de asegurar con tanta contundencia sobre la inversión y el compromiso por parte del Concelleiro de Bienestar y Servicios Sociales en esta ciudad en cuanto al centro residencial público de gestión pública para personas con discapacidad mayores de 21 años, porque hasta este momento lo único que tenemos seguro es que está comprometido una primera fase, no tenemos un documento de la segunda fase, y solamente se habla de 18 plazas residenciales. Por lo tanto, tengamos cuidado con lo que aseguramos, porque hay muchas personas pendientes de este tema. Voy a empezar con lo que nos traéis con la moción de Ourense en Común. Lo primero de todo que el Grupo Municipal Socialista tiene que decir con respecto a esta moción es nuestro reconocimiento y nuestro respeto a la inmensa labor que viene realizando desde su constitución la Asociación de Enfermos de Crohn y Colitis Ulcerosa ACU. Sabemos lo importante y beneficioso que es que personas que padecen una misma enfermedad tengan una asociación donde reunirse y compartir experiencias sabiendo que van a ser comprendidos y ayudados. Pero también es verdad que cada cual vive la enfermedad a su manera y muchísimas personas que padecen este tipo de patologías no están en la asociación por diferentes motivos. De ahí, como bien dice Ourense en Común en su exposición, que este permiso de estacionamiento haya sido solo a 20 vehículos de personas de la asociación. La realidad es que el número de enfermos es muchísimo mayor, más de 600 personas de todas las edades. Por eso es necesario que esta tarjeta que facilita la posibilidad de aparcar en zonas de carga y descarga no se restrinja solo al ámbito de la asociación, porque si no, estamos obligando de alguna manera
a estas personas a tener que asociarse para acceder a este permiso. Y desde el Concello debe facilitar a cualquier enfermo el acceso a este servicio de estacionamiento. También decir que el reconocimiento sanitario se nos antoja esencial, ya que no sería solamente para miembros de la asociación. Por lo tanto, las tarjetas deben darse después de una certificación de un médico. Y finalmente, con respecto a nuestra enmienda, también decir que esto podría ir destinado, este permiso, a los pacientes ostomizados o colonotomizados y a aquellos que han sido intervenidos de cáncer de recto o colon irritable. De ahí nuestra enmienda. Decirle a Ourense en Común que compartimos diagnóstico en su totalidad y que, por supuesto, nos adherimos a sus 2 puntos de acuerdo y que deseamos que acepten nuestra enmienda, como ya nos han dicho, para ampliar y enriquecer de que el colectivo beneficiario sea el mayor posible. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Ten a palabra señora Novoa, ten vostede a palabra. Moitas gracias, bos días a todos e a todas. A ventaxa de ser a última é que un observa e escoita todo antes de falar. Señor Cudeiro, sentime un pouco celosa cando felicitou a compañeira da Costa pola... Bueno, pero en calquera caso, parece que como as enquisas que nos ignoran, non as enquisas para as próximas eleccións autonómicas, ignoran que Democracia Ourensana se presenta. En calquera caso, o resultado desa ignorancia nas últimas municipais foi moi bo, entón, pois vamos deixar as cousas estar así. Antes de, bueno, a moción, por suposto, diagnose e xustificación, claro que son correctos, son feitos, son realidades obxectivas, a situación destas persoas, a urxencia destas persoas por utilizar un baño, aparte de pola urxencia obvia, son persoas que sufren sangrados moitas veces, entón, bueno, non vou falar disto aquí, todo o mundo coñece, e se non o coñece, está aquí expresado. O que non deberíamos, penso eu, de ter que chegar a traer isto a unha moción, porque non sei, o do tempo, pois o descoñezo, sinceramente. Se as persoas afectadas din que son 30 minutos o que necesitan, pois tampouco vou poñer en dúbida. Por suposto que sí que é evidente é que non se poden ceñir a 20 licencias cando as persoas afectadas son moitísimas máis, e non só por estas enfermidades, senón polo que acaba de comentar Concha, de persoas operadas deste tipo de trastornos ou outros similares. Entón, claro que hai que estender isto a todas as persoas que o necesitan e non só as que forman parte da asociación, que, por outra parte, evidentemente son as persoas que están aí porque queren ou consideran pertinente, pero que non son todas. Eso, o que reitero que non vexo a necesidade, ou, quero decir, non deberíamos ter que chegar a este punto, nin atraelo a unha moción, o pleno, non? Supoño que isto se podería ter solucionado de outra maneira. Pero, bueno, pois xa que a temos, pois sí, apoiaremos porque isto é un feito evidente. Xa que me queda tempo, vou falar de outras cousas que se falaron aquí, polo que decía de que estaba atenta a todo o que decían os meus compañeiros de corporación. Sobre o centro de Velle, que tamén acaba de puntualizar Concha, pois, señora Araujo, non vender eso como un éxito pareceme, polo menos, un pouco precipitado, sobre todo cando as plazas que ofertan non son en absoluto as que les demandan, que por outra parte son as que se necesitan. E falando do centro de Velle, que decía antes, le dicía que nos votamos, nos abstivemos nesa moción. Esa moción foi iniciativa nosa poñernos en contacto con eles e ir coñecer a súa situación e defender aquí os seus intereses, igual que na Diputación. Entón, precisamente a incongruencia sería que nos, cando estamos votando nulo, que nos estamos abstendo, a incongruencia sería votar a favor aí. Eu penso que o importante é que eso se fixo público e gracias a eso e a unha das televisións que agora nos retransmite tamén eso se fixo público e se pode dar a coñecer esa problemática. E agora, pois, polo menos conseguiron algo ou é un primeiro paso, pero, bueno, vender eso como un éxito do Partido Popular, en calquera caso, me parece totalmente fora de lugar, o mesmo que o que nomeaba Belén das grandes inversións en educación. Creo que todo o mundo, pero sobre todo os que estamos dentro da educación, sabemos os impresionantes, inmensos recortes que leva habido e sigue habendo. Entón, que haxa unha aula de non sei o que, está ben, pero que non haxa profesores, pois claro, a partir de aí, que se recorten en axudas a nenos que o necesitan, que realmente necesitan, apoio, pois peor que eso, en fin. E, bueno, decía o señor Pumar que Núñez Feijóo será o próximo presidente da Xunta.
non o sei, dende logo por falta de apoio, neste caso de Ourense en Común non vai a ser, porque claro, absterse nesta moción que presentamos de reprobar, supoño que consideran entón que a súa labor para e por Ourense foi, bueno, que non está mal, non? Polo menos se se absteñen, supoño que consideran suficiente. Entón, bueno, os ourensáns non sei se xulgan o mesmo, espero que non. Moitísimas grazas, señora Nova. Só unha puntualización, vostede que agora votou así o speech como vai de segunda de lista, non? Lle fago unha matización, e vostede máis é docente. Sabe que un 10% é de das comunidades que máis ten do persoal da Consellería de Educación vai dedicado a atención á diversidade. E lle podo asegurar que nestos últimos 7 anos é un das áreas que máis creceu e medrou en persoal, tanto en PTs como en AELs. Terminoloxía que estou seguro que vostede, pero podríamos falar igual de lenguaxe de signos, etcétera, etcétera. Si ben en outros sitios houbo asustes, pero lle podo asegurar nesas cuestións que se fixeron, e se comparáramos con outras comunidades, perfecto. Ten agora a palabra para rematar esta primeira quenda a señora Godoy Gómez Franqueira. Bos días a todos e a todas. Bueno, primeiro, dende aquí, pois, unha aperta e o apoio a un colectivo que padece día a día unha doenza tan grave como é a enfermidade de Crohn e a colitis ulcerosa. Decir de segundo, xa de primeiras, que imos apoiar tanto a moción como a emenda coas matizacións lóxicas que logo explicaremos. Pero, sin dúbida, apoiaremos o colectivo, como non podía ser de outro xeito. Si decir, en alusións de dona Lidicia, o apoio ás entidades sociais, decir, ten que permitirme que a nivel persoal a posta en marcha e dirección dunha fundación social durante 10 anos, lóxicamente, ten moito que ver co coñecemento de todos os colectivos, que os coñezo de primeira mano e todos, absolutamente todos, teñen un mérito increíble, increíble. E todos desde aquí, ole por cada un deles. Todos fan unha labor excepcional. Decir que con respecto a colitis ulcerosa e a enfermedade de Crohn son dúas doenzas diferentes. Unha afecta a colon e outro o aparello digestivo, concretamente dende a boca ata o ano. Isto é un problema específico dun colectivo moi concreto, que non ocorre no resto de colectivos, que lóxicamente sufren outro tipo de problemáticas, pero non esta. É a problema imperante e urxente de acudir ao baño pola incontinencia. Este goberno, lóxicamente, ten a obriga de atender a todos os colectivos, pero, como é obvio, colectivos como este teñen unha urxencia específica. Por eso, cando a asociación de ACU Ourense estuvo aquí e plantexou a problemática que tiñan e que xa levaban xa tempo, varios anos, solicitando, fomos especialmente sensibles. Eso non quere decir que nos sexamos, lóxicamente, con todo o resto tamén. Decir que esta asociación en concreto traballa dende o ano 1987 loitando polos intereses dese sector. Eso non é nin favoritismo nin non favoritismo, é unha realidade. Pero, si decir concretamente que con respecto ao tema das tarxetas, que é o que nos acontece agora, en ningún momento neste goberno rexeitamos que poideran vir aquí e pedir directamente ningún tipo de persoa, de enfermo. O sí que dixemos moi claramente é que necesitábamos ter unha garantía profesional e técnica. A tarxeta dáse desde a policía e xestiónase desde servicios sociais, pero necesitamos ter a avaliación de profesionais sanitarios e profesionais técnicos especialistas neste sector. É o único. Nos parece que a asociación especializada como esta é un bo organismo. Eso non quere decir que tamén poidamos acudir a outras fontes, si se require. Polo tanto,
Dende a policía e dende a propia OCU Ourense manifestan que con 15 minutos é suficiente. Piden máis? Ben, por que non? Estamos totalmente abertos a telo en conta. Veremos caso a caso, tanto os casos que plantexa o grupo de PSOE na emenda, que son casos tamén doblemente peculiares, porque non todos os casos xa son iguais. É dicir, falan vostedes, por exemplo, de ostomizados e colostomizados, pero esas persoas teñen, por exemplo, unha bolsa. É dicir, xa non realmente necesitan esta urxencia, pero podería ser que algún sí. Entón, son casos particularizados e que tenemos que ter en conta un a un. Falan tamén de persoas con cancro de recto. Sí, poderían ser persoas que tiveran esta doenza, ou non, e que cada caso é moi particularizado. Entón, o que nos están dicindo os técnicos, tanto da propia asociación como os técnicos sanitarios, é que é bo tratalo desta forma peculiar, pero estamos abertos, por suposto, a ampliálo. Hai un problema. Vostedes falan de 600 persoas. Na zoa de carga-descarga tamén, seguindo a ordenanza, non? Tamén poden entrar as persoas con mobilidade reducida para estar esos 15 minutos e os transportistas. Son moitos colectivos. Si falamos de 600 máis todas as persoas tamén que teñan cancro de colon, máis, ben, imos ser prudentes, pero eso non quere decir que non sexamos neste momento abertos. E que, por suposto, toda persoa, que non son 20, que xa digo, falades de abril, e que desde abril hai máis. Non, hai máis, senón, a semana que ven, vindes por ali e te mostramos todas as novas solicitudes que temos. O único que decimos é que é interesante que sexa unha entidade profesionalizada e específica que teña máis experiencia concreta neste campo, que poda availar cada uno dos casos concretos para nos ter maiores garantías, tanto da policía como nós. Moitísimas grazas. Comeza un segundo turno, señor Vázquez Mato, perdón. Grazas. Temos a palabra. Queridos telespectadores, a ver se vos poñedes de acordo. Gonzalo chámanos Podemos, somos Subpodemos, extrema esquerda nacionalista, outrora coñecidos como BNG. Somos comunistas e antisistema, pero Laura di que permitimos o goberno do Partido Popular. De verdade hai algunha sola persoa que se pense na cabeza que nós vamos a facer al presidente da Xunta, a Núñez Feijóo, ou que nós vamos a dar o noso apoio para que goberne este Estado Mariano Rajoy, ou que nós daríamos o noso apoio para que estivera o señor Jesús Vázquez presidindo ou gobernando esta cidade? Non, que ninguén. Hai unha grande diferencia, Gonzalo, e pregúntate cal é a pregunta que nos faz a nós. Se te faríamos alcalde a ti. Esa é outra pregunta, non ten nada que ver. Non é si queremos que goberne o PP, é si queremos que sexas tú alcalde. Fainos esa pregunta. E baixando a moción, e de verdade, eu non quero entrar a confrontar para nada. No que comentaba Laura, eu de verdade, de feito, nin querría que esta moción chegara hasta aquí. Presentamos unha pregunta e un rogo en 2 plenos anteriores, non tivemos, eu entendo que esa é a canle formal, non tivemos constancia de que o problema se solucionara, fixemos un pouco de presión mediática, onde podemos, enviando 3 notas de prensa, pero claro, visto que o problema se mantiña, bueno, pues decidimos que exista un acordo plenario para os compromisos. As dúbidas que ten a concelleira do Partido Popular a mí pareceme moi correctas, no referido ao número de vehículos, zonas de carga e descarga. Claro, pero eu entendo que eso debería ter sido paso previo, en todo caso, non? É dicir, bueno, eso é a estrategia de mobilidade. Antes de conceder nada, pasamos ese paso previo e facemos esta análise. Porque, senón, digamos que é como que estamos establecendo, bueno, estamos como segmentando quen pode e quen non pode usar este servizo.
eu, por suposto, todo o noso recoñecemento, eu volvo a dicilo unha nova vez, todo o noso recoñecemento á Asociación de Enfermos de Crohn e Colitis ulcerosa de Ourense, porque tivo a capacidade de que estemos debatindo hoxe aquí desto. Tivo a capacidade de introducir no debate político en clima preelectoral, ainda que haya xente que non lle importe nada, como acabamos de comprobar, tivo a capacidade de que este tema este sendo debatido neste pleno. O que nos decimos é que contactaron con nós enfermos de Crohn, enfermos de Crohn en concreto, que, claro, ao non ser membros da asociación, pois non podían ter acceso. Entón, o único que pedíamos era que se ampliara. E asistimos á policía local, consultamos o expediente e só aparecían 20 matrículas. Entón, o que pedimos, con toda a boa vontade do mundo, é que se estudie, vemos acertada a emenda do Partido Socialista e que se amplíe. Só pedimos eso, que se amplíe. Moitas grazas, señora Concepción, denlle voz, por favor. Ten vostede a palabra. Sí, está claro que lo que ha sucedido es que han pensado solamente en clave de la asociación ACU. Al pensar solo en esa clave, ahora se pueden encontrar desbordados porque el colectivo de personas con esta enfermedad y con enfermedades similares, con los mismos procesos y las mismas necesidades, es mucho mayor. Entonces se van a encontrar que efectivamente esto hay que organizarlo bien. No es cuestión de decir sí a la primera, hay que organizarlo bien. Y ya le digo, no todos los enfermos están en la asociación. Con todo mi respeto y mi cariño a la asociación y el reconocimiento del trabajo que hacen, no todos están ahí. Y eso es lo primero que tenían que haber pensado, porque además en una pregunta del anterior pleno del concejal Martiño lo dijo. Pero como no tienen en cuenta lo que dice la oposición, pues se les ha pasado. Usted habla de la evaluación. La evaluación tiene que ser por un médico. ¿Por quién va a ser la evaluación? Por supuesto que sí. Y después, cuando habla con respecto a la enmienda que ha metido el Partido Socialista sobre a ver si lo digo bien, las personas de colon irritable, de cáncer y colostomizados, las personas colostomizadas o ostomizados, que es lo mismo, por eso dice es lo mismo. Algunas de ellas llevan bolsa interna, pero otras llevan una bolsa pegada a su cuerpo, que tienen que vaciar. Por lo tanto, sí tienen urgencia. Lo único que hay que hacer es que un médico lo ratifique y Sabina hay que darle. Pero claro, si usted lo que pensó es que era solamente para el colectivo de la asociación de ACU, claro, fue estupendo. Pues mira, con 20 tarjetas lo tenemos solucionado, pero eso no es real. Antes de decir que sí para todo, para el centro público asistencial, para todo, hay que saber bien a qué se dice que sí, cómo y de qué manera. No se puede vender humo. Nada más. Moitas grazas, señor... señora Novoa, un segundiño. Ten vostede a palabra. Moitas gracias de novo. Quería, unirme ao que dixeron aquí os compañeiros, Martiño, sobre todo, a recoñecemento a esta asociación, non? Porque moitas veces o traballo non lo fan tamén colectivos deste tipo, ou nos axudan polo menos, ou nos axudan a presentar problemáticas que nos descoñecíamos, como será, era un pouco o meu caso e será de moitos de vos. Claro, quero resaltar que estas son enfermidades crónicas e que, por desgracia, ata de agora non teñen cura. Entón, polo menos, un mínimo que podemos facer por estas persoas é botarlles unha man a facilitarlles o día a día e o pouco que podemos facer dentro do Concello, pois, polo tanto, fagámolo. A cuestión de alargar, de estender máis a persoas con enfermidades similares, tamén, claro, quizáis isto debería ser, o sea, é así, pero ten que partir dun médico, non? É un médico, un facultativo que fai esa análise e o que diagnostica se esa persoa ten necesidade de ese acceso a esa plaza. Nos, dende aquí, e ademais nesta corporación, non hai ningún profesional da sanidade, pois penso que non é a nosa labor, senón é a de, repito, a de un médico. En canto, desto, pouco máis que decirnos, por suposto, imos apoiar e decir que, pois eso, que estamos abertos a que calquera colectivo, como o resto dos grupos, xa sei, a que nos veña a presentar as súas necesidades. Por suposto, xente con problemas médicos. Para finalizar, Martiño, a veces tamén se deixa gobernar por omisión ou por pensar que aquilo de que o malo coñecido pois sempre mellor, non? Que vos o que non queredes é a Gonzalo Pérez Jacome como alcalde, non sei se plantexastes outra opción de alcalde, non? O que deduzo que sí que queredes é a Jesús Vázquez como alcalde, dende logo, é o que levamos un ano e 2 meses e non sei cantos días, que nos decía Jesús, pois é o que hai, entón, pois,
Aos feitos me remito, nada máis. Moitísimas grazas. E os feitos se remitirá o día 25 á cidadanía, que é a quen ten a palabra ao final. Acabamos, pasamos, por tanto, a votación. Foi a... perdón. Sí, perdón. Señora Gómez Godoy. Gracias. Ben, parece ser que cando... Xa? Ben. Gracias. Bueno, se non falo máis alto. Bueno, primeiro, decir que isto non foi unha idea nun momento de iluminación, sino que, lóxicamente, houve varias reunións, sí, coa asociación, lóxicamente, porque son os especialistas que hai na cidade de Ourense. Eles nos manifestaron todas as persoas que había, lóxicamente, pero voume remitir non ás verbas, sino aos escritos. O 4 de agosto, o noso alcalde estivo lendo a carta que le remitiron á asociación, indignados por o que eles consideraban un agravio por non querer que a asociación participara, etc. Pero, bueno, vou ao que dixeron. Hai tramitadas máis tarxetas das 20 das que se fixo referencia no pleno. Os trámites vanse xestionando a medida que se mandan, pois non todos os enfermos a necesitan ou a queren. É que hai diferentes grados da enfermedade e hai diferentes situacións. Claro, eso primeiro. Segundo, decir que sempre que sexa axudar, imos facelo. Sempre que das un paso para adiante e camiñas, podes errar, pero é mellor errar que estar paralizado. Durante moitos anos, esta asociación presentou aquí o proxecto unha e outra vez e nada. E non só eso, sino que a asociación a nivel España a presentou en todos os concellos múltiples, moitos, de toda España, e o primeiro que realmente deu un paso frente foi o de Ourense, con este goberno do Partido Popular. É dicir, que gracias a eso, neste momento, despois, concellos como Vícar, en Almería, Poio, Sanxenxo ou Santander o levaron ao pleno, aprobouse e xa están pondo en marcha. Decir que en Mallorca, por exemplo, permitiron 5 minutos. Caramba, 5 minutos. Bueno, aquí pedimos 30. Pois ben, por suposto, si podemos, imos facelo. Sempre a consideración do que a policía estime, pero, en principio, estamos abertos. Por a miña conta, nada máis que decir. Moitas grazas. Agora sí, entonces pasamos a votación. O grupo propoñente Ourense en Común acepta a emenda do Partido Socialista, que o que fai é que incrementar en ambos os dous casos a outras situacións ou circunstancias. Polo tanto, pasamos a votar a moción nos termos planteados entre o que son ambos grupos. Vale, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Entonces se aproba con 26 votos a favor, 0 en contra. 25 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Non hai mocións de urxencia. Pasamos á parte de información, impulso e control. Pasamos, por tanto, as preguntas e, como sempre, comenzamos pola parte de Ourense en Común. Recordemos que temos 3 preguntas e 3 rogos. Señora Piñeiro. Hola, sí. Quería facer unha pregunta. Concedeuse unha subvención pola Xunta ao Concello para promocionar o cooperativismo. Bueno, é unha pregunta en media, se me permite. Quen desde o Concello está a responsabilizarse sobre a cuestións de cooperativismo? Sí, dá resposta o concelleiro Pumar Tesouro. Espera, Pumar, é que hai que anular un e este é o problema para dar voz a outro. Sí, por favor, denlle novo ao señor Pumar, agora. Simplemente unha convocatoria de concurrencia competitiva da Consellería de Traballo da Xunta de Galicia, onde optamos a esa subvención para adherirnos á rede Eusumo da Xunta de Galicia
e veu concedida esa subvención e agora procedemos a executar o proxecto. Se queredes a máxima información, podes está na página web, colgado todo o proxecto, e tamén en xunta, en calquera comisión, podemos dar a información oportuna. En promoción económica. Moitísimas grazas. Seguimos? Sí? Sí, señora Piñeiro. Un dos rogos é que, bueno, hai situacións tremendamente caóticas nas rúas na cuestión de veladores e era pedir que se fagan inspeccións pertinentes e se cumpran as cuestións. Despois, rogar que se peche de forma axeitada o Parque de Cans que está ao carón da Ponte Vella, porque hai, bueno, ademais hai unha reclamación cidadá en forma de recollida de asinaturas porque houbo atropelos de cans nas inmediacións do parque, entón hai un problema dos peches que se peche correctamente. Ben, con respecto ao primeiro rogo, así se está a facer, lle podo asegurar, independentemente do que circunstancias que se poden dar, e na segunda parte xa se está a traballar, pero tamén é certo que hai que traballar con outras administracións, por exemplo, patrimonio, que hai que contar con certas autorizacións, pero esas se comenzaron fai semanas esas conversas. Sí. Señor Vázquez Mato. Eu dúas preguntas e un rogo. O rogo é a propósito de que ao 16 de setembro ábrese a Semana de Mobilidade, a Semana Europea da Mobilidade, e non temos coñecemento de ningunha actividade por parte deste Concello e queríamos facer un rogo de que sería un bo marco para volver a convocar a Mesa de Mobilidade e seguir traballando nesa liña. No referido ás preguntas, son dúas. Unha é a propósito do cronograma da EDAR, da depuradora, se vai a cumprir o prazo de posta en marcha da nova depuradora para setembro. E a outra pregunta é a propósito dunha concesionaria que é a das bicicletas municipais, que a verdade é que non é unha moi boa carta de presentación turística para os veciños, para os turistas que se chegan no verán, que estén todas así nese mal estado, e queríamos preguntar que en que situación está esta concesionaria, porque sabíamos que houbera problemas coa adxudicataria, pero non sabemos exactamente en que fase está agora mesmo. Grazas. Non teño a contestación neste caso, neste momento, pero se lle dará a contestación oportuna con respecto de dar, porque teremos que poñernos en contacto tamén ca institución que xestionou toda a cuestión e ver se se están cumplindo os plazos neste momento, porque semana a semana moitas veces varían, e na segunda parte, repito, teremos que recabar do servicio de contratación esa información. Sí, a señora Geitos, por favor. Señora Geitos. Sí, sería un ruego, señor alcalde, gracias. Si se ha valorado por parte del señor concejal de infraestructuras o ha tomado alguna decisión en torno a los contenedores soterrados. Moitas grazas. Entendo que a trasladamos a forma rogo. Vostede mesmo dixo e plantásemos e roga que o señor concelleiro adopte ou xa se plantexou a decisión. Sí. Denlle voz a señora... No, denlle primeiro Vázquez Barquero, perdón. A señora Lozano, por favor. Denlle voz. Señora García Lozano, ten vostede. Con respecto a la pregunta que acaba de hacer la concejera Leticia Piñeiro, que nosotros preguntamos en Junta de Área, yo me puse en contacto con el responsable de patrimonio, don Alfredo Seara Carballo, y me dijo que el Concello debe de mandar una solicitud con la propuesta gráfica de la zona, planta y altura y de lo que se quiere hacer, y además me dice que sería un momento muy bueno para aprovechar las obras de consolidación y rehabilitación. Al decirme esto, este responsable, mi pregunta es, ¿la concelleira ya ha enviado esta solicitud? Y para saber si Patrimonio se lo permite, y si la ha enviado, ¿nos puede traer una copia, por favor? Gracias. Este tema, por ser un tema de vital importancia, mantiven conversacións propias ca propia directora xeral de turismo, quero decir, perdón, de turismo non de patrimonio, persoa que tamén padeceu unhas cuestións e estivo uns días ou unhas semanas apartadas, algo que poden vostedes constatar facilmente nesa cuestión. E de feito nos vindeiros días manterás unha reunión en persoa, máis que incluso para andar para escritos, para tratar de acelerar esta situación.
Sí, primeiro o señor Vázquez Barquero, despois o señor Rey. Perdón, que fun eu en lugar, pensei que estaba todavía a señora Lozano. Señor Vázquez Barquero, xa está. Sí, como vostede me emplazou antes a seguir o procedimento habitual, vou no facer. Señor alcalde, que ten previsto facer vostede ou quen ocupe provisionalmente o seu cargo o LUNS si dona Eloína, por a súa conta e risco, abre o Centro de Saúde do Couto sin licencia de ocupación? Evidentemente, atendendo os protocolos e a estricta legalidade, seguiremos os pasos marcados e indicados. Claro. Está clara a decisión, quero decir, a estricta legalidade en toda cuestión, solicitando e recabando os informes oportunos para non adaptar decisións arbitrarias que poidan poñer en risco nin cuestións, imputacións, nin outras cuestións. Se queda clara a resposta? Sí, señor Rey. Vou facer dous rogos e unha pregunta. O rogo, primeiro, sería atendendo a alguna noticia dos medios de comunicación, sería rogar aos concelleiros responsables nas diferentes áreas reúnanse coas asociacións que traballan con persoas invidentes para abordar as problemáticas dos semáforos acústicos. Por lo visto, en Ourense existen 47 semáforos adaptados a este colectivo, sendo un número moi reducido dos totais. Seguramente con unha inversión non moi cuantiosa poderás incrementar a casi totalidade dos semáforos existentes en Ourense a categoría de semáforos acústicos e, por lo tanto, adaptados a invidentes. Ese sería o primeiro dos rogos. O segundo rogo sería que rogamos ao alcalde e ao goberno municipal a valorar a elaboración dun reglamento de bodas unha vez que podamos constatar a existencia desta normativa noutros concellos. O objetivo desta norma sería que as celebracións dos ourensás non tiveran que limitarse a un acto protocolario no salón de pleno, senón que a través de convenios con outras entidades, institucións ou incluso en recintos privados, os contraxentes poderánse oficiar estas ceremonias, evidentemente cos pagos das taxas pertinentes. O desenvolvemento desta iniciativa permitiría que moitas bodas civís nos nosos veciños fosen máis creativas, festivas e adaptadas aos seus desexos. Ese sería o segundo dos rogos que fago. E a pregunta que vou facer sería despois do cambio de goberno municipal que houve en algunhas áreas, despois das reunións mantidas cos diferentes grupos municipais nos últimos meses do 2015 xa, o sea, do ano pasado, e nos primeiros 2016 para o cambio do reglamento orgánico de participación ciudadana, e dada que para un cambio de concelleiro e non supemos nada máis deste asunto, si existe alguna novidade na última explicación na Xunta de Área, que xa falla bastantes meses, que se dixera que se iba a cambiar este reglamento, que xa era inminente, e para cando se espera este cambio efectivo da mencionada normativa, se sigue en vigor esta idea, porque nos unimos por menos 5 ou 6 veces, non valen para nada esas reunións porque nunca volvemos a ver absolutamente nada deste asunto. Daráselle oportuna resposta. Sí, o señor Prol. Señor Prol. Gracias. Un rogo simplemente, vou ser irónico, xa o anuncio, gustaríame rogar ao goberno municipal, xa visto a boa xestión que está realizando, poño por caso, co alumbrado de Nadal que xa levouse a Xunta de Goberno para a instalación en diciembre con ese tempo, a ver se conseguimos tamén coas brigadas municipais contra incendios, que en diciembre, por exemplo, tamén que se sacaran en vez de que se chegaran a facer como aconteceu este ano a finales de xullo. Nada máis, gracias. Sí. Señor Álvarez. Vale, unha pregunta entonces. Quería saber por que desde a Concejalía de Seguridade Ciudadana e da Concejalía de Comercio non nos contesta a unhos escritos que solicitamos con fecha 7/7/2016 a de Comercio e con fecha 23/6/2016, dado que a Lei de Bases de Régimen Local pon aquí que isto ten que estar resolto a información motivadamente en los 5 días naturales siguientes al que se hubiese presentado. Ou si cambiou a lei, que eu non creo que... Gracias. Sí. Bueno, se non lle importa ao señor Pérez Jácome, porque xa está dada a voz de...
Mire, no sé, ¿cuánto tenemos? 3 ruegos y 3 preguntas. Sí. ¿Y cuántos van? Pois creo que levan xa dúas. 2 ruegos llevamos. 2 rogos. Bueno, un Dos rogo e unha ruegos. pregunta, sí. Vale, entonces nos quedan, yo voy a hacer 2 preguntas y otra pregunta, encaja, ¿verdad? Sí, sí, no se preocupe. Vale. Yo quería preguntarle al señor Araujo por qué antes dijo que, hablando del turismo, intentando hacer publicidad de la Xunta, yo creo que mintió, pero que me lo diga él, porque dice que estamos ante el año donde mejor resultados hemos tenido a nivel en hoteles, el mejor año turístico. Entonces yo quiero que me diga si realmente mintió, porque ayer mismo la región, yo creo que no lo leyó, ayer mismo en la región salió un dato que viene publicado del Instituto Nacional de Estadística y dice algo totalmente contrario a lo que dijo el señor Araujo. No fue este el mejor año según el de la Xunta. El mejor año pone aquí que fue el año 2006, que precisamente no gobernaba el PP, pero bueno, es casi la casualidad. Después fue el 2005, después el 2007, después el 2011, después el 2011, más o menos. Y por último, el 2016, o sea que sería el 2006, 2005, 2011, perdón, 2007 y luego 2016. Hasta esta fecha, hasta julio, hasta lo que se tiene contado de julio. Entonces mi pregunta es, ¿por qué dijo antes que este era el mejor año? Mintió cuando estadística dice una cifra distinta a él. ¿Por qué mientes? Esa es mi pregunta, ¿por qué mientes? Bueno, esa es mi pregunta, ¿por qué miente en un pleno? le hará llegar la respuesta con todos los datos. No me gusta que la gente mienta, señor alcalde. Pues, me duele, de verdad, me duele. Pero lo debe de ver solo en el ojo ajeno. No, señor alcalde, Lo debe de ver es que solo me en el duele ojo mucho ajeno, porque... A veces es bueno mirarse para adentro. Es que yo no miento, señor alcalde. Hay que hacerse autocrítica. Yo no miento, y lo que le hizo usted a Castelos no se hace. No, qué terrible. Eso no se hace, eso no se hace. Me explicará usted, si no le importa, hasta le concedería, a ver, casi que me concediera lo que le hice yo a la señora Castelo. Es que yo tengo Pero palabra, bueno, y cuando hay cosas tiene palabra. hay que guardar a veces... Así me gusta. Creo que, bueno, hay gente que se está riendo, creo que bueno, no... voy a hacer Dígame usted, voy a hacer la segunda pregunta. Mire, usted no sé a qué juega, porque nosotros andamos detrás de cosas que hicieron ustedes aquí. No, tranquilo que no va a prescribir, que tenemos tiempo. Y entonces le hemos pedido aquí una documentación de la que hizo esta persona que usted, andamos detrás de ella, que metió ahí, ¿cómo se llama? Javier Novo, ¿no? Que lo metió ahora a trabajar enchufado, ¿no? Y entonces le estamos pidiendo los datos de varias formas y nos está puteando, ¿no? Primero le decimos los datos muy concretos, nos dice que en esa fecha tal, y ahora cuando le decimos ya exactamente que nos dé los expedientes, nos dice, tiene que entender que autorizar la petición de copia de documentos solicitados ante el volumen de expedientes que deberían ser revisados o copiados, se concreta tal, nos está tomando el pelo cuando esto es realmente un caso de obstrucción a la información y lo vamos a denunciar por publicación, que sería su primera denuncia. Lo que me decir es que no me toque los cojones, no nos toque los cojones, la democracia no es sana, y queremos acceso a esa información que hemos pedido de lo que hizo este pájaro. Y entonces, que si tiene pensado, la pregunta es si tiene pensado usted seguir obstruyendo esto, o entonces tenemos que ir a denunciarlo por prevaricación a usted. Usted es libre de denunciar, y repito, todo el mundo debe de acudir a la justicia. Queda avisado. Eso non aviso máis. Non aviso máis. No voy a admitir ninguna amenaza, señor, porque quiere decir, está usted diciendo algo. Bueno, pues probablemente se llevaría muchas sorpresas, señor Jácome. ¿Entiende? Y fíjese que se lo digo con toda la tranquilidad. Es decir, viene aquí, insulta, amenaza, vuelve a insultar, vuelve a amenazar. Usted puede hacer lo que estime oportuno y la justicia evidentemente estimará oportuno. Entiende lo que le quiero decir, pero como comprenderá, antes ya me amenazó, usted se monta unas películas, usted viene aquí y dice algo, usted dice que hay malas relaciones, quiere decir, dice que acudiría a la parte personal, no tendría importancia casi explicarle y verle los mensajes que tengo. Entonces usted se monta sus cuestiones y está muy bien, quiero decir, pero bueno, veré qué ha pasado por lo que no le dejan a usted esos expedientes como respuesta, porque bueno, no tenía esa constancia, ¿vale? Por lo tanto, adoptaré esa decisión de que me expliquen qué es lo que está pasando con esos expedientes o los motivos que hay. Pero claro, no es cuestión de venir aquí a amenazar como si yo hubiera firmado la carta de los expedientes no sé qué, que no se lo doy, o es Jesús Vázquez Abad el que no le deja los expedientes. Pues sinceramente no tenía conocimiento de esa situación. No se preocupe, que se verá la situación y se comprobará la situación. Señora, sí, señora Nova. Quédame 2 rogos, entón. No, creo que le queda una sola cuestión. No. Creo que ya va, ¿no? Si no, dos todavía. Dos, sí, perdón. Dous. Rogos. 2 rogos. Ben, ou pues, 2 preguntas, un como é vostede para... estime. No, entón os formulo como rogos.
Un é para Sofía, é unha mensaxe de que me teñen feito chegar varios pais e nais desta cidade que solicitan, outro día falaba con Belén, pero efectivamente Romeu non era competencia súa, actividades de conciliación e de actividades extraescolares para nenos menores de 3 anos, porque existen en educación, pero para os menos de 3 anos non, é unha marxe que hai que considerar. E outro que pensaba formarlo como pregunta, pero entón que como rogaría... Non, pero pode facelo como pregunta, se vostede estima. Sí, claro. Bueno, é o mesmo, dá igual. A pregunta é se van a asistir, coa nova reestructuración do goberno, se van a asistir os concelleiros responsables de cada área ás xuntas de área pertinentes, que tamén podría rogar que asistiran, pero bueno, é unha pregunta. Van a asistir? Intentaremos asustar evidentemente dentro da cuestión. Quero dicir, se vostede a mí me pregunta, o normal é que as explicacións sempre de o técnico acompañado do concelleiro oportuno ou o concelleiro acompañado do técnico oportuno para evidentemente moitísimas veces dar esa información completa. Esa é a miña opinión persoal e dentro deso sempre intentamos cuadrar as cuestións para que se poida dar dentro das limitacións esas correspondentes respostas. Moitísimas grazas a todos.